Ola, que tal? Moi bons días. É xoves 22 de decembro, o día do sorteo extraordinario da Lotería de Nadal. Unha cita que, ademais de invocar a fortuna, serve de alguna forma para dar comezo, para arrancar as festas do Nadal. Probablemente hai poucas familias galegas que non xoguen con algún número neste sorteo. O máis agardado do ano, o máis importante, podemos dicir, é que, ademais, nesta ocasión vai repartir 2.310 millóns de euros, son 70 máis que o ano pasado. Así que comezamos este programa especial, Javi, co desexo de que a sorte faga parada aquí en Galicia e deixe algún premio na nosa comunidade, a poder ser o gordo. Moi bons días, Laura, moi bos días a todos. Ti nunca desexaste que chegara este día? Eu de pequeno estaba desexando que chegara este día, porque realmente non me enteraba, porque todo o mundo decía, a ver se toca o premio, a ver se non toca. Eu non me enteraba, pero despois cos anos xa fomos pensando, xa sabemos por que toca o premio. Bueno, pois como les decía, 22 de decembro, a data da ilusión, unha das xornadas máis sagradas do ano, e nós imos ofrecerlles un programa dende agora en directo durante máis de 4 horas e media. Contaremoslle todo o que está acontecendo no Teatro Real de Madrid, con sinal en directo e Luis Ramos retransmitíndonos. E, por suposto, vendo os nenos de San Ildefonso cantando todos os números. Ademais, conectaremos con compañeiros, con 5 puntos en directo, que estarán nas principais vilas galegas para contarnos todo o que está sucedendo. E, ademais, no momento en que haxa un premio, eles xa van correndo inmediatamente a ese punto para que vivamos todos como se reciben eses premios en Galicia. Dito, 4 horas e media en directo, Laura. Pois efectivamente, iso será de seguido, porque antes o que queremos é ir en directo a Madrid, en concreto o Teatro Real, onde, como lles dicimos, está a piques de arrancar este sorteo. E para seguir todo o que ali suceda, e por suposto darnos conta a nos de todo, de todas as anécdotas, de todo o ambiente que ali se respire, imos falar con o noso compañeiro Luis Ramos. Moi bons días, Luis, que ambiente se respira aí no interior do Teatro Real a esta hora? Bos días, Laura, bos días, Javi, bos días a todos os que están na casa aquí no Teatro Real. Poden ver neste momento como as bolas dos números están sendo preparadas para introducilas no bombo grande. Moita expectación, moita ilusión tamén nun día tan especial como a de hoxe no Teatro Real de Madrid, por 5º ano consecutivo convertido no salón de sorteos deste sorteo extraordinario da Lotería do Nadal. En premios, 2.310 millóns de euros que se van repartir esta mañá. Estamos pendentes aquí da colocación das bolas de madeira de buxo no bombo dos números, e despois chegarán esas 1.807 bolas cos premios. O máis agardado, sen ningún tipo de dúbida, esta mañá é a bola que marca os 4 millóns de euros, a bola que marque o gordo da Lotería de Nadal. E tamén, con que número vai estar emparellado ese premio gordo. Diso imos estar moi pendentes neste Teatro Real de Madrid, neste salón de sorteos, neste sorteo extraordinario da Lotería que dá comezo, de algún xeito, ás festas de Nadal. Pois ese é o ambiente que se respira no Teatro Real de Madrid arestora, cando está a piques de comezo do sorteo. Primeiro xa saíron as bolas, o bombo grande, que son os números, e despois tamén os premios na pequena. E ademais imos contar a relación de premios que vayan saindo e tamén a cada anécdota que se produza no patio de butacas. Un ollo posto en todo momento en Madrid. Os números xa están nos bombos coas bolas, de madeira de buxo, por certo. Pero antes de que comece a sair os premios, que agardamos que se non se fagan de rogar e que caigan todos en Galicia, temos outro ollo posto nos nosos equipos de directos espallados xa por toda Galicia. Imos ver, ou xa están vendo vostedes, estas caras fantásticas, grandes profesionais, e cada un nunha cidade. Ferrol, Ourense, Coruña, Vigo, todos están preparados. E ademais, imos ir ao primeiro lugar, un saúdo a todos, precisamente, aquí ven nesta pantalla pequena tamén como está o sorteo tamén en directo. Imos a saudar primeiro a Belén Baños en Santiago. Moi bons días, que tal ese ambiente? Vemos con paraugas, eso sí.
Ola, dende Santiago de Compostela, Chueiras, Brétemas, 12 graus, pero a capital de Galicia animada en parte por este sorteo extraordinario da Lotaría do Nadal. Deses 2.310 millóns de euros en premios, Galicia espera apañar un bo belisco e, sobre todo, boa parte deses gordos, deses 400.000 euros o décimo. Dicir que as localidades galegas máis agraciadas con el, A Coruña, Lugo e Carballo, é que dende aquí, dende Santiago de Compostela, as expectativas son moitas porque aquí o primeiro premio da Lotería do Nadal non toca dende o ano 2007. Repartiu, por exemplo, esta administración número 3 de Compostela. Dende aquí nos din que as vendas foron este ano moi boas, probablemente un 4% máis que o ano pasado, cando xa fora especialmente bo, dos 61,12 euros de media que gastará cada galego, que gastou neste sorteo extraordinario, un pouquiño máis que o ano pasado, pero un pouquiño menos que a media nacional. Parte vai repartido, porque nesta cidade, por exemplo, os últimos compradores eran onte os estudantes que reparten cada décimo. Outra venda importante foi ao longo de todo o verán, especialmente no mes de xullo polas festas do Apóstolo, e venderonse moitos décimos de Nadal, especialmente nestas últimas pontes festivas. Aquí en Vigo pensan que xa vai sendo hora de que caia de novo o gordo de Nadal despois de máis de 40 anos. A última vez foi no ano 1974 e o gordo nesa ocasión deixou na cidade 300 millóns de pesetas. O ano pasado, unha administración da Rúa ao Porto e outra do Centro Comercial Travesía de Vigo pois deixaron pequenos beliscos dun quinto. Os municipios de Salvaterra, de Miño e o Porriño o ano pasado foron agraciados tamén con beliscos dun cuarto. Bo día dende Lugo, donde a provincia galega que máis gasto tivo este ano en lotaría de Nadal por habitante, cunha media de 68 euros e medio, 7 euros por riba da media galega e uns 5 máis ca media española. O gordo visitou Lugo en 4 ocasións. De feito, esta cidade, xunto coa Coruña e Carballo, son as localidades galegas que máis veces foron agraciadas. A última foi non hai moito no ano 2014, cando a administración número 2 de Santo Domingo vendeu unha serie completa do gordo. Nos imos seguir o sorteo aquí na administración número 12 da Ronda das Fontiñas e agardando que a sorte volva a visitar a cidade das murallas e poder achegarlle as celebracións dos agraciados. Estamos co desexo de relatar un conto de Nadal, malia que a deusa fortuna é moi esquiva con esta cidade das Burgas, é unha das 5 capitais de provincia de España onde nunca tocou o gordo. Sí, houbo que agardar 198 anos, nada menos, para que caese na provincia, concretamente en Allariz, no ano 2008, foron daquela 10 décimos, nun número que, por certo, caía no número 5, un dos máis agraciados en todo este tempo de historia na provincia de Ourense. Por certo, nos últimos meses a sorte caiu bastante aquí, concreto foi precisamente a través da Bonoloto principalmente, que deixou ao redor de 4 millóns de euros. Seguimos en ruta, recorrendo o país por estes números, a ver se son dourados. Día desapacible aquí en Ferrol, chuvia e frío, pero esperemos que se quente porque de seguro que o gordo vai caer aquí e que lle informaremos diso, porque semella que precisamente o gordo é bastante esquivo con esta cidade. De feito, hai que remontarse ao ano 1915 para lembrar a última vez que o gordo caeu aquí en Ferrol. Si houve outro gordo, pero o do neno no ano 2007, aquí tamén no barrio do Inferniño. Aquí estaban consignados nesta cidade 3,5 millóns de euros, dos que os ferroláns aproveitaron 3 millóns, pouco máis que o ano pasado, apenas 70.000 euros máis. Así que nós estaremos aquí pendentes a ver se cae o gordo ou un deses premios grandes. Lembramos que o ano pasado caeu un quinto, a ver se elevamos ese premio e lle informamos sobre a felicidade dos ferroláns e da área. Pois moitísimas grazas a todos, estaremos moi pendentes de vos para que nos contedes todo o que aconteza. E son os nosos ollos que nos van contar e contar as alegrías dos galegos en canto nos toque algún premio. Son as fiestras, os puntos de directo que temos nestes momentos espallados pola comunidade. Pero, por suposto, en canto comece a coñecerse os premios, desprazarémolos os nosos equipos a calquera lugar de Galicia agraciado pola sorte. Laura, eu penso que me dá unha premonición, non sei por qué, que nos vai tocar o gordo en Galicia, un primeiro e un terceiro.
Bueno, Javi, a verdade é que agardamos que a sorte non sexa esquiva nesta ocasión e que uns cantos premios veñan hoxe para moitos deses puntos da nosa comunidade. Mentre, se lles parece, imos retomar a nosa conexión con Madrid, onde está a piques de dar comezo o sorteo. Luís, víamos neste momento que estaban xa caendo esas bolas nos bombos. Non sei se xa tamén están preparados os nenos de San Ildefonso para arrancar o sorteo. Contanos. Están preparados agora, poden ver como están introducindo están preparando os números dos premios, as bolas dos premios para introducir no bombo pequeno. Son 1807 bolas, todas de madera de buxo, igual que as dos números, e xa están no bombo grande as 100.000 bolas cos números deste sorteo extraordinario de Nadal. Todo preparado para que en cousa de poucos minutos poida dar comezo este sorteo extraordinario. Nas imaxes, aí poden ver como neste momento agora sí, entran as 1807 bolas no bombo pequeno que dentro duns minutos comezará a dar voltas, dentro duns minutos comezará a sair a sorte destes bombos no salón de sorteos. Aplausos do público no Teatro Real de Madrid, todo preparado para que comece agora sí este sorteo extraordinario de Nadal. En xogo, 2.310 millóns de euros en premios. Bueno, 2.310 millóns de euros, dicíamos, Javi, que son 70 máis que o ano pasado. Estamos, ademais, ante un sorteo que, como dicimos, é o máis importante do ano, un dos máis agardados, que dá comezo de alguna forma ás festas do Nadal, un sorteo histórico. E se che parecimos lembrar un pouco os premios e as cantidades que se poden lograr. Antes de comezar isto, vamos a repasar outra cousa. Nas redes sociais temos, por certo, para que a xente comente, un hashtag, Lotería de Nadal. Hashtag eu creo que en inglés, non sei ti como ves, os lingüistas igual nos dicen como é. Sí, é un cancelo en galego, ou tamén podemos chamarlle etiqueta, esa palabra que podemos poñer que vai salir dentro de pouco no Twitter, estámoslo vendo neste momento en pantalla. Non sei moi ben, porque por aquí abaixo. Bueno, e aí todos os espectadores poden deixarnos os seus comentarios, os seus desexos, as súas ilusións, todo o que queiran comentar no Twitter. Por certo, que este programa tamén se está vendo na página Certo VG, en directo tamén, e despois o que dicíamos nas redes sociais, que nos comenten, que nos digan pois que eu a meu veciño e que ten un premio ou non, porque nós contarémolo todo. E agora sí que é o momento de repasar os premios. Empezo. Veña, Javi. Porque isto vai ser un reto numérico. Empezamos. O Gordo. O Gordo ten un premio de 4 millóns de euros a serie, é dicir, 400.000 euros por décimo, o que significa tamén 20.000 euros por euro xogado. O sea, vostedes poden facer un cálculo, se xogaron unha participación de 5 euros, pois 20.000 por 5. O décimo, 400.000. Bueno, o segundo premio de maior contía sería o segundo premio, que supón 1.250.000 euros a serie, 125.000 euros por décimo e 6.250 euros por euro xogado. Ese sería o segundo dos premios. Eu creo que estamos facendo de maravilla, porque isto é un reto decir tantos números, eu non sei, pero bueno. Ahora vou co terceiro. O terceiro son 500.000 euros a serie, 50.000 euros o décimo, 2.500 euros por euro xogado. Bueno, irían despois os cuartos premios. Hai dous cuartos premios que, lembramos, supoñen 200.000 euros a serie, 20.000 euros o décimo e 1.000 euros por euro xogado. Quinto, 8 quintos premios, que son 60.000 euros a serie, 6.000 euros o décimo e por euro son 300 euros por euro xogado. Bueno, despois temos que falar tamén da pedrea, eses premios que continuamente están cantando os nenos de San Ildefonso, que supoñen 1.000 euros a serie, 100 euros o décimo e 5 euros por euro xogado. Serían os premios que se van a ir cantando ao longo do sorteo, ao longo da mañá, pero hai ademais outros premios, por exemplo, os premios de aproximación. Os premios de aproximación, que ahora mesmo vou mirar a chuleta porque xa non me aprendi de memoria, o sea que vou nos mirar que son, aquí Laura, estou vendo, dous premios de aproximación de 20.000 euros para números anterior e posterior ao primeiro premio. 2.000 euros por décimo, que significan 100 euros por euro xogado. Bueno, teríamos tamén dous premios de 12.500 euros para o número anterior e posterior ao segundo premio, 1.250 euros por décimo e 62,50 euros por euro xogado. Bueno, tamén temos dous premios de 9.600 euros para o número anterior e posterior ao terceiro, 960 euros por décimo, máis ou menos 48 euros por euro xogado.
Bueno, hai máis premios tamén, as centenas do primeiro, do segundo e do terceiro. As centenas, non te lembras cando era centenas de millón. Todo isto. Efectivamente, pois eso mesmo. Pois como dicimos, as centenas do primeiro, do segundo e do terceiro e dos dous cuartos premios tocan 1.000 euros a serie, 5 euros por euro xogado. Despois seguimos lembrando todos os premios, pero imos facer unha breve pausa para os anuncios publicitarios. Sigan connosco e publicidade. Volvemos de seguido. Hola, ¿qué tal? Xa estamos, conectamos xa en directo con Madrid porque acaba de caer un cuarto premio no 59.444, 200.000 euros a serie. E caeu en Lugo e Lourenzá. Imos ata Madrid. Luis Ramos. Moi repartido este cuarto premio, moi madrugador, os 4 minutos do inicio do sorteo. Os rapaces do Colexio de San Ildefonso cantaban este 59.444, primeiro premio que se canta neste sorteo, un dos cuartos, 200.000 euros, ás 9:15 da mañá. Un premio moi repartido que, como ben dicías, Javi, está repartido por toda a península, pero foi parar tamén a Galicia, a provincia de Lugo. Saberemos nuns momentos cantos décimos, cantos pedazos se venderon en Lugo e cantos cartos foron parar para Galicia. Bueno, pois é o primeiro destes premios deste sorteo extraordinario da Lotería de Nadal, o 59.444, un cuarto premio. Lembramos que hai dous cuartos premios neste sorteo. Entre outros moitos lugares foi parar a Lugo, en concreto a Lourenzá, Javi. En Vilalba tamén, en Ponteareas e en Valga. O sea que estamos agardando a ver se lle tocou a algunha xente, empezamos a fazer algunha conexión telefónica, porque xa temos alegría. E iba a chamar aos deuses da fortuna, a San Pancracio, para ver que empezara xa a caer os premios aquí, e polo visto xa empezamos ben, señores. Isto é fantástico. Estamos desexando as primeiras racións. Ademais non é un mal premio porque é un cuarto premio que lembramos que supón 200.000 euros a serie. 20.000 euros por décimo e 1.000 euros por euro xogado. O sea que xa non está nada mal. O sea que estaría moi ben que xa tocara moita xente, que fora moi repartido, como dicimos, Vilalba, Lourenzá, Ponteareas e a Valga. O sea, 4 sitios xa repartido. Bueno, Luis, estarán contentos ademais esta parella dos nenos de San Ildefonso que acaban de dar un premio moi pronto, aos poucos minutos de comezar este sorteo. Ás 9:11 minutos comezaron a dar voltas os bombos e ás 9:15, 4 minutos despois, Nazaret Blanco xa estaba cantando ese 59.444. E se lembran, se fan un pouco de memoria, se cadra sí que lle soa a cara desta rapaza Nazaret, porque o ano pasado ela cantaba o segundo premio do sorteo extraordinario do Nadal. Hai un ano saía, cantaba un quinto e tamén o segundo premio do sorteo extraordinario de Nadal. Os protagonistas neste momento no Teatro Real de Madrid son Nazaret e Josué. Eles están cantando os números desta primeira táboa do sorteo extraordinario. Eles inauguraron a mañá con ese cuarto premio, 59.444, 200.000 euros. Bueno, os nenos de San Ildefonso, que, por certo, como curiosidade, Javi, o sorteo comezou a celebrarse, atención, no ano 1812, e desde aquela nunca deixou de celebrarse, nin sequera durante a Guerra Civil, é curiosísimo. Pero sabes o que pasa? Que non se chamaba Lotería de Nadal, chamábase Lotería Moderna, e foi xa no 1892, xa nos remontamos anos atrás, comezou o que se chama ahora sorteo de Lotería de Nadal. Bueno, e ademais no ano 1957 foi cando entraron por primeira vez as cámaras de televisión neste sorteo para poder retransmitírllelo a todos os espectadores. Por certo, tamén as nenas de San Ildefonso non estuveron dende o comezo no sorteo. Comezaron a participar neste sorteo no ano 1981, moito máis tarde que os rapaces. Os ensaios empezarían tan cedo, porque estos empezan os ensaios, pero vamos, con tempo sobre, imagino. Sí, levan moitos meses preparándose, supoño que entre eles haberá tamén moitos nervios e moita emoción. Non sei se Luis pode contarnos algunha anécdota, se percibe ou puido ver algo aí no Teatro Real en relación ao estado anímico destes rapaces, que supoño que, bueno, para eles é un día importantísimo e unha xornada desde logo moi emocionante, non? Bueno, eles levan desde que comeza o curso preparando
este sorteo con ensaios permanentes na escola. Teñen xogos de bolas, de premios e de números cos que durante todo o curso e ata que chega este momento van ensaiando, porque a cousa ten moita dificultade, a rapidez ca que teñen que ler os números, a rapidez ca que teñen que reaccionar cando ven o premio e poñer a man aí diante dos arames para dicir aquí hai un premio, ollo. Claro, a tensión é máxima, podemos velos tensos, hai uns minutos cando saíron todos a saudar o público que está aquí no Teatro Real de Madrid. E hai tamén momentos como o que se está vivindo agora, no que non toca darlle voltas aos bombos, pero parece que a bola non quere sair. Levamos xa 2 voltas extras, eses son momentos tamén de moita tensión pros rapaces, non? É un día realmente tenso para eles e teñen a ilusión de poder ser os protagonistas do día, a ilusión de poder cantar o primeiro premio, o gordo deste sorteo, e ser eles os protagonistas da ilusión, oxe, que se comparte, como ben di o lema deste ano, non? O maior premio é compartilo. Se toca, claro. Pois Luis, imos comentar que os espectadores están vendo na súa pantalla a relación de premios, van ver un grafismo novo cos premios que salgan, as cidades donde toca, e ademais é unha emoción impresionante. Tamén che vou comentar unha cousa, Luis. Hai moito ambiente aí de xente nas butacas, non sei como fan nervios, disfraces, como estás vendo a situación aí? Disfraces, moitos disfraces. Aquí o público ven non renuncia a nada, ven con todo o que pode, temos todo tipo de disfraces, moita alegría. Agora están calmados, pero estiveron cantando, estiveron protagonizando pois entrevistas, facéndose fotos, en fin, de todo. Moitos clásicos, moitos disfraces clásicos, e agora que están doado levar luces cos LEDs, pois hai moita xente que si leva pois garabatas con luces ou algún cartel con algunha luz. É un público moi variado, pero moi entregado a este sorteo, que ten que agardar moito tempo antes de entrar neste salón de sorteos, neste Teatro Real de Madrid, público que vive e ven este sorteo do Nadal. Moitas horas dices agardando para entrar aí. Sí, hai que facer ringleiras na rúa, hai que agardar, estamos no inverno, é certo que non son días moi duros do inverno de Madrid, pero a cousa a primeira hora da mañá está moi fresquiña, e que estar, pois hai xente que vota máis dunha hora fora do Teatro Real para poder acceder a este recinto e poder vivir en directo a ilusión do sorteo extraordinario de Nadal. No sorteo do ano pasado, alguén lle tocara aí dentro xa tamén un premio, non fora? Que primeiro unha señora non fora, decían que sí, despois sí que fora. Bueno, sempre hai que andar moi pendentes do que é certo e do que non, porque hai moitos sobresaltos sempre aquí entre o público, sempre hai algunha anécdota, todo moi rápido, de repente están as cámaras en riba de algunha persoa e nunca sabe se é certo ou non que leva o premio. Pois mira, Luis, eu vouche contar un segredo, aínda que ti non nos ves. Eu trouxe un amuleto por se acaso hai que chamar a sorte. E mira, estas gafas son fantásticas, ti non os ves, pero Laura, eu presto chunha se queres para chamar a sorte. Eu estou nas vendo, eu non son supersticiosa, non preciso ningún atuendo deste tipo, pero bueno, Javi quere invocar a sorte con eu quero esas chamar gafas vermellas. a deusa Fortuna, San Pancracio, para que empecen a caer xa os premios en Galicia, se caeu algo do cuarto, pero nos esperamos polo gordo. Ti imaginaste que toca o gordo en Galicia? Íntegro, ademais. Temos que imaginalo porque sempre hai que ter a esperanza, polo menos durante o tempo que se prolongue o sorteo, e de todos os xeitos. Hai moitos premios importantes, non únicamente o gordo. Sí, é verdad. Todos os premios suman. É certo que hai moitos premios, pero por que non vamos chamar que nos toque o gordo? Galicia tocoulle poucas veces o gordo. Sí, en concreto en Galicia o gordo caeu 21 veces, non? Sí, pero me refiro que moi repartido. Nos queremos así íntegro para Galicia, porque sempre outras comunidades, Andalucía, Cataluña, Madrid. Non, os galegos merecemos que nos toque todos os anos un premio grande. Bueno, os galegos merecémolo. Hai que lembrar tamén algún dato, se che parece, Javi. Sí, por vamos exemplo, a repasar datos. Este ano tamén aumenta o número de series por cada número, pasa de 160 a 165. É unha das novidades do sorteo extraordinario de Nadal deste ano 2016. A mí hai un dato que me chama a atención, Laura, porque son 165 series de 100.000 billetes cada unha. En total, cantos décimos se poñen a ver? 165 millóns décimos.
Seguimos coitando un pouco o sorteo porque nos minutos igual estamos aquí e de repente nos imos a publicidade, nos iremos informándos, pero xa estamos agardando que nos empecen a mandar nas redes sociais as mensaxes. E, por suposto, se nos están vendo na páxina da CRTVG, saúdos tamén, e a canle internacional, que nos están vendo, seguro. Home, de seguro que sí. Bueno, lembramos neste momento, ademais, que xa saiu o primeiro dos premios deste sorteo, un cuarto premio, 200.000 euros a serie, con número 59.444. Así que neste punto imos uns momentos a publicidade, pero volvemos de seguido, non marchen. 19.048. 1.000 euros. 14.008. Bueno, pois aí continúa este sorteo extraordinario da Lotería de Nadal que comezaba uns minutos máis tarde das 9 da mañá. Lembramos que se saiu un primeiro premio, un cuarto premio, o número 59.444. Saía ás 9:15 da mañá e mentras estamos á espera de que aparezan e vayan xurdindo novos premios, queremos falarlles de publicidade, porque na actualidade, na era das comunicacións, para que un produto teña éxito, ten que ter moita difusión e así chegar a todo o mundo. Unha parte clave é, por suposto, que o que se está intentando vender e ofrecer sexa atractivo e que lle guste ao público. E para iso é necesaria unha boa campaña publicitaria, Javi. Pois sí, un bo exemplo de éxito dunha campaña son os anuncios do sorteo da Lotería de Nadal. Todos os anos crean moita expectación agardando a ver con que nos sorprenden tanto, para ben ou como para mal tamén. Para axudarnos a comprender toda a engranaxe da publicidade temos con nós a un gran experto que ten moitos anos de experiencia. Diego, moi bons días. Moi bons días. Benvido, Diego, que tal? Novamente este ano anuncio da lotería sorprendeu de novo cunha señora maior, un pouco de emoción, que nos solte esa fibra sensible, non? A emoción, esa é a palabra que está presente, é a palabra de moda. Porque se analizamos o produto, nos poñemos no lugar do consumidor, en realidade non podemos apelar a un argumento racional. Claro, tendo en conta as probabilidades de que nos toque o premio, non podemos apelar a ese argumento. Polo tanto, temos que buscar outra proposta. Entón, a dimensión é unha dimensión máis emocional, que fala de compartir, que fala de ilusión. Digamos que ese é o cambio sustancial que se produciu dende o fai 2 anos. Cambiouse o lema, o eixo de comunicación, e pasouse a empregar o maior premio e compartilo. Bueno, ademais, trátase dun sorteo que tamén é unha tradición, porque moitas persoas que o mellor non xogan ao longo do ano a ningún xogo de azar, neste sorteo da Lotería de Nadal sí que xogan, polo tanto hai tamén un componente extra emotivo, non? Claro, diríamos que en realidade o produto é formar parte dunha tradición. É dicir, eso é o que me aporta. Compartir é tamén unha maneira de entregar unha mensaxe, porque se eu compro un décimo e o comparto con algunha persoa, en certo modo estou desexándolle sorte, estou desexándolle felicidade, é unha mensaxe que lle traslada a outro, é unha forma de comunicarnos. Entonces, ese é o cambio significativo que observamos no tratamento das campañas. Perdona, Diego, imos interrumpir un momento porque temos unha conexión telefónica en Valga. Hola, que tal? Moi bons días, creo que é Carmen. Moi bons días, Carmen. Buenos días. Moi bons días. Eres do bar? Hotel. Mira, contanos canto caeu aí, que foi esa emoción de que te estés enterando de que xa teñas un cuarto premio. Pois mire, que se quere que diga a verdade, neste momentiño non sei o que caeu. Non sei canto vendín dese número. Pero repartístelo en décimos, en participacións, como repartístelo? Non, este é un receptor, vendín o que se vendeu aquí, vendeuse todo en décimos, porque é de máquina. Alégrome moitísimo de que fora por máquina, porque a xente estaba como moi receptiva, non collelo de máquina, que pensan que non é igual, pensan que, claro, tampouco usted lee un décimo normal ou tradicional e non di o mismo que di o décimo de máquina. O décimo de máquina está presentado como un recibo, como un tique, non como un décimo. Carmen, non sei que perfil de cliente teñen habitualmente. Non sei se pensa que este premio puido ir para algún veciño da zona, ou mellor para algún... Non, porque mire, é un bar que está na Nacional 550,
entonces teño moitísima xente de paso. De feito, este ano vendín, pois, quizá un 70% máis que outros anos, Un 70% máis que en anos anteriores. Moitísima lotería de máquinas. Bueno, moitísima emoción. Unha pregunta que lle vai facer eu. Por suposto, ao ser de terminal, vostede non sabe cantos décimos vendeu. Claro, no, de momento non o sei. Non sei se tens xa preparado por aí o champán ou aínda é un pouco cedo. Ainda é un pouco cedo porque aínda non se... a xente aínda non se enterou moito. Carmen, por agora non se chegou ninguén a celebralo, claro. Ainda é moi cedo. Non, a mitad da xente non se entera. De feito, eu me enterei de casualidade porque me chamaron, porque teña meu pai dependiente, entonces estaba con el, bueno, preparando na cama. E como se enterou vostede? Quen a chamou foi pola televisión de Galicia, esperemos. Os primeiros que me chamaron foron da Radio Galega. Bueno, son os compañeros. Non sei se é a primeira vez que dá un premio deste tipo ou xa repetirá en outras ocasións. No, é o primeiro, alégrome moito. Tocara ya que lle tocara, alégrome moito. Xa ten o cartel preparado para poñer aí de 59.444. Sí, Cuarto premio. Destos números que creo que foi, non sei quen, pero creo que foi, ese creo que saleu ayer. Porque eu estuve, o sea, saco números, e colgos, e poños, non? E os que teñen así os números repetitivos, non son moi xente, hai 3 números iguales, o tal nos quere. E ayer, a última hora de todo, un señor, pois... Bueno, pues... levou así uns números así un pouco desos raros. Pois moitísimas grazas, Carmen, e a ver se falamos máis con vostede ao largo da mañá para que nos diga se chegou alguén que lle tocou ese premio. Noraboa, Carmen, a disfrutar desta xornada. Bueno, pois agora, neste momento da mañá, volvemos a Madrid a que nos fale Luis Ramos de que xa están cambiando aí os nenos, as bolas, ou que están facendo aí, Luis? Pois acaban de rematar a primeira táboa e están xa preparados os rapaces e rapazas de San Ildefonso para cantar a segunda táboa deste sorteo de Nadal. 9:37 minutos finalizaba esa primeira táboa e deixaba xa o segundo, un dos cuartos premios con 200.000 euros o 59.444, premio moi repartido por toda España e que tocou pouco a Galicia. De momento a sorte sorriu en Lugo, en Vilalba, tamén na provincia de Pontevedra, en Pontareas, en Valga e en Vigo, pero vendeuse pouca lotaría en Galicia, un décimo en cada unha desas administracións dese 59.444. Pouco, pero son 20.000 euros por décimo. Que nos deras alegría, nós tamén. Aspiramos a máis, Javi, hoxe temos ilusión por cantar o gordo. No, por ilusión. A ver se podemos decir que íntegro. A ver se podemos cantar os 4 millóns de euros e íntegro. Sí, por ilusión nos falta porque aquí estamos invocando a todo can e gato para que nos toque. Bueno, pois... Bueno, é o que toca un día como este, non? Sí. Bueno, pois veremos finalmente o premio Gordo Ben para aquí, para Galicia, mentras quedamos á espera de que vayan saindo novos premios. Imos seguir falando co publicista Diego Carracedo, que hoxe nos acompaña aquí neste platón, neste programa especial con motivo do sorteo da lotaría de Nadal. Estábamos falando un pouco do anuncio da lotería que, bueno, é un dos anuncios que máis expectación xera sempre ao longo do ano. En este caso está centrado nunha mestra xubilada con unha historia moi emotiva. A actriz, por certo, é Pilar, unha muller de 84 anos que, bueno, que o seu neto creo que foi quen animou a participar e de alguna forma cambioulle a vida, non? Justamente, o neto invitoulla a participar no casting e os executivos da Xencia dixeron que quedaron completamente abrallados da súa intervención e, por tanto, contaron con ela. Dixeron que era un dos principais activos do anuncio. Non semella que sexa unha amateur, semella que é unha actriz xa con certa experiencia, non, diante da cámara. Sí, porque se é moi natural, o sea, como se non estivera interpretando, é unha persona como as da calle, unha persona normal que interpreta ben. Claro, ese elemento quizá o podes obter de unha persoa que non este tan acostumada, non, a interpretar, non, dun xeito tan profesional. E que me dis do lema deste ano? O maior premio é compartilo. Eso rompe con todo, xa dicindo, isto non. Un acerto, non? Ahora,
a nos gustanos no mundo do marketing, da comunicación, gustanos máis falar de proposta de valor que de produto. Antes o valor tiña moito que ver co produto, con algo físico, con algo tangible. E agora o valor vai máis alá do produto, non? En este caso, como comentamos anteriormente, parece que hai un cambio no produto. O produto xa non é tanto o premio. O produto é a mensaxe que transmites, a formar parte dunha tradición, involucrarte, como poñer o árbol, non? Poñer o árbol é unha tradición, como é comprar o décimo. Entón cambia esa visión, faise outro enfoque e por eso se claim, ¿no?, que se ven utilizando estes últimos anos. El maior premio es compartir. Hai tamén un sentimento de pertenza a un grupo, non? É fundamental tamén isto a hora de elaborar a mensaxe do anuncio do sorteo. Claro, a nos gustanos participar de colectivos, de comunidades, sentirnos parte de, non? E a lotería permítenos formar parte desa tradición, que é unha tradición, como ben dicíades anteriormente, xa bella, é unha tradición que ten moito tempo, non? É unha tradición que ademais se transmite de xeración en xeración, e vemos aí representado nese anuncio, non?, como están esas tres xeracións presentes. Por certo, un segundo, porque estamos falando do anuncio, pero en ningún momento explicamos o argumento. Posiblemente a maior parte das persoas xa o viron moitas veces esta historia, a historia de Carmina, pero lémbranos un pouco, cal é a historia que se narra neste anuncio? Bueno, Carmina é unha mestra dun pequeno pobo de Asturias, un pobo que é do norte, pero en realidad está localizado en Asturias. Entón, ela o 21 de decembro, é dicir, onte, na súa casa está vendo a televisión e pasan unha pequena reportaxe do premio do ano pasado. Entón, ela cree que lle tocou o premio, entón empeza a compartir esa nova co seu neto en primeiro lugar, que está un pouco apático, despois co seu fillo. Ninguén a quere sacar dese despiste, non? Dese despiste, e todos se poñen de acordo no pobo. Hai un complot, de todo o pobo para celebrar ese día con ela. Únense. Este despiste xerou moita controversia nas redes sociais porque dicen un despiste a propósito. O creador do anuncio dixo da xencia esta, di que non foi premeditado. Porque se pode falar, interpretas moitas cousas. Unha persona maior cunha enfermidade, unha cousa de corazón dicir non lle vou romper esta ilusión a miña mai. Bueno, a polémica é tamén parte da tradición, vimos, se revisamos un pouco... Forma parte do marketing tamén, non? En realidade. Este anuncio está moi escrutado, está moi sometido a atención pública, hai moita expectación. Claro. Entón vamos a encontrar xente a favor e xente en contra. Neste caso, eu penso que a clave está presente no anuncio, que ese despiste é un despiste intencionado por ela, porque ao final do anuncio desvélase que cando o fillo achégase a súa nai para dicirlle que ten que comentarlle algo, ela dille, xa sei o que me vais a dicir, pero a unha nai sempre se lle dá razón. En realidad, emprega ese presunto despiste para unilos a todos, para festexar, para compartir a ilusión, para abrir unha botella, para estar xuntos en torno a unha mesa. De maneira que a mí me parece a máis lista de todas, en realidad. É unha cousa que eu vino varias veces o anuncio, realmente a quen vai enfocado? A xente maior, a xente moza para que se conciencie de que os maiores hai que respetalos? Bueno, ten un espectro moi amplio. Este tipo de anuncios son complexos, non? Para os publicistas, porque non tes un público, tes moitos públicos. É verdade que a xente maior é un público moi importante neste caso e que xoga moito. Estamos vendo, perdona, Diego, neste momento o anuncio, ese spot, a historia de Carmina, que, bueno, como dicimos, sempre é un dos anuncios máis agardados do ano e sempre crea moita expectación, moita polémica tamén e moitos comentarios ao seu redor, que finalmente é o obxectivo, que se fale deste sorteo, non? Sí, por exemplo, neste caso saiu a Unión Nacional de Pensionistas fixo unhas declaracións, non, como dicía, sabe, moi duras, moi críticas, que era un tema moi sensible. Sí, porque interpretaron que non se estaba dando unha imaxe adecuada das persoas de certa idade, non? Sí. Claro. Que contribuía a preservar un estereotipo negativo, que, digamos, non se sentían conformes con esa visión e que solicitaban que se retirase o anuncio, é dicir, que incluso chegaron a solicitalo. Pensaban que non había mala intención, dixemos, pensamos que non hai mala intención, pero o feito é que a nos ofende. Claro. Me refiro tamén a unha cousa que a sensibilidade vende máis. Tocar o corazón así nestas datas, ademais,
porque lembras deles queridos, e que tal, iso xa vende solo, non? Estacionalmente é unha época proclive para a sensibilidade. Todos semella que nos voltamos un pouco máis sensibles do habitual, non? Hai un pouco máis de tenrura, un pouco máis de emoción. Entonces estamos abertos a ese tipo de mensaxes. E logo tamén, se analizamos o noso comportamento na vida diaria, os nosos patróns de actuación, de consumo, cantas decisións tomamos que non son racionais? Sí. Bueno, a maioría, non? Probablemente. A maioría. En algúns casos, moitísimas veces, que non racionais. E logo intentamos justificalas racionalmente, non? Vou mercar isto porque realmente é preciso, é algo que é preciso, non? Vale moitos cartos, pero preciso, ou adopto unha determinada conduta. Pero no fondo somos seres emocionais e respondemos máis co corazón que coa cabeza ao que queremos. Despois unha cousa moi importante, non sei se comentar, é o atrezo de todo o vestuario, todo as casas, todo moi preparado como para que se vexa que é xente normal, de calle, normal como a nós. Claro, xente corrente, xente común, como a todos nós. O director David Zanou, que era Santiago Zanou, que era o director tamén do anuncio del Bar de Antonio, que xa se emitiu fai 2 anos, di que é un anuncio moi complexo, que ten moita preparación, e que estiveron un ano traballando nel, e que, inda que semella que un solo pobo, teñen varias localizacións en Asturias, en Villaviciosa, en Tazóns, no Faro de Cabo de Peñas, e logo únese, semella que é o mesmo lugar. Que é solo un único lugar. Por certo, que teño entendido que se creou unha especie de ruta turística por todos eses lugares onde se rodou o anuncio. Claro, é que é un activo. Gallá algún ano decidisen... Mira, rodalo a Galicia, claro, ¿no? Galicia. Nos temos lugares fermosos para ubicalo, para convertilo en escenario. Tamén houve outra polémica, xa que falamos de polémicas, houve outra pequena polémica, neste caso cos asturianos, porque, claro, o saber que era un anuncio ambientado en Asturias, aparecían botellas de cava, eles dicían que en Asturias debería haber sidra, que haber sidra asturiana para celebrar o Nadal. Bueno, teñen razón, teñen certa razón niso. No, aí Twitter estivo moi activo. Bueno, falas, por certo, da internet, das redes sociais, o mundo virtual tamén ten moitísima importancia e crease moito movimento tamén nas redes alrededor do anuncio, e de feito, unha cosa que me resultou tamén curiosa e interesante, puxeron en marcha unha especie de experiencia virtual a través da que ti podías ter un diálogo por internet con Neto de Carmina. A mí chamo a atención tamén, porque, bueno... Bueno, é interesante isto tamén, non? Para crear... pois eso, unha sociedade virtual alrededor do anuncio. E tamén para actualizar a marcas, quizáis para atraer os consumidores máis mozos, como o rapaz que veíamos ao comenzo do anuncio. Son campañas transmedia, no que hai un mix, e que temos que empregar medios que quizás son máis afines a determinado tipo de colectivos. Quizá a televisión é importante para a xente, claro, máis adulta, pero internet está moi presente nos mozos, nos rapaces. Un mozo que, por certo, empezou desganado de todo, como que me está contando a miña boa que xa non aturo máis, e de repente foise metendo na historia. Isto tamén é unha mensaxe moi clara, non? É a máxia, sí, é unha mensaxe positiva, o poder transformador. Creo que é algo fermoso, non? É que como sucede, como se modifica esa actitud pasotista. A boa, con tanto agarimo, que lle prepara o almorzo, mostra un pouco de apatía, non teño ganas e tal, e dice, bueno, se non queres, o que non queiras deixalo aí, pero logo involúcrase, chama un pseudo equipo de televisión para que lle faga unha cobertura. Tamén hai moita xente que dice, revisando un pouco os comentarios, en YouTube, por exemplo, hai xente que decía, este ano gustoume moito o anuncio de loterías, porque aparecía Pin Flaco, que é un rapeiro que está moi de moda entre a xente xoven, entonces por aí buscaron unha semellanza entre o rapaz e este icono do hip hop nacional. Bueno, e falando tamén das emocións e de todo o que quere espertar este anuncio nas nosas conciencias, sempre é importantísima tamén a música. Sí. É moi cinematográfico, este anuncio é moi cinematográfico, e a peza musical elaborouse ad hoc, non? Para este anuncio. Se ven en edicións anteriores empregáronse pezas que xa estaban de compositores, neste ano fixose unha peza especialmente. É moi ambiental, é moi, como decíamos, é moi emotiva, prepáranos, non? Crea ese clima. Bueno, emotiva porque realmente o anuncio moi bonito,
pero realmente non gaña nadie ningún peso. Nadie, pero que pasa? Aquí non gana nadie. Bueno, é o que nos vai suceder a maioría, probablemente, Bueno, ¿no? pero saques un anuncio, por menos, como o de cafetería, que, bueno, ao final gañaba xente, a Justino, bueno, máis ou menos, así, era todo o mundo que lle tocaba. Este ano non lle toca a nadie. É certo, Xavi, este ano produces ese cambio. Ninguén gaña. É curioso, non é un cambio importante. Pero non gañan o premio, pero gañan outro tipo de cousas, non? Gañan ese momento entre sí, esa experiencia. Por que non facelo? Claro. Por que non o facemos nós? Sí, a Bueno, verdade que sí. A verdade é que o anuncio sempre nos dá para falar moito, despois imos seguir comentando máis cousas, pero neste momento Eu creo que creo que imos neste momento volver novamente ao Teatro Real. Luís, contanos, fanse agardar os seguintes premios, non? Luís está tan mesquido aí que xa non nos escoita. Luís, estás aí? 17.100. Bueno, podemos... Hola, estou aquí. Ah, pues, que tal vai por aí? Os premios non saen. Estou. 38.433.000 Pois os premios estánse resistindo, Luís. A ver se chamas ti a sorte aí ou podemos facer un amaño. Dille aí a alguén que saca unha bola Bueno, e o ano tal. pasado houbo que agardar ata pasadas as 12 da mañán, eran as 12:13 minutos para que saíra o gordo que cantaban Lorena e Nicole, as rapazas protagonistas do ano pasado. A ver canto temos que agardar este ano para que saian máis premios importantes deste sorteo. De momento, aquí no Teatro Real estamos vendo a Nicole e Josep cantando esta segunda táboa moi adiantada, moi avanzada. Xa seguen saindo premios, 1.000 euros a música desta xornada, pero agardamos polos premios grandes. De momento, o único que temos é ese cuarto premio que saía ás 9:15, o 59.444, expectación, ilusión a que vivimos aquí no Teatro Real de Madrid. Por certo, que acaba de facer públicas Loterías e Apostas do Estado as vendas definitivas deste sorteo incrementáronse nun 3,45% no conxunto de España e nesa liña tamén Galicia nun 3,54%. Segundo os datos que acaba de publicar Loterías e Apostas do Estado, cada galego, cada un de nos xogamos 55,78 euros. Decía eu tamén que levamos unha racha de 3 anos consecutivos aumentando as ventas do sorteo da Lotería Nadal. Eso que é tamén importante ese dato, non, Luís? Sí, terceiro ano consecutivo en que se incrementan as vendas, eso tamén o constata Loterías e Apostas, con a repartición é moi desigual na provincia da Coruña. Aumentan nesta ocasión casi un 2%, un 1,96. Cada habitante da provincia da Coruña xoga algo máis de 60 euros, 61,46 euros. En Lugo o incremento é algo maior, dun 2,12. Cada lugués xoga 63,64, xoga máis que calquer coruñés, calquera de Ourense ou de Pontevedra. En Ourense incrementaronse as vendas nun 3,34%, xogan cada habitante 43, case 44 euros. En a provincia de Pontevedra, ollo aí, se que subiron as vendas un 6,69%. Cada habitante desa provincia xoga 50,16, algo máis de 50 euros. Os bombos volven xirar aquí no Palacio Real e seguimos agardando os premios. Luís, vouche facer unha pregunta que me está aí remordendo. Ti que eres un experto en lotería, tamén eres un pouco experto en moda, que o sei eu. Que me contas do vestiario deste ano dos rapaces de San Ildefonso? Porque vexo moito azul, moito lazo na cabeza. Foi o mesmo do ano pasado? Eu creo que é o mesmo que o ano pasado, O cambio non sei se produciu o ano pasado ou o anterior, porque sí que o comentamos antes deste sorteo que cambiaron as cores, sobre todo algo visible nas rapazas, non nos rapaces, que sigue sendo vestiario clásico, tradicional. Mira, de Luís, sempre. Creo que tamén cambiou o momento garabata, que en algún momento foron garabatas e agora xa o pode ver que non é. Perdona que te preguntemos, está pasando algo no Teatro Real porque vemos na señal que temos nos en directo a un rapaz preguntándolle ao señor, tocaríalle algo ou é que se confundiron e pincharnos este chico? Pois a verdade é que non sei que fai nin quen é o rapaz, nin quen é o señor, si que os vexo eu tamén no monitor que teño diante de min,
Eu creo que nos está pinchando outra canle para informarnos de que está pasando, porque sale un señor aí tamén, bueno, pues así tranquilamente. Sí, pois, bueno, digo que o teño diante do monitor, ese poño as gafas e miro, está no palco de enfrente, de do que estamos nós. Así que, pero non desde aquí, non eu creo que o realizador de Madrid estálle gustando este plano e nos teña aí o rapaz este, pero bueno, nos interesa de todas formas, se lle tocou, non é merecido, porque ilusión non leva. No, verdad que ese home que estamos vendo aí, moi ilusionado. Por certo, Luís, non está... Non sei se nestes momentos nos podes contar xa algunha outra anécdota, non sei que ambiente se respira aí no patio de butacas, se hai pois moita emoción contida, se a xente está así un pouco aburrida porque se están facendo derrogar un pouco os premios. Contanos que é o que estás vendo aí neses momentos. Pois que está xente moi calmada, moi calmada, e agardando polos premios. Non sei se hai moito máis ou non, pero sí que é certo que hai moita seguridade no Teatro Real, tamén a podemos comprobar fora. Pero bueno, e a xente agardando que saian os premios, aplaudindo cada vez que dan voltas os números, e haberá que agardar a reacción cando volva a sair algún premio importante, porque levamos xa bastante tempo agardando. Quedan 4 minutos para as 10 e desde as 9:15 que non sai nada. Pues non seguimos vendo este rapaz falando co señor este maior, pero o que sí que creo que este momento vai ser trending topic, porque dirán, e estes quenes son? E xa recordamos que a nosa dirección temos que investigar, pero como temos aquí o noso produtor da Delegación de Madrid, a ver se pode investigar de quen se trata. Sabemos que están no palco de enfrente, pero non sabemos quen son, nin que sucede con eles. É que xa curiosidade, quen será, que pasa aquí? Bueno, non podemos ser impacientes, de seguro que dentro dun anaquiño xa imos coñecendo todo o que está pasando ali no interior do Teatro Real, así que, Luís, quedamos un pouco á espera de que xurda algún outro premio e volveremos conectar de seguido contigo. Si imos agardar, ten que rematar esa segunda... Pois imos en conexión telefónica. Barsuso, Arturo, moi bo día, que tal? Bos días, Arturo. Arturo non nos escoita. A ver se hai algunha conexión aí. Arturo, bos días, digo, Barsuso. Pois Arturo non... hola, Arturo, moi bos días ahora. Que tal? Hola. Hola, Arturo, bos días. Hola, bos días. Contanos, repartiches parte dese cuarto premio, non? No, foi un décimo solo. Un décimo. Un décimo vendido por máquina. Está triunfando as máquinas hoxe a mañá, porque tamén falamos con Carlos. A máquina é igual que o outro, calquera. Sí. E máis, ter moitos máis números para elixir. Eso tamén é certo. Eso é certo tamén. Claro, date de cuenta que nós temos casi 50.000 números para elixir na máquina. Casi nada. Que pasa que moitas veces salen os números feos e a xente non nos quere. Bueno, creo que números feos non existen. Eso decímolo todos, pero non existen os números feos. Pero a xente moitas veces non é reacia e tal. De feito, onte, este foi un cliente que me parece que foi este se vendeu onte. Ten localizado a persoa... No, eu teño seguido detalle. Usted sabe algo, pero non o quere contar. No, o cliente non o sei porque non me acordo, pasan tantos durante o día. Foi un que pideu terminado en 44. Entonces saleu, eu sei que saleu 4.44. De feito, eu lle dixen ao cliente, o quere? Sí, que me pediron terminado en 44. Bueno, tiveron unha premonición, polo tanto, Claro, el viña terminado en 44. Que pasa? Que saleu o 4.44. Claro. Entonces, claro, moitas veces cando moita xente repetido, pois a xente non o quere. De feito, aquí en Vigo, fai 3 semanas, foi todo de volta o primeiro premio da lotería do sábado, porque tiña 3 setes. Claro, e toca igual. O sea que non hai terminación bonita. Aquí cada non hai número bonito nem número feo, todos tocan. Arturo, e como se sente vostede? Supoño que está contento, non? Pois estaba vendo a televisión, porque nós temos a televisión de lotería xa en directo, e cando vin o número me dice, este me sona, e para min é que foi ese. O detalle ese do 444. E vostede iba a preguntarlle, que sinte? Que pode ser unha persona de a vila? Non sei, supoño, porque aquí hai moita xente de barrio de Teis, supoño que será alguén da zona. O sea, que ten que ser ese propio señor que leve o champán aí, o chamañá, o cava, o a sidra, o que sexa. Que o leve aí, sí. E eu estou esperando tamén de sacalo, de dar algún premio máis. Hombre, por suposto, nós esperamos que caiga o gordo en Galicia. O segundo e o terceiro. Que merecémolo. Bueno, a verdade é que sí, que merecemos que nos toque algunha vez íntegramente o gordo, o segundo e o terceiro se fai falta. No, o gordo xa nos chega. Os quintos
que se vayan para as outras comunidades. Bueno, pero benvido sea, Bueno, todos son benvidos. Benvido sexa calquera premio. Claro, en esta fecha 20.000 euros a un décimo, pois está moi ben. Ai, moi ben, sí. Paturrón e champán, non hai que desmerecer ningún dos premios. Eu creo que se me tocan 20.000 euros o décimo, ahora se tuviera un décimo, que o teño, pero non vou dicir cal é. Eu creo que te digo, Laura, bo momento para aí e xa non volvo. Bueno, deixaríame aquí colgadísima, seguro. Bueno, Arturo, non sei se era a primeira vez, a primeira ocasión que dabas un premio ou xa eres repetidor? No, de Lotería Nacional é o primeiro premio grande que demos. Despois sí temos dado máis premios en Bonoloto, en Primitiva, na Quiniela de Fútbol, tamén fai anos xa, pero en Lotería foi o máis grande. E leva moitos anos co bar aberto. E 10 anos levamos aquí. Bueno, xa un percorrido, xa son premios, Bonoloto, tal. Sí. Pois ahora ten que vir o grande, ahora. Eu espero de dalo ao largo da mañán. Bueno, pues tamén estamos en contacto con vostede, quedámonos co seu teléfono, por si aparece o agraciado e quere falar con nós. Bueno, eu se ven por aquí a traerme champán, eu encantado. Encantado, vostede non poño o champán, que o poña ele. No, ten que traer el, nada. Non hai problema porque eu teño un súper enfrente do bar e vámonos a buscar enseguida. Xa todo queda na casa, non? Vale. Unha caixa se fai falta. Por o menos, ou máis. Bueno, pues Arturo, moitísimas grazas e que teña moita sorte. Vale, no chao. sorteo. Vale, moitas grazas. Arturo. Bueno, Diego, pedimos disculpas porque isto é o directo, estamos cambiando continuamente, calamos, volvemos. Bueno, retomamos un pouco o tema da publicidade do sorteo da lotaría, como dicimos, ese anuncio que sempre crea tantísima expectación. Lembramos un pouco, a axencia Leo Burnete era encargada de facelo por terceiro ano consecutivo, e dirixo ademais Santiago Zanú, que ademais é director de cine e gañador de un Goya, por certo, pola película El truco del manco. E por eso nos dicías que é un anuncio moi cinematográfico e cheo de emoción. Adoítase a contar con directores de cine, con grandes nomes da industria para un produto tan emblemático como este. Diego, directo, volvemos a cortar porque temos que ir a publicidade. Aquí nos está mandando por este pinganiño que non me para de falar a nosa directora, Maribel. Facémosche caso, publicidade. Xa vimos a publicidade, volvemos ao Teatro Real de Madrid, sinal en directo, cos nenos de San Ildefonso cantando premios menores, as pedreas. Pero tamén queremos seguir coa entrevista de Diego, perdona de novo porque estamos aquí, unha entrevista interruptus. Mira, vas a preguntar, un dos anuncios que marcou época foi o famoso calvo. Dende aquelas redes sociais que se sacou, foron 8 anos seguidos, dixeron, isto acabouse, xamais vai haber lotería de Nadal que se venda tanto. Pero despois chegou Justino, chegou a da cafetería e ora este. Ti crees que eso é importante? Foi un cambio? Mellorou? Que se argumentou dende a empresa, non? Díxose que o calvo estaba ensombrecendo a marca, que era casi máis importante que a propia lotería ou que o propio sorteo. Tanto protagonismo, non? Que ensombrecía a marca, que a vampirizaba. Que dixo o protagonista, que era un actor británico? El dixo que, en realidade, pensaba que había cuestións económicas, que o mellor era moi caro para as producións, pero o feito é que tiña ademais un contrato de exclusividade, non podía aparecer noutros anuncios nin noutros lugares, non? Estivo 4 anos cobrando sen traballar. Non lle saiu mal o negocio, 4 anos cobrando sen traballar, claro, non podía participar. Non podía facer outra cousa, nada máis. Ninguna outra cousa, pero vémolo recentemente publicitando outras marcas, en concreto unha marca de cerveza galega, no que ela aparecía decía que o éxito deste produto, desta cerveza tan coñecida, non era a sorte, que o éxito eran 100 anos de tradición de facer ben as cousas. Bueno, pois discúlpanos novamente, Diego, porque temos unha nova conexión telefónica neste momento. Imos a Ponte Areas e imos falar con Sandra Pereira. Moi bons días, Sandra. Hola, bons días. Que tal? Bueno, repartiches parte dese cuarto premio que saía minutos despois de arrancar o sorteo con número 59.444. Exactamente. Sandra, sabemos o que tocou un décimo, non? Sí, un décimo, sí. E foi por máquina, foi en billete? Por terminal, sí, máquina. Últimamente o terminal, xa dicimos, foron todos en terminal os que falamos con vos. Vendestes moito en terminal? Máis que o ano pasado. E a xente sigue solicitando máis o billete normal ou terminal, xa cada un dicindo, pois si dame o terminal, dame de terminal. Hai xente que lle gusta ir cos seus números, coas datas de nacemento e tal, pero como había moitos non disponibles, pois veña, o que saia, me decían.
Claro, que entra en xogo a sorte nada máis, non? Exactamente, sí, sí. E sabes a que lle tocou xa? No, todavía non. Dis non por decir ou sabes quen é? No, non sei. Bueno, agardamos que en algún momento esa persoa, si está preto, se acerque por aí para compartir esa ilusión e ese momento con vos, non? Que supoño que agardades tamén poder compartilo, porque para vos tamén será moi emocionante. E tanto, aparte levamos moi pouco tempo aquí, solo 2 anos, vai facer, unha alegría, claro. Claro. Tedes xa por se acaso champán preparado? Home, eso xa, sí, sempre. Eso xa dende primeirísima hora da mañá, non? Sí, eso sempre. E ti crees que será alguén do pobo que lle tocou? Pois non teño nin idea, pero supoño que sí, porque de fora non houve moita xente. Notas algo de movimiento? Como te enteraste de que tocaba este número? Pois porque me chamou o Faro de Vigo e a Voz de Galicia. Ah, claro, os medios sempre estamos aí azuzando, non podemos deixarvos descansar. Claro. Bueno, dicías Sandra que levades pouco tempo aí, uns 2 anos, non sei se entón a primeira vez que repartides un premio da Lotería de Nadal, imagino que sí. Sí, claro. O ano pasado nada e este o segundo ano e sí, ahora mismo foi. Bueno, aínda queda sorteo por diante porque lembramos que solo saiu ese cuarto premio, un dos cuartos premios, quedan todos os demais por sair, así que é probable ou é posible polo menos que aínda poidamos volver a falar algo máis adiante. Tedes esperanza de repartir algún outro número? A ver, non tiña nin desta, pero xa que estamos, veña. Agora xa estamos de subidón, non? Sí, ahora sí. Bueno, Sandra, por moitísimas gracias, porque vamos a ir a outra conexión telefónica a Vilalba para que te sigan tocando máis premios, e nos chamándote toda a mañá, Ti estate aí pendiente. Veña, gracias. Noraboa, vale, Sandra. Moitas grazas. Bueno, pois Laura, imos ir ata Vilalba, deixamos con o noso produtor Javier Delgado, colgue ese teléfono, chame e xa imos falar, creo que con Vilalba, ou non? Sí. Hola, que tal? Moi bons días, Mari Carmen. Hola, bons días. Hola, Mari Vendeche un Carmen. décimo do cuarto, non? Sí, eso, sí, temos notificación de que temos un décimo deste cuarto premio, de 59.444. Bueno, como vos sentides? Contanos. Pois con moita alegría. Ademais foi un premio moi madrugador. Xa nos enteramos nada máis chegar. E como vos enteraste, desde logo? Pois é que nos chamaron. Chamaronas da delegación que tiñamos este premio feito polo terminal. De feito xa temos aquí o cartel. Xa tedes o cartel preparado. Sí. Como é a preparación do cartel? Cando se prepara? Contanos un pouco. No, o prepara a delegación. Claro, e xa vos lo envía inmediatamente. Xa non lo trouxo. Pero bueno, teñen un sistema de impresión rapidísimo, porque sale o número e xa o tedes aí. Como é a historia? Casi ao momento. Claro. Que foi rapidísimo. E outra pregunta que facemos durante a mañá. De terminal ou billete? De terminal. Bueno, todos de terminal. Triunfa terminal, nesta mañá. Você non teño ningún de terminal, Ti eres máis clásico, Sí, Javi. clásico, verdad que sí. Así vota azul, non es clásico de todo. Bueno, teredes entón moita emoción, como lle preguntamos tamén a todas as persoas coas que estamos falando hoxe, supoño que teredes aí unhas copiñas preparadas para facer ese brinde, non? Tan agardado. Pois sí, agora estamos coa emoción de que a vez hai máis, de que a vez aí temos nos primeiros premios. Xa se está escoitando algo de Valborde, por aí hai xente xa. Bueno, agora mesmo hai xente normal, dun día normal. Claro. Hasta ahora é cedo. É cedo aínda. Bueno, pues, pues, non se sabe. Mari Carmen, como sigo dicindo, vostede sempre co teléfono libre porque nós chamaremos en canto lle caia o gordo. Pois pareceme ben, moi ben, esperamos a chamada. Moi ben, Mari Carmen, moitísimas grazas. Moitas grazas. Gracias a vos. Adeus. E volvemos con Diego, pedimos disculpa e xa te vamos a despedir porque se nos acabou o tempo. Diego, moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a vos. Premio, silencio. Un quinto premio. 60.000 euros. Número 22.259, premiado con 60.000 euros en cada serie. 22.259. Ahí está, 22.259.
Aplausos no Teatro Real. Despois dunha hora sen ningún premio, sae o primeiro dos quintos a este 22.259, 60.000 euros a serie, un premio moi repartido que percorre prácticamente toda a xeografía. En este momento non temos constancia de que visite Galicia. Sí, porque en As Pontes de García Rodríguez venderon algo deste número, tamén en Bueu, en Pontevedra, percorre tamén o Porriño. Premio moi repartido, 22.259, premio que percorre prácticamente toda España, porque tamén se vendeu en Asturias, en Almería, en Cantabria, en Cáceres, en Cádiz. Aí está, 22.259, cantan este premio Lorena e Nicole. Tiña que ser, elas cantaron o ano pasado un quinto premio, tamén o primeiro premio, daquela eran as 12:13 da mañá, 22.259. Unha hora despois, volve sair un premio no Teatro Real de Madrid. Bueno, Luís, isto fixes esperar, pero foi xusto unha hora despois, ás 10:15 da mañá. Caeu un quinto premio, como decías, 60.000 euros, moi repartido en Galicia. Vamos a decir os sitios: As Pontes, Bueu, Porriño, Santiago, Lugo, Guntín e Lugo. Vigo, Cambados, tamén o Porriño, tamén xa dixemos. Bueno, tamén un premio moi repartido. Agora seguramente iremos falando con algunhas das administracións que repartiron este quinto premio, o segundo, que saía ás 10:15 da mañá, e xa nos contarán cantos décimos se foron vendendo. Recordemos que son 6.000 euros o décimo, e os que xoquen participación, se son participación, non son de terminal ni billete, son 300 euros por euro xogado. Bueno, pois fíxose fíxose de unha hora despois. Un pouquiño este quinto premio, pero bueno, van saindo xa os premios, teñen que sair. Bueno, van saindo os pequenos, estamos esperando polos grandes, porque queremos que salgan os grandes xa, para que nós poidamos ir, que toquen Galicia, e os nosos equipos xa se desplacen ao sitio, porque senón queda un pouco así, máis descafeinado. É verdad. Bueno, que che parece se neste momento deixamos que continúe o sorteo, que continúen os nenos de San Ildefonso, esta parella de nenas neste momento, que están cantando esas pedreas? En canto salga outro premio grande. Temos algún dato, non sei se me podedes escoitar, sí, porque xa sabemos como se repartiu. Como se repartiu este número moi repartido, como dicíamos, por toda España. Parece que vendido décimo a décimo, moi probablemente a través das máquinas, pero en Bueu, ollo Bueu, porque ali sí que venderon 6 décimos. Ese cadra unha das administracións españolas que máis vendeu deste número, 22.259. Tamén venderon un décimo en Santiago de Compostela. Premio moi repartido. Bueu, insisto, é das que parecen máis afortunadas por este premio. Ali venderon 6 décimos do 22.259. Bueno, como nos gustan que veñan os premios para Galicia. É unha bendición isto, non sei, a mí encántame, pero recibir premios. Nas Pontes de García Rodríguez venderon 2 tamén deste número. 2, pois eso. Bueno, temos precisamente... Tan repartido que as follas 2 tamén no Porriño, son tantas follas onde ven a lista definitiva de administracións que venderon este número, que van saindo así: 2 no Porriño, 2 nas Pontes de García Rodríguez, 6 en Bueu, Luis, unha en Santiago de Compostela. Vamos te deixar un minuto, porque temos unha conexión telefónica xa con unha persoa que vendeu xa, Ana de Bueu, que vendeu tamén algo deste premio. Bos días, Ana. Hola, bos días. Que tal, Ana? Moi boas, como te encontras? Pois moi ben, a verdade que moi sorprendida. Emocionada e contentísima, claro. Sí, pois sí, por nós temos un restaurante, a verdade, os números que sacamos de lotería son destes que salen automáticos pola máquina, e a xente é bastante reticente en levalo, sabes? Porque non lle parecen os mismos, non sei que. Tiñamos ilusión de que salira un premio destos, para que a xente
respira realmente que lle toca igual que calquera dos outros. Bueno, Ana, a verdade é que a túa voz nos transmite toda a emoción que tes neste momento. Non sei se tedes idea de a quen puido ir parar este premio. No, ninguna, porque imaginades. xa che digo, pode ser dos que ao millor sacamos varios, porque a veces, claro, se a xente nos ve, entonces o que facemos é sacar ao millor 10 números e telos aquí colgados para que vayan pedindo, ou unha que apareceu por aí e pide unha así ao azar o que lle saia. Non sabemos como pode ser, O sea que non tens ni idea de cantos vendeche, décimos. Claro, non temos nin idea. O sea que dentro dun anaco igual pensas que son vendeche 10, incluso. Ojalá. Claro de momento non foi naide por aí para celebrar. Ni siquiera me chamaron de Vigo, da delegación, ni nada. Sodes vos os primeiros que me chamades. Pois non te preocupes, Ana, que a delegación de Vigo vai che mandar agora mesmo o carteliño co do premio, que eso é rapidísimo, Seica. Bueno, contanos, non sei canto tempo levades aí, se é a primeira vez que repartides un premio deste tipo. De Lotería Nacional, sí, depois de Primitiva, de Quiniela, de fútbol, e diso nos xa temos dado, dimos no 70, exactamente non se pode decir o ano, pero creo que era o 76 ou por aí, sí que se dera de fútbol, que foi dos máis grandes que vemos aquí, 40 e pico millóns de pesetas daquela. Moi ben, tamén. Moitos cartos. Claro, se falamos de pesetas, foi fai tempo, Depois de 400.000 euros, 200 e pico, así temos dado algún. O que pasa que este sorteo, a Lotería de Nadal, ten un componente emotivo extra, non? Como dicimos sempre, o sorteo máis agardado do ano, e parece como que fai especial ilusión, non? Dar un premio deste tipo. Sí, a verdade é que sí, porque aparte como temos aí unha pequena loita cos loteiros, porque non nos querían deixar vender a nos lotería, e depois ainda por riba, claro, a xente non lle gosta moito estes números que salen así, gustalle máis o décimo de toda a vida, o de... Pois, Ana, vouche dar un consello, vouche dar un dato de tranquilidade. Esta mañá, con todos os que falamos do cuarto premio que eu, todos venderon os seus premios e décimos por terminal. O sea que, mira, non nos chamou ninguén que vendera un décimo normal. Claro, a ver se así a xente se anima, porque dá unha pena cando veñen e din, tendes Lotería de Nadal? Sí, por máquina. Ai, no, desa no. Así como despreciando, te quedas fastidiado. Non é que desprecies, pero sabes pasa, que ves un papelucho así, dices, pero vale igual, o sea que a xente vexa que vale igual. Nos posemos agora unha impresora nova para que o décimo sea bastante máis semellante ao de sempre e que non se salía así parecido ao que a Primitiva e a Bonoloto. Sí, eu tamén vin isto, está me dicindo aquí o noso realizador Manuel tamén, que o regidor está dicindo, eu teño deses tamén. O sea que, a ver se lle toca, Manuel. Sí, cada vez son máis as persoas que se animan a innovar un pouco e coller ese tipo de décimos que, lembramos, todos teñen a mesma validez e, por suposto, todos os números teñen as mesmas probabilidades de sair. Claro que sí. Non sei se a clientela é así moi supersticiosa. Como o vedes vos? Hai de todo. A verdade é que sempre o primeiro que piden son os 13. A terminal xa non ven ningún. Deben de estar todos exclusivos en loterías, que nunca eres capaz de vender. Están esgotados os 13, non? Despois, sempre, un dos números que máis queren tamén é o 69. De feito, nos casi sempre sacamos un 69. En canto nos dan acceso a poder sacar lotería de Navidad, sempre sacamos o que 69. Mira, Ana... que moita xente nos di que arriesgamos, porque claro, estos números se nos vendemos, nos podemos devolver como as loterías, pero bueno, a xente velo colgado ao final sempre se vende. Claro. Ana, ti estar nun restaurante, ter un restaurante, imagínate aí que o champán vai correr por todas as esquinas, a sidra ou a cava. Sí, a ver. Pero bueno, eso paganche os que invitades, págano. O que lle tocou, porque como se está vendendo desde Suyo, pois entón hai moita xente que de fora non se sabe onde foi a parar. Bueno, Ana, despedímoste porque que se toque máis premios esta mañá e nós falando contigo, porque nos imos ata Porriño para falar con Andrés Martínez. Moi bons días, Andrés. Moi bons días. Que tal, Andrés? Pois aquí, con moita delicia de novo. Noraboa, ante todo, porque estaredes moi felices, non? Pois sí, estamos moi contentos de volver a poder compartir un premio aquí cos veciños. Volver outra vez. Tocoulle máis veces logo, xa? Esa palabra implica o que ti ben dices. Por sorte, somos conocidos aquí na zona como el X de la suerte. Bueno. O non o nombre, porque o ano pasado hemos dado un cuarto premio, tamén na Lotería de Nadal. Ah, sí. Sí, fai 3 anos hemos dado un quinto, fai 5 outro quinto,
E levamos 5 anos vendendo lotería, o sea que non é moito. Pois que maravilla, Andrés, aí venderán como a churros a lotería logo. Bueno, como churros prácticamente. Andrés, non sei se sabedes xa cantos décimos vendeste. Laura. Ainda non nos comunicaron, a nós que sabemos que hemos recibido eso por un comunicado da lotería e parte desas dos. Pois eu escoitei xa desde Madrid, non sei se é un dato verídico, que venderon 2 décimos. 2, pois mira... Eu escoitei no aquí fai un rato, desde Madrid dicían, en Porriño 2 décimos. Pois ojalá fueran máis, pero bueno, con 2 unha gran ledicia. Me das unha primicia que se agradece moitísimo. Espero equivocarme que foran máis, vamos, que... Pero bueno, tamén é unha ledicia porque non é o sistema de venta por máquina, non? Tamén por máquina. Claro, sí, por máquina, pois porque non somos administración pura e dura, somos o que é un mixto chamado, non? E entón todo o que vendemos é por máquina. Pero xa te digo, con moita ledicia, e aparte, bueno, hemos tamén dado 2 primeiros premios na lotería de los Oves, o sea que por iso te digo... Estades en racha, polo tanto. En racha, total. Eu creo que para a lotería do Neno vou ata aí a comprar, porque con tanto premio... Pois la verdad es que sí, sin problema ninguno estáis vos recibidos como todos os clientes, a xente que nos apoia e que nos fai medrar día a día. Bueno, pois nada, moitísimas grazas por atendernos e sobre todo noraboa. Outra chamada ao largo do día, Ola, ya. Eu creo que vamos chamar máis veces, con tanta sorte que ten vostede vendendo décimos e todo en premios, eu creo que o gordo está a pique se caer por aí. Pois sí, é o que me falta, é o que me falta. Bueno, pois a ver se hai sorte e temos que volver a falar por teléfono. Moitísimas grazas, Andrés. Chao, chao. Bueno, pois imos avanzando con máis temas. E falar de sorte, tamén de sorte dunha persona afortunada, Laura. Falamos de sorte porque o certo é que se hai unha palabra que se pronuncia con insistencia alrededor deste sorteo da Lotería do Nadal, pois esa é precisamente a sorte. E que a deusa Fortuna faga acto de presenza é o máis importante, sen dúbida, para todas as persoas que xogan con algún número neste sorteo extraordinario de Nadal. Bueno, vostedes xa verían que estaban na pantalla que temos outro convidado que non sabemos si xa eres un agraciado ou só vendeche. Tes uns que desvelar isto. É Jorge, dun bar de Sanxenxo, dunha cafetería. Correcto. Jorge Castro, moi bo día. Que aparte repartiste desde o ano pasado premio e máis premio. Foi un premio pequeno, pero foi o máis numeroso de Galicia, creo. Foron en total, creo que 5.700.000 euros, me parece. Bueno, de seguido seguimos falando contigo, Jorge, porque temos tamén que atender unha nova chamada telefónica. Imos neste punto ata Guntín para falar con Lourdes. Que tal, Lourdes? Hola, que tal? Bueno, estás no bar, perdón, Bar Stop. Bar Stop, sí. Oye, nunca mellor tomar Stop. Aquí isto, perfecto. Bueno, ante todo, noraboa. Non sei se sabes canto repartiste deste número do 22.259. Nada, pouquiño, un décimo solo. Un décimo. E a gran pregunta, Laura, vou na facer eu. Terminal ou boleto? Terminal. Terminal, bueno. Temos pleno de momento. Pleno de terminal, sí, a verdade que a maioría dos números foron vendidos a través de terminal. Hai unha tendencia, non? Entre a clientela a animarse a ese tipo de boleto. Bueno, contanos, como vos sentides? Estaredes contentos, non? Pois sí, un pouquiño, sí. Non sei se sabedes a quen puido ir a parar. No, de momento non sabemos nada. Non sabedes. Guntín é unha zona moi de paso, pero a Lugo, moito movimento, pode ser calquera persoa. Calquera, sí. En moitos igual ou solo a un? Que esperas, Lourdes? Perdón? Que esperas que tocara? A moita xente? No, solo toco un décimo. Só un décimo. Sí. Bueno, non está mal. Bueno, puido ser un décimo compartido tamén, eso non sí, eso non sabemos aínda. Saberémolo. Bueno, supoño que vos gustaría que as persoas agraciadas... Sí, que fuera aquí do pueblo, polo menos. Que se xan dai do pobo, non? Sí. E, por suposto, se son do pobo, que se acerquen por aí para celebrarlo conxuntamente. Claro. Bueno, pois moitas grazas por atendernos. Esperamos chamarnos máis veces esta mañá, te digo todo o mundo, para o premio. E agora, moitas grazas, Lourdes. Grazas. Bueno, pues seguimos con... No, temos unha nova conexión telefónica. Neste caso imos a Santiago para falar con Jesús. Moi bons días, Jesús. Bos días. Que tal? Tamén repartises parte deste quinto premio, 22.259. Sí. 6.000 euros o décimo. Cantos vendeches? Pois non o sabemos agora, porque nos colleu así de sorpresa, como somos un despacho receptor, non somos administración, con lo cual o premio, os décimos son vendidos automáticamente por máquina. Tamén por máquina, claro. Bueno, non podemos ter un... Non sabemos por ahora, claro. Non tedes un control, pero que tipo de clientela pasa por aí? É xente da zona? É xente que está máis de paso? Sí, xente da zona, máis xente traballadora, que estamos nun polígono do Tambre e a maioría da xente
pois é xente traballadora, e eu oxalá pois desexo que lle toque a xente traballadora, Sí, porque vos estades no polígono do Tambre, non? Sí, claro, no polígono do Tambre. O sea, hai movimento e moito, de traballadores, está todo o día, de camións, de todo. Sí, temos moitísimo traballadores que youme no fuerte da mañán e non me entereime porque me chamaron os medios, claro, con vos, e entereime, tiñamos a televisión posta, pero nós non podemos mirar para a televisión. Claro, hai que estar traballando, non? Claro, que eu non estudo de sorpresa. Foi unha alegría, porque son 6.000 euros o décimo. Claro, que sea o que sea, pois ben vídeo estar nestes momentos, non? Bueno, pois nada, moitísimas grazas tamén por atendernos. Se cae algún novo premio aí na vosa administración, por suposto que volveremos falar. Ok, pues nada, bueno, moitas gracias. Moitas grazas. Venga, bueno, Jorge, seguimos contigo porque xa deixamos empezar a falar. Non pasa nada. Cafetería California, o ano pasado quinto premio, repartistes 850 décimos, que esos son moitos cartos. E máis, venderos na administración 960, e desos 960, sí, a maioría foron na cafetería. 850. Sí, a maioría sí, porque é un número que xogamos xa non só na Navidad, xogámoslo todo o ano, todos os sábados. Sodes fieis a ese sí, número. fai moitos anos. O ano pasado coincideu que nun quinto premio. Bueno, como vivistes aquel momento? Contanos. Pois foi unha alegría, xa foi dos últimos, ademais, xa... Sí que fora. É dicir, de feito, xa non contábamos con premio. Quedaban, creo que 2 por salir. Despois deste, saleu o terceiro, que creo que se acabou. E xa, pois, xa era unha do mediodía ou así, xa non contábamos con el. E desto que saleu... Xa case estaba, como se diría habitualmente, todo o peixe vendido. Exacto, xa estábamos e cada chegou un a facendo sorpresa. diferentes tareas e saltou a noticia. E dis que este número xogades sempre, que foi 89.023, o xogades todos os sábados. Sí. Por que ese número? Pois porque o que empezaron con el fai 20 moitos anos xa. Ajá. Empezaron con ese, entón seguimos con ese. E ainda este ano seguimos con ele e vendemos a serie inteira este ano. Bueno, ademais estades en Sanxenxo, que é unha vila turística por excelencia. Supoño que iría parar a xente desta localidade, pero tamén a moita xente que foi de vacacións por ali, non? A toda España, e incluso para o estranxeiro tamén. Tamén para o estranxeiro. Sí, bueno, xente aquí que está fora, en Alemania, e por aí tamén levaron lotería. E contactaron con vos posteriormente para contar vos e dar boas Sí, de novas, feito, supoño. creo que no mismo día chamaron desde Alemania, que porque estaban pendientes do sorteo, tamén lles tocara lá. Bueno, falaría en galego, en castelán, pois non en alemán, sí, no, en galego, eran da zona. Bueno, canta emoción, a verdad, non? Cando se dá un premio deste tipo, e non sei se de alguna forma tamén hai un antes e un despois, a partir de aí novos o negocio. Sí, a ver, nos, no noso caso, como foi un premio, foi un quinto premio, pero non é un premio que te quite de traballar, e foi moi compartido. Nós queremos que se fora un premio grande, moita xente non diría nada. Claro, hai que ter máis discreción, non, neses casos. E aparte unha cousa, vos xa vendedes desde o mes de xullo, que cando máis en Sanxenxo aí... Cando empezan a vendela, empezamos nós tamén. De feito, pois, a raíz do premio do ano pasado, este ano xa en marzo e abril xa preguntaban pola lotería. En setiembre deste ano xa nos acabamos a serie inteira. En setembro? En setembro. En setembro xa acabaste a serie? En setembro xa non había máis lotería en ningún lado. O sea, ese número xa estaba todo vendido. Xa estaba todo vendido. Todo vendido, sí. Foi o verán que, pois tamén, de Alemanha, de Xavi de Bruno. Sí, de todos lados. Hai xente que levou máis de 20 décimos para repartir ou para o que sea. Seguro que os alemáns repetiron o número. Sí, e por correo tamén mandamos algún. Por correo tamén, claro. E non sei se tedes constancia de algún veciño ou veciña dali da vosa localidade que tamén recibira un belisquiño e... Sí, sabemos, decir, há moita clientela que ven polo bar, pois veciños dali, veciños que non son de Sanxenxo, pero son de Pontevedra, Santiago, que son como da familia casi, pois tamén esa xente tocoulle esa maioría. Eso aí non fai máis ilusión. Claro, sí, é que esa ilusión de que pois a un conocido, a un amigo, pois lle toca un premio. O que dicías ti que non é moito, porque son 6.000 euros o décimo, non é que te saque de moito, pero bueno, unha alegría para unhas navidades felices e para unha boa temporada, sí. Para un viaxe, para calquera cousa. Sabes de alguén que xa se cumplir algún capricho así destes? Pois... Ti, por exemplo. Bueno, eu sí, hai que aproveitalo. Pero, por exemplo, notamos este verán moita xente que ven e que non conocimos prácticamente, nos decía, bueno, este ano veño porque nos tocou o premio Navidades. Se non este verán, pois a mellor non viñan. Claro, a partir de aí xa fidelidade total, non? Gañou máis turismo Sanxenxo, incluso. Sí, tamén. Xa ten, xa foron pa ali. Sí, por lo menos o ambiente de vir por ali a decir eso, que tocoume un premio, ou veño porque para celebrarlo, ou darvos as gracias.
Bueno, supoño que a partir dese momento de dar xa un premio, todos os sorteos que se produzan a partir de agora se viven de outra maneira, non? Sí, a ver, nos temos a esperanza igual de que toque este ano outra vez. Que vexo a cara ao Jorge está esperando que toque un grande deste Está ano. esperando que teñamos que chamar ali, non? Exactamente. Xa quedo por aquí. Que toque ese Sí, no, de feito, pois, eso, que si toca este ano, toca o doble que o ano pasado. Sí, porque antes vendestes, dixetes toda a serie que son... Toda a serie creo que son 165 series. 165 series, boa. Entón serían eso, 1650 décimos. Sí, bueno, claro, o doble, bueno, si toca... Abriríades moitísimas botellas de champán aquel día, non? Sí, aquel día abrimos moitísimas. Para celebrarlo. De feito, acabamos, todo o que había por ali, acabamos todas as botellas. E vos, por exemplo, xogades todos os sábados, vis? Sí, ese número xogas todos os sábados. E no sorteo de enero? Tamén. Todos os anos. E ainda, o ano pasado tocou, e claro, moita xente decía, a ver, xa tocou, xa non vale a pena ir con el, pero non seguimos igual. Non podese repetir. Jorge, seguimos contigo un minuto, pero imos ter as primeiras imaxes dun agraciado Bar Suso que falamos con el por teléfono e agora imos ver xa en persoa e tocou no Bar Suso en Vigo. A ver se están saindo esas imaxes, van chegar xa. Isto é emocionante ver xa os primeiros que nos chegan. Vexan a nosa rapidez, a súa televisión, a televisión de Galicia, claro. Somos os máis próximos. Que chegamos? Decimos, xa está. Si, os nosos equipos espallados... Estamos vendo por debaixo as imaxes, saben vostedes, do sitio, o cuarto premio, se teñen colgado o cartel do 59.444, que saiu ás 9:15 da mañá. Un cuarto premio, Laura. Foi o primeiro premio en sair, supón 200.000 euros a serie, e dicíamos, bueno, que estivo moi repartido por toda España e tamén deixou parte dese premio aquí en Galicia, en distintas localidades, entre elas, pois, nesa administración. Falábamos antes xa con Arturo, que nos contaba tamén que estaban emocionadísimos, moi satisfeitos, e vémolo aí nas imaxes xa co cartel dese número, non? E a ilusión de todo o loteiro, non? E aí recordamos que venderon un décimo, que son 20.000 euros. Por terminal tamén, por terminal, que xa nos decía él que fora por terminal. Sempre por terminal estamos vendo que hai como cada vez máis xente que se anima. E Laura, temos tamén... escoitámolo. Arturo? Me parece que foi onte por a tarde a última hora, porque me pidieron que un terminado en 44. E saleu ese, de feito lle dixen, queres este? Como ese número raro non nos queren, entonces me parece que foi ese. O sea, que foi só un décimo? Solo un décimo. Solo, se fora máis, vendría máis. No. Me quedei con eso por o determinado en 44 e saleu 4,44. Ti tes dado varios premios, non? Algún sí. 114.000 euros fai un ano en la Bonoloto. Despois 10.000, así, moitos. Que sole comprar aquí? Moita xente neteis. Ojalá dera un premio grande. E foi de máquina, e o de máquina toca igual cos outros. Claro. Cando foi o último, este que comentaches agora, unha Bonoloto, antes venderas No. O sea, que esta é a segunda vez. É a segunda vez tan grande. Vendemos un 144.000, outro de 10.000, e agora este é o... E como te enteraches? Pois me chamaron xa rapidamente, pero eu, cando vin na televisión, me sonaba ese número. Bueno, ademais vi uno na televisión de Galicia. Sí, vi uno na televisión de Galicia, que lle demos a exclusiva, eran as palabras de Arturo, que estaba emocionadísimo, e ademais é unha administración con moitísima sorte, porque xa nos comentou que nos últimos anos repartiu tamén premios grandes, non da lotería de Nadal, pero premios tamén consistentes. Pero vou ter que dicirche unha cousa, Laura, eu creo que Arturo nos mentiu como vamos, porque dixo, vendino onte o 44, pero que... Sabe perfectamente a que lle tocou, claro. Bueno, pero hai que ter discreción, non, coa clientela. Vamos a preguntar aquí tamén a outro bueno, loteiro. pero el son 850, claro. El ten o máis claro, creo. Sí, a ver. No, discreción... Si cada un quere facer público que tocou, pois, claro, eso é cousa de cada un. Claro, depende un pouco de cada un dos clientes. Hai persoas que non lles importa aparecer nos medios, compartir a súa ledicia, e hai outras persoas que optan por manterse máis no segundo plano, hai que respetalo tamén. Claro, non sabemos, pois, xente que lle tocou e non dixo nada, ao mellor, ou xente que ao revés, que non lle tocou, claro, tamén disimula un pouco como que está no medio. Claro. Pero Jorge, perdona porque vamos a outra conexión telefónica. Ímonos ata Redondela. Margarita, moi bo día. Hola, bons días. Hola, Margarita. Hola. Contanos, que repartistedes tamén parte deste premio, non? Sí, pois do quinto premio do 22.259, pois vendimos un décimo polo terminal, pola máquina. Bueno, porque estades nun quiosco, non? Estamos nun quiosco de prensa, sí, aquí no centro de Redondela. Claro. Por Redondela pasa moita xente. Pois
Pois, sí, a verdad que sí, sí. Eu sigo preguntando, pois son mi cotilla. Sabes a que lle tocou? Pois de momento no, é moi pronto, a verdad. De momento no, de momento nin idea. Bueno, son 6.000 euros, que está ben tamén xa. Sí, está ben. Non sei se normalmente a clientela que pasa polo voso quiosco pois é xente desa localidade ou tamén tedes moita xente de fora. Bueno, normalmente xente de aquí de Redondela, Sí, a maioría veciños de da xente. Redondela. Pero bueno, sempre pasa moitísima xente para Pontevedra, bueno, pero xeralmente de aquí de Redondela, Claro. Mira, ti que estás metida na prensa, xa repartistes algún premio máis? Bueno, pues de Lotería Nacional é a primeira vez, estamos super contentas, a verdade. De Lotería Primitiva xa repartimos, xa somos especialistas, que xa repartimos bastantes premios, pero da Lotería Nacional é a primeira vez. Isto para non ser, unha pasada, verdad? Bueno, moitísima emoción, e non sei se aí no quiosco tamén tedes preparado xa o champán para celebrar. Pois aquí hai unha botelliña, a ver que pasa, a ver que pasa. Eu vou che dicir se tiñas preparadas as gominolas, porque aí habrá moita gominola tamén. Home, tamén. Casi mellor con gominolas, incluso. Tamén. Bueno, eu supoño que agardaredes que se é alguén de Redondela se acerque por aí para compartir con vos esta mañá tan emocionante, non? Pois sí, sempre hai xente, a verdade é que hai moita xente por aquí, e unha vez que soa, que toca, pois todo o mundo se acerca, a verdad? E ademais, 6.000 euros tapa algún burato tamén, Bueno, pois sí, non está mal, a verdade, non está mal, nada mal. Bueno, Margarita, por moitísimas grazas por atendernos. Non se digo que non volvamos conectar contigo, pois se volve tocar por aí. Moi ben, ojalá. Moitas grazas, enhoraboa. Hasta logo. Adeus. Chao. Jorge, unha pregunta. Tives a emoción coa que falan esta xente que falamos vendendo un décimo. Eu xa non sei como farías ti con 850. No, a ver, no momento a emoción máis ou menos era a mesma. É dicir, despois, pois, si vas te dando cuenta, pois é un premio máis grande, o sea, un grande. Claro, vas asumindo o que pasou, non? Claro, vas asumindo, pero no momento, pois, si é un premio, dá igual que sean 6.000 ou 400.000. Sí. É un premio que repartistes, que destes, dá igual que sea un décimo, que 850. Eu vou facer como Moticono este cando fai así, Moticono de WhatsApp. Imagínate como quedaría o teu bar despois de todos estes premios. Como quedou o día seguinte? Sí, quedou Quen o limpiou eso todo? Como o día de festa, pois tuvo que limpialo que lle tocaba, que tamén tuvo un premio. Bueno. Entón fixo con algo máis de alegría, non? Probablemente. Con moita De feito, alegría. creo que tamén, non recordo ben, pero creo que tamén participou en manchalo. Entonces, sería o primeiro subir a barra ali co champán. Claro, pero neses momentos é que un ten que deixar levar un Claro, pouco pola ledicia, de non? todo. Champán polo aire Bueno. e a disfrutalo. A disfrutalo. Perdónanos novamente porque temos que ir novamente a unha conexión telefónica para falar con Patricia, que se atopa en Castrelo. Moi bons días. Hola, Patricia. Hola, buenos días. Bueno, que tal? Estás contenta, non? Hombre, mucho. Mucho, enténdese que se tocaron moitos décimos vendecho ou non? No, en principio solo tenemos noticia de este décimo. De un. Terminal, non? Sí. Bueno, acertamos. Bueno, e contanos, non, supoño que non tedes nin idea quen poido ir parar, pero non sei se ni podes imaginar o mellor se é para alguén próximo a vos, se pode ser alguén que iba máis de paso, non sei. No sé, este sacado por terminal por saber cualquier persona, non sabemos... Imposible. No. Eu estaba agarrando que algún dos que falamos, algúns dos que vendestedes, dixa, pois si, tocoume a min que vendín eu, collino pa min. Non estaría mal, pero bueno. E o número... Que le tocara a alguén que le hiciera falta. Este número salió aleatoriamente ou foi escollido o número? Pues non sabemos, porque podes escoger el número, pode salir de maneira automática, pues poner unha terminación. Claro, hai moitas posibilidades aí distintas, non? Sí. E non sei se é a primeira ocasión en que repartides un premio deste tipo ou xa vivistedes este momento en anos anteriores? No, hace varios años repartimos un premio de 24 millones de pesetas en unha quinila de fútbol. Ah, moi ben tamén, non? Un gran premio tamén, sí, non. É fútbol, pero moi ben tamén. Ainda que os premios máis grandes son os da Bonoloto, Euromillón e estes todos. Vendestes algún? Pois de momento, premios pequeños. 4.000, 5.000... Ah, casi como este, que son 6.000. Bueno, non sei se xa empezastedes a notar así un pouco de ambiente por aí. Xa se foi acercando así algunha persoa, algún curioso, ou de momento aínda non, é cedo? No, de momento non. Claro, porque ser aún nada máis a persoa, pois, dice, si, non sabe se ir, non ir. Bueno, pero o cartel xa o tes, seguro, co número.
Bueno, estamos en ello. Ainda están facendo impresión, non? Bueno, de seguro que chega moi cedo. Bueno, pois moitísimas grazas e sobre todo noraboa tamén. Gracias a vosotros. Bueno, moitas grazas, Patricia. Buenos Igual días. vamos a chamar ao longo da mañá, se digo a todo o mundo. Chamaremos para que vos toque tamén aí. Moi ben, gracias. Vale, gracias. Ora imos ata Vigo. Camilo, que tamén lle tocou un quinto premio. Camilo, moi bo día. Hola, buenos días. Que tal, Camilo? Como vos sentides? Moi contentos e felices, non? Pois sí, moi contentos porque o sorteo non fai moito que empezou e pois un quinto premio pois xa é algo importante, non? Claro. Bueno, estades tamén ademais nun quiosco, non? Sí, estamos nun quiosco na peatonal do Calvario, no 167. Ajá. Bueno, contanos un pouco, non sei, se tedes idea de a que tipo de persoa poido ir parar, se pode ser algún veciño, nin idea. Non temos nin idea porque salen por terminal e pois algúns están expostos aí, outros se quitan o azar, hai quen quere o azar, hai que escolla a terminación, entonces non sabemos. E non sabes canto vendeches? Ou sabes que é un? Non, de momento non sabemos cantos vendemos. Ainda Loterías non nos notificou os números, os décimos vendidos. O sea, que a túa ilusión será que digas que vendeche 10 décimos, por lo menos. Home, claro. O 10 ou máis, vamos. Cantos máis, mellor. Como é a clientela habitualmente? Son moi supersticiosos cando collen un décimo aí no quiosco? Pois mira, hai de todo. Hai quen ven a polo número buscado, hai quen quita o azar, que lle dá igual o que saia, de moitos tipos. Claro. E non sei, tedes xa preparada aí unha festa, por se acaso repartistedes moitísimos cartos, ou como se viven estes momentos así? Por si acaso, por si sale algún premio máis, porque de momento Claro. só sale un cuarto e un quinto. E nós chamaremos se sale algún premio máis. Entonces estamos esperando. Atención que temos saia premio no algún Salón máis. de Lotería. Perdón, disculpa, temos un premio. Perdón. Imos escoitar. Un quinto premio. 60.000 euros. 19.152. 60.000 euros. Outro premio de 60.000 euros, outro quinto premio neste sorteo. Parece que pouco madrugadores os premios importantes ata este momento. Un cuarto, 2 quintos, aí poden ver o número afortunado, 19.152. Número 19.152, premiado con 60.000 euros en cada serie. Pois aí está este premio. Quinto, 19.152. Cantan este premio Isaac e Aroa ás 10:46 da mañá. Quedan os premios importantes aínda por saír, segundo dos quintos premios que coñecemos nesta mañá de sorteo. Un premio moi repartido que percorren as provincias de Ávila, Guadalaxara, Lleida, Xaén e a Coruña. Ollo, na Coruña e en Santiago de Compostela. Premio que tamén viaxa a Burgos, a Barcelona, a Pontevedra, en Vigo e en Lugo venderon tamén parte deste 19.152. Número que percorre toda España, que tamén viaxa a Granada, a As Palmas, a Málaga, a Alacante, Sevilla, pero quedamos con eses décimos, esas participacións que se venderon tamén en Cee, na Costa da Morte, en Cidade Real, en Cáceres, en Asturias, moi repartido este número 19.152, que tamén volve percorrer parte da nosa xeografía de Galicia. En Madrid, en Málaga, en Murcia, en Navarra tamén foron visitadas por este quinto premio 19.152, que en Parada, Moeiro, en Ourense e en Pontevedra cidade tamén quixo facer unha pequena escala. Coñeceremos agora canto se vendeu en Galicia deste 19.152, número que nos canta na cuarta táboa Isaac e Aroa. Bueno, pois é o terceiro premio en saír dende que arrancou o sorteo, poucos minutos despois das 9 da mañá, ese 19.152, un quinto premio, premiado con 60.000 euros a serie. 6.000 euros o décimo. Bueno, E nós seguimos en conexión telefónica con Camilo. Camilo, perdona que che cortáramos, pero claro, era outro premio, un quinto, como o teo. Moi ben.
Bueno, pues a ver, a ti non che tocou, porque vamos repasar as vilas, son Santiago de Compostela, Lugo, Vigo, Cee e Pontevedra. Pero tamén chamaremos a esta xente a ver que nos conta. Bueno, ti contentísimo e agardando. Escoitache premio e pensache, toca a min outra vez, non? Pois sí, pois sí. Claro, non se pode perder a esperanza ata que remate o sorteo, porque hai posibilidades sempre, non? De feito, nos fai 2 anos dimos de un quinto e logo de outro quinto, o sea que de distinto número. Entonces, esperamos que siga. Bueno, pois moitísima sorte Gracias, tamén Camilo. ao longo da mañá e grazas por atendernos. E ahora imos, Laura, a outra conexión telefónica con outro premiado, bueno, con outro que repartiu o premio, non sabemos se é premiado. Mari Carmen de Cambados, moi bo día, Mari Carmen. Buenos días. Hola, Mari Carmen, que tal? Buenos días, que tal? Ben, moi contenta por haber dado un premio. Xa che vexo que estás moi emocionada. Un premio ou varios, cantos décimos? Vendemos un décimo por ventanilla, porque aparte de temos ventanilla ao público, aínda que temos o restaurante, cafetería, pero vendemos ao público e a xente entra e pide décimos sueltos cando veña a sellar a primitiva, eso, non? Claro. E vendemos un décimo solo. Mari Carmen, non sei se sabes a que persoa foi parar ese premio. No, pero seguramente por aquí, que nota, Sí. Ainda que pasa moito turista por aquí, pero turista de máquina non a queren. Xa lle decir que por aí pasa moita xente, ademais. Sí, vendemos moita cantidad. No, aparte que vendemos bastante, nós somos un buzón moi antigo que estamos vendendo, e damos moitos premios, que si me poñedes en internet sabedes que teño moitos premios. Sí, bueno, ahora nas redes sabemos a vida de todo Quisquis, é verdad. Bueno, e polo tanto un lugar con sorte, non? Hai 2 anos e demos, un segundo. E bueno, a ver si hai suerte para si sale gordo. Bueno, a mañá empezou ben, porque son as 10:51 minutos e as 10:46 saíulle un quinto, que non está mal. Vale. Mari Carmen, eu xa sei que non se pode facer así diferenciación entre a clientela, pero dígame a verdade, cando hai un premio deste tipo, de alguna forma desexan que vaya para alguén que este así algo preto, non? Algún veciño? Mais aquí en esa zona que hai xente que se ven coller o décimo cando colle un décimo con moita gana e con moito, entendes? Que lle toque por suerte. Non sabrá se foi vendido. Porque non... E non saberá se foi vendido a última hora de onte. Pois non, eso tiña no lo que decir a... Bueno, Mari Carmen, Mari Carmen, temos que cortarlle porque temos aquí falándonos polo pinganillo, a nosa directora dicindo a Publi, imos a Publi, Mari Carmen. Gracias. Nada. Bueno, a ver, señores, díganos, estamos vendo a conexión co Teatro Real de Madrid, pero quen é máis rápido que a Televisión de Galicia para chegarse aos nosos puntos onde tocaron? Pois imos ir en directo a Santiago, a Porta Faxeira, porque ali saliu un quinto premio. Sí, ali está un equipo de directos da Televisión de Galicia. Belén Baños, moi bons días. Contanos canto repartiron deste quinto premio. Pois deste quinto premio aquí na Administración número 3 de Santiago de Compostela en Porta Faxeira, creo que repartichedes, José Luis Tojo, nada menos que unha serie, pode ser? Unha serie do 19.152, que son 6.000 euros o décimo, 60.000 euros en total repartimos. Repartidos en Ventaniña, aquí? Sí, eso está vendido en Ventanilla, son series que chamamos sueltas, que ven un billete solo do número, eso se suele vender en Ventanilla. Non podemos saber nin cando, nin a quen polo momento? Non, eso vai ser complicado porque hai que mirar que día vendeuse e como se vendeu, ou se foi xunto, ou se foi a décimos, hai que miralo. Vemos que aquí a xente está chegando moito á administración. Dicíades que credes que vendichedes con respecto ao sorteo extraordinario do ano pasado, pois posiblemente preto dun 4% máis. A sorte está botada xa, polo momento en Galicia só apañamos uns beliscos de cuarto, uns beliscos de quinto. Aquí en Santiago de Compostela máis de Porta Faxeira, por noutra administración do polígono do Tambre. Que crees que nos espera de sorte para Santiago de Compostela, para a capital de Galicia, que non vemos o gordo aquí dende 2007? Pois vamos a ver se o damos hoxe, empezamos ben, a ver se siga a racha, e por lo menos damos un segundo, un terceiro ou un primeiro. Polo momento, pois este quinto non está tampouco mal, non? Non, está ben, a xente fai ilusión, o que lle tocou estará moi contento, eu tamén, así que é unha boa señal. Belén, podes preguntarlle aí ata que hora estivo vendendo décimos, porque aí ten moitas ringleiras, non? Sempre.
Eu seime que ata ben tarde que algúns dos derradeiros compradores do día de onte eran moitos estudantes que compartían 5 ou 6 pois un mismo décimo. Dende Plató, Javi me pregunta, por exemplo, se ata onte vendíchedes pois ata última hora, se vendíchedes todo. Si, hasta as 9 da noite de onte estivemos vendendo lotería. En décimos acabaríamos sobre as 8 e logo por terminal hasta as 9 estivemos vendendo. Estuvimos todo o día sin parar de vender. Nesta administración ten a peculiaridade de ser un pouco a porta de entrada, non? Amendo a Monumental de Compostela, e por iso que aquí compra moito turista, moito peregrino, moito estudante cerca do campus, pero tamén moito compostelán e galego. Un pouco como foi pois a campaña para o sorteo extraordinario deste ano. Pois como ben distí, ao principio é o turista o que máis compra, o peregrino, e logo pois a xente de Santiago, comarca, galegos, tamén compran bastante. Hai un pouquiño de todo que che fai unha boa venta ao final. Boa venda, polo momento, pois ese belisquiño e seguimos esperando aquí pois máis sorte deses terceiro, segundo e gordo premio do sorteo deste ano. Moitas grazas, Belén, parabéns ao loteiro. Esperamos conectar contigo para darnos o gordo, Belén, en algún sitio de Santiago. Iso esperamos, xa toca, xa toca. Bueno, é unha das administracións galegas onde hoxe pois están de celebración como debe ser, tamén todas esas cousas que fomos falando ao longo da mañá, e seguimos á espera aínda de que salgan moitísimos máis premios, porque lembramos que aínda non saiu o gordo, polo momento só saiu un cuarto premio e 2 quintos premios. Mira, eu como tardan así un pouco tardío, Laura, non? como están tardando tanto en salir estes premios grandes, eu creo que vou propoñer un reto. Un reto a Deus, a fortuna, o quen sexa. Cada vez que saia un premio o gordo, o segundo ou terceiro, Laura Peña vai bailar a muiñeira. Bueno, non sei se verán os teus ollos, pero deixámoslo aí. Pero podemos fazer, a ver nas redes sociais que temos aí a dirección Cancelo Lotería de Nadal, si nos animan a historia das redes sociais. Un argalleiro total. Bueno, imos seguir falando con noso convidado, unha persoa que hoxe está contándonos moitísimas cousas sobre ese premio que deron o ano pasado. Porque aparte foi un premiazo, Laura, que eso a calquera lle gustaría, Jorge. Imagíname que vender tantísimos décimos. Sí, é unha alegría, unha alegría porque repartes felicidades, aparte do premio repartes felicidades. E unha pregunta que teño que facerte, os bancos xa estaban en Ribabosa según tocou, como era esas xentes? No, neste caso, no, pero bueno, algún pasouse por ali a deixar os datos do algún agente da banca, por si queríamos ir por ali. Claro, pensaría que vos tocou. Sí, bueno, como moitos clientes, por eso digo que... pero no, realmente no. Non, me refiro a calquera, que se puden comprar moitos décimos, 850 dá para comprar... Sí, pero a maioría de xente levou, pois eso, levou décimos, pero para repartir, ao final quedanse con un ou con dous. Por exemplo, no noso caso, moita xente di, como sodes os do bar, pois quedastedes cunha tira ou así. Pero non, quedamos con un décimo pois para cada un, máis ou menos. E podemos te preguntar así algo máis íntimo. Que te compraste así de capricho? Eres un indiscreto, Javi. Son un indiscreto, pero que así, te hai que preguntar. Realmente non ningún capricho así especial, porque a ver, si te podes a gastalos, rápido se gastan. Ainda que o Mercarano non lo iba a contar aquí. Bueno, pero un caprichillo, me dice, pues fume a viaxe a Cancún, fume a, non sei, algo así. No, pero viaxe fume, pero fume ainda en setembro. Bueno, esperaste, sí. Sí, neste caso fume a Italia, pero... Ben, tamén, sí. Nada, só guardalos e aproveitar eses cartos para ir gastándoos. Claro. No que se poida. Eu que acabo de ver que por ahora, como ainda non saíron premios, o móvil non lle sonou para dicir, mira, ven pa aquí que xa tocou aquí tamén outra vez. De feito, xa si sale, xa o vexo eu, xa marcho correndo. Bueno, e falábamos tamén con algunhas das persoas que hoxe conectamos a través do teléfono, nos dicen a maioría deles que os clientes son normalmente moi supersticiosos. Como vedes vos? Van buscando... No, a ver, no noso caso, pois sí que temos... É o número. Ese número fixo. Temos a costumbre de ter pois 2 números, xogamos en Navidades. Porque claro, como é un sitio moi turístico, si con un número sempre se acaba moi rápido. Claro. Entón, claro, como temos 2, pois moita xente nos di, pois cal levo? Levamos 2 ou unha de Sanxenxo, outro levamos de Cambados. Entón, si solo nos pide un, polo general damos o de Sanxenxo. O sea, que este ano hai posibilidades de que vos toque outro, claro. Sí, ou o mismo. O mismo ou outro. Bueno, o mismo xa se repetiu varias veces, dúas veces repetiuse o mismo número xa. Pois a ver si se repite este ano tamén. É curioso tamén. Bueno, temos que volver tamén conectar por teléfono neste momento. Imos falar ademais cunha tocalla miña, Laura, na Coruña. Moi bons días.
Creo que Penso- se cortou, Sí. porque si esa voz de Titi, no. Creo que non temos esta conexión, a ver se podemos recuperala nuns minutiños. Pero non seguimos con Jorge, que sí. encantados, que nos está contando toda a Sí, súa o que queirades. experiencia de venda de lotería, que Sí, foi sí, sí. espectacular. Bueno, como vivistedes? Porque supoño que tamén cando das un premio deste tipo, de repente todos os medios de comunicación aparecemos ali. Sí. Isto é un salto á fama, non? Sí, pois bastante. Como se leva esa parte? A ver, pois... ese día, o día que cando tocou, o bar estaba cerrado e non nos abrimos máis a cara a mediodía, porque Sanxenxo no inverno é un sitio bastante tranquilo. Claro, máis tranquilo que no Claro, verán, claro. nos fomos para o bar e dixemos, vamos para a lixa, que tocou e tal. Pero, bueno, non contábamos que houbera... E de repente encheuse? Sí, encheuse máis que nada de medios. É dicir, chegamos, estaban xe todos os medios alrededor do local por ali esperando a que chegara alguén. E o que che preguntaba antes, tanto champán, bebidas sí. que sirven de festexos, de alegría, de todo, que se mancha todo, ese champán despois, os clientes... No, os da casa, teñen que pagar os da casa. Os clientes Eso, pagan ese para a día, festa sola. porque che tocou algo, senón é un día de perda total, Exactamente, sí, non polo premio era un desperdicio todo. Sí, bueno. Sí, os clientes, despois si algunha caixa mellor de bombóns ou algún detalle, pero nada máis. Sí, Sin excesos. Bueno, unha xornada Sí. desde logo moi emocionante. Sí, eso, alegría, sobre todo é alegría que repartimos. Claro, ademais dicíamos, Sí. le vamos explicando ao longo de toda a mañá, tratase dun sorteo con moita tradición, probablemente o sorteo máis importante do ano. Sí, o máis esperado. Claro, o máis esperado. Mira- Moita xente que non xoga nunca xogos de azar, neste sorteo sí que xoga con algún número, Sí, non? sempre Mira, vou xogan... comentar unha cousa a dos premios. Un cuarto premio, non en Galicia, caeu en San Pedro, en Murcia, que foi unha das zonas máis afectadas polas inundacións destes últimos días. O sea, Bueno, polo ben menos... merecido, non? Ben merecido, sí, señor. Bueno, imos con outra nova conexión telefónica, neste caso imos falar con Fina, que se atopa en Lugo. Moi bons días, Fina. Hola, bons días. Que tal? Estás na administración número 2 desa cidade de Lugo. Contanos, canto repartiste desde este quinto premio? Pois, a verdad que non sabemos moi ben, porque é de terminal. Ajá. Non sabemos se foi un 10º ou máis. Non podes sabelo aínda, é un pouco cedo, non? Sí, de momento non sabemos. Que vos chaman desde a central para dicir, vendestes 20, por exemplo, non? Sí, normalmente avísannos, si son números dos que nos mandan, xa temos un listado de todos os que temos, pero como son de terminal, de momento non temos coñecemento de cantos vendemos. E o ser a administración é imposible saber se che pediron o número o ese precisamente ou foi ao azar todo. No, ese pediron, non, porque ese pediron. número era abonado daqui, Ah. e hai xente que o sigue xogando de terminal. Pois acabas de Claro. desvelarnos un dato moi importante, Fina, porque dixeche que era un abonado, o sea que poderemos saber quen é logo. Foi abonado, o que pasa é que agora non o temos abonado, pero hai xente que o sigue xogando de Ah, terminal. Claro. Vale. Pero Sí, sí. a ti, a onde che gustaría que fose parar? Donde me gustaría que fose parar? Sí. A túa familia, por exemplo, diría eu. A min, claro. Bueno, aún mesmo supoño, pero imagino eso, que sempre fai ilusión que toque pois algún lucense, algún cliente habitual, non? Pois a verdad que fai ilusión que lle toque a xente que está abonada, porque é xente que insiste todas as semanas, merecen que lles toque, claro. Claro. Bueno, moita emoción, supoño, e ganas de saber, de coñecer quen puido levar ese premio. Tedes xa todo preparado aí para a celebración ou aínda non? Sí, temos todo preparado porque esperamos que nos toquen máis. Exactamente. O cartel xa o tese deste quinto premio, non? Sí. Bueno, ese cartel xa é importante, porque xa chama a atención, a xente vai e de repente sale o segundo, o primeiro. O máis importante que salga o primeiro. O gordo, tamén é certo. Por suposto. Mira, Fina, unha pregunta. Onde tes a administración? En que rúa de Lugo? Estamos na plaza de Santo Domingo. Oh, eu sei que esa plaza aí pasa xente, pero Unha a ver zona tomar, moi transitada, non? Todos os días. Sí, a Claro. verdade é que sí. E non sei se agora xa notastedes algo máis de rebumbio, se están achegando pois curiosos, xente que pasa por aí e que quere pois verse se xa hai algún dos agraciados aí con Bosco. No. Fina, os rebumbios están esperando para cando toque o gordo, verdad? Sí, hasta que remata o sorteo a xente non... Bueno. Despois sí que veñen preguntar e todo, pero... Bueno, moitísimas grazas, Fina. E seguiremos en contacto contigo, xa digo a todo o mundo que falamos, porque quedan moitos premios, o sea que vos pode tocar tamén outra vez. Hombre, esperemos que sí. Bueno, pois Enhoraboa. deixámoste, Fina, moitas grazas, e ímonos ata Coruña, ata o Corte Inglés, que ali tamén o tocou. Ali creo que está Luis. Moi bons días, Luis. Hola, buenos días. Que tal? Muy bien, muy contento. Contanos, que premio repartistedes? Pues es un quinto premio.
Quinto premio, o 19.152. 19.152. O último premio que saía exactamente ás 10:46 minutos. Exactamente. Non sei se xa sabedes cantos décimos repartistedes. Pues no sé exactamente porque han sido de máquina. Exactamente no sé los décimos que hemos repartido. Claro. De máquina tuviste moitas solicitudes este ano ou poucas? Pues sí, se ha vendido bastante. La gente venía preguntando por muchos números e inclusive hay gente que te pedía uno que salga de máquina. Ajá. Claro. Entonces, claro, eso no lo puedes controlar, no lo sabes. Eu creo que está cambiando un pouco a tónica de mercar os décimos e agora a xente está se animando máis para o terminal. Bueno, porque esta mañá todo foi terminal aquí en Galicia. Sí, claro, lo que se ha vendido del 19.152 creo que ha sido todo por terminal. Pero no cabe la menor duda que el décimo predomina, o sea, la gente viene pidiendo un décimo. Sí. Los que vienen pidiendo un número concreto, pues claro, es el que tienes que sacarle por el terminal. O inclusive, ya te digo, que hay alguien que te pide uno cualquiera, uno que salga, da igual. E hoxe vostede ten aí no corazón nun puño porque o mesmo lle poden decir que vendeu hasta 10 décimos logo. Pues hombre, no lo sé, la verdad que no lo sé. Bueno, podría ser, pero no lo sé. Bueno, pues Luis, temos que despedirle. Moitísimas grazas por atendernos. Muchísimas gracias. Enhoraboa. Esperemos volver con vostede a falar. Muchas gracias, espero que sí. Vale, gracias. Buenos días. Bueno, supoño que, Jorge, te sientes moi identificado coa emoción, non? De todas as chamadas que estamos recibindo. Sí, a felicidade que do momento, do premio que repartes, de non saber exactamente a donde chega o... Que no momento sabes que é o premio, pero non sabes a donde chega. Claro, tes esa incertidumbre. Claro, eu digo unha cousa, ti, se volve a tocar, xa tes callo. O sea, xa tes un callo desa emoción, xa eres unha experiencia. Celebrámola igual. Celebrámola igual, sí. Pois nada, moitísimas grazas por desplazarte hoxe ata aquí, estar connosco. Sí, nada, gracias a vos por invitarme a vir tamén. Nun día tan importante. Esperemos volver, a ver se temos que volver. Eu espero que cando sabes de aquí, que te volvan a chamar. Por aquí cerca que se hai que volver, volvemos. Volvemos aí que der a volta. Bueno, pues moitas grazas, Jorge. Moitas grazas. Bueno, e agora casi imos ata Madrid a escoitar un pouco máis o sorteo, Laura, porque eu creo que é momento de escoitar outra vez os nenos de San Ildefonso con eses números. Pois sí, retomamos conexión con Luís, a ver se nos conta pois que ambiente se respira arestora aí no Teatro Real, despois de que saliran polo de agora únicamente tres premios, un cuarto e 2 quintos, Luís. Sí, así é, un cuarto que chegaba nada máis arrancar este sorteo os 4 minutos. O certo é que son xa ás 11 da mañá, 9 minutos, estamos rematando a quinta táboa. Iso quere decir que xa pasamos o ecuador deste sorteo extraordinario da Lotería da Nadal. En este momento coñecemos únicamente ese cuarto premio, 59.444, e eses 2 quintos, o 22.259 e o 19.152. Así que aquí agardamos xa un fin de sorteo que vai ser como a traca final das mellores festas, unha auténtica chuvia de premios gordos. Agardamos ese premio de 4 millóns de euros, a bola máis agardada, sen dúbida, deste sorteo, pero a máis do gordo queda pendente aínda o segundo premio, 1.250.000 euros, un terceiro premio, medio millón de euros, outro cuarto de 200.000 euros e 6 quintos premios. Así que a expectación, a ilusión, a maxia é máxima neste momento no Teatro Real de Madrid. Imaginade como están os rapaces que teñen aínda que cantar as seguintes táboas, sabendo todo o que está por vir nesta mañá tan especial, nesta mañá do sorteo do gordo da Lotería de Nadal. Claro, Luis, porque aparte, os nenos que canten un primeiro premio ou un segundo, eso debe ser fantástico para eles, non? Bueno, eu son o que teñen, sen dúbida, desde que comezan a preparar o sorteo, desde que ensayan como se cantan os números, como se cantan os premios, é o que agardan todos, os nervos que non lles deixan dormir. A noite pasada é por iso, precisamente, pola ilusión que teñen de chegar hoxe aquí, subir o escenario do Teatro Real de Madrid e poder cantar eses 4 millóns de euros. Ese número que acompaña tamén a esa bola máxica. Por iso, están tan pendentes un do outro, de se move a man e tapa o arame, senón de como se desenvolve todo, se van ser eles ou non os que canten os números.
Bueno, pois moitas grazas, Luís. Seguimos, polo tanto, á espera de que vayan aparecendo os premios restantes. Entre eles queda ese premio tan agardado, o gordo, así que veremos a ver se demora ou se aparece pronto. Neste momento temos unha nova conexión con Santiago de Compostela. Imos falar con Pepa. Moi bons días, Pepa. Pepa, moi bons días. Hola. Hola, Pepa, que tal? Ben, ben. Noraboa primeiro porque vendeche un quinto premio tamén. Sí. Xa sabes, estás en área central, además un centro comercial que ten moito movimento. Sabes xa cantos décimos repartiches? 10 décimos. 10 décimos, miña nai querida, eso xa é casi unha serie, non? É unha serie, non é casi, é unha serie. directamente, 60.000 euros. Sí. Pepa, e como te sintes neste momento? Contanos, transmítenos. Moita emoción. Perdona? Como te sintes neste momento? Moi ben, a verdade que é unha alegría inmensa. Isto de dar premios é unha alegría inmensa. Pepa, como te enteraste que dercho os premios? Porque ao salir o número, tendo listado diante, pois vamos mirando. E parte tamén, porque chamades todos, Creo que poucas emisoras deben de quedar que non chamar. Hoxe é o día de falar de premios, temos que chamar a todos os lados. Bueno, contanos, non sei se tes idea que tipo de persoa puido ir parar, si... Calquera. Sabes, un centro comercial onde ven xente do barrio, xente de Santiago e xente de fora de Santiago tamén. Claro. Entonces, non se sabe. E xa empezou a chegarse si xente ou ainda non se enteraron moito? De momento non apareceu nadie. E dixeche que foche por terminal, verdad? No, o meu foi en décimo físico, ben, sodes os primeiros da mañá, que decides que vendestes en décimo normal, porque os demais foron en terminal. Perdona? Que os demais digo que foron en terminal esta mañá. Sí, pero o noso é décimo físico, Bueno, pues está moi ben, sí, señor, porque, bueno, moi ben está calquera que toque, está claro. Pero bueno, o físico é máis bonito. Pero décimos é un piquito, Sí, son 60.000 euros. Sí. 60.000 euros. Bueno, moitísima ilusión nesta xornada. Todavía quedan premios, así que pode que haxa máis sorte aínda, non? Bueno, pois moitísimas grazas. Moitísimas grazas porque imos tamén a outro punto, que imos ata Coruña. Moi bons días. Hola, buenos días. Laura, moi bons días. Outra Laura, é día de Laura, hoxe tamén. Home, Laura, repartimos moita sorte, sempre. Que tal? Contanos un pouco, canto repartiste? Supoño que tamén deste quinto premio, 19.152, non? Tan solo 2 décimos fueron vendidos por terminal, non foi un número que tuviéramos nosotros. O sea, terminal, a tónica desta mañá, todo terminal. Bueno, creo que os seguintes décimos que compremos, Laura, mas ti vai ser en terminal. Pues sí, a ver si la suerte está en el terminal en vez de... Sí, a verdade que sí. Claro, son 2 décimos, aínda non se achegou ninguén por aí, claro. No se sabe quen fue ni nada. Ibache preguntar quen fora, pero xa me dis directamente que non sabes. No sé. Non sería familiar, algún familiar teu? No, ojalá, pero... Carai, non, eso sería moi bo tamén, sí, señor. Laura, non sei se é a primeira vez que repartides un premio deste tipo ou xa estades adestrados nestas historias. Yo llevo tan solo 6 meses. 6 meses. Dentro de la administración, es el primer premio que reparto, así grande. Aunque sea el quinto. Pois é unha boa forma de estrearse, polo tanto, Laura, noraboa. Disculpa porque neste momento temos que facer unha breve pausa para a publicidade, pero volvemos de seguida con este sorteo extraordinario da Lotería de Nadal. Final. Luís, contanos, segundo premio acaba de sair agora mesmo. Ás 11... E xa podemos ver ese segundo premio, 4.536 euros en cada serie. Ás 11:21 minutos cantaban os rapaces de San Ildefonso este segundo premio. 1.250.000 euros. 4.536. Aí poden escoitar como recibe o público do Teatro Real de Madrid este segundo premio do sorteo extraordinario de Nadal. Levamos uns minutos en no que non paran de cantar estes rapaces. Acaba de sair tamén, aparte deste segundo premio, outro quinto premio pro 39.415, pero quedamos con este, co segundo premio,
que volve ser un premio moi repartido, que se vendeu en Vizcaya, en Sevilla, en Alacante, en Cádiz, en Valladolid, en Málaga, en Madrid, en Valencia, en Granada, número 4536, que viaxa tamén a Alacante, Ávila, Barcelona, Granada, Madrid e a provincia de Málaga. Repartido tamén o segundo premio do sorteo extraordinario de Nadal, o 4536, en Sevilla, Vizcaya, Cidade Real, Xaén, Tarragona, Valencia, Tenerife e Granada. Tamén se vendeu este número, que en León, Áraba, Asturias, Córdoba e ollo que en Neda, na Coruña, tamén se vendeu parte deste 4536. En Neda, na provincia da Coruña, tamén viaxou a Guadalaxara, a Carballo, a Mazaricos. Premio moi repartido, o segundo premio do sorteo da Lotería de Nadal, que en Pontevedra quixo estar na localidade de Moaña e en Ponteareas, 4536. Moi repartido tamén na provincia de Alacante, en varias localidades, en Albacete, en Almería, en Asturias, en Badaxoz. Segundo premio, 1.250.000 euros, 4.536. En moitas localidades da provincia de Barcelona e en Burgos tamén venderon este número moi viaxeiro. En Cáceres, en Cádiz, en Castellón, Cidade Real, moi repartido o segundo premio, que quixo sair ás 11:21 en Boqueixón, Coristanco, en Ordes e en Santiago. Tamén venderon este número, 4.536. Luis, nós estábamos rogando que tocara aquí en Galicia e vemos que sí que está repartido ben a moitos sitios. Pero cuidado, porque en Escairón e a Pontenova tamén venderon parte do 4.536, tamén venderon parte deste segundo premio, que en Málaga e en Madrid tamén o venderon. Bueno, pois seguro que nuns minutos iremos falando xa con algunhas desas administracións que repartiron sorte. En Ourense tamén, En Ourense tamén o venderon. E en Moraña tamén o venderon. Pois imos decir tamén... Moi repartido, seguen saindo aquí localidades, a verdad que é un número que agora veremos cantas... Se quiso ser especialmente xeneroso con algunha localidade, pero é que está moi repartido este segundo. Bueno, pois a verdad que temos que dicir que foi o 4.536 un segundo, que 1.250.000 a serie, 125.000 euros por décimo, que xa falamos de cartos maiores, e por euro 6.250 euros. Moi repartido, pero se tocou xa un décimo en cada sitio, só un décimo, ainda que fora Laura, eu creo que isto... Non nos podemos queixar aquí en Galicia, con este segundo premio. Nós estábamos chorando por él, e realmente, eu creo que foron as gafas, Non que as puxeras ti, pero eu puxen as gafas, este xa empezou a traer algo de sorte. Bueno, é importante tamén, Javi, falar de temas tributarios cando se recibe un premio, que é algo que de entrada nunca nos cuestionamos, porque moitas veces pensamos que non nos vai tocar, pero se fai realidade este soño, hai que ter claro certas cousas arredor do tema tributario, non? E quen nos vai axudar hoxe a desvelar todos os segredos desta experta tributaria? Cristina Vendel, moi bo día. Bueno, a primeira pregunta. Cristina. Que facemos cando pasa isto? 125.000 euros que nos toquen. Bueno, para jubilarnos non nos vai a dar. Eu vou te preguntar, bueno, xa estaría marchando, pero bueno, non o deixaría, non te deixaría, Mira ben o que dice, Javi. Non te deixaría. Unha cantidade aínda pequena, pero bueno, sí que hai que ir tapando seguramente buraquiños, e preguntamos por aí, o primeiro que vai a decir todo o mundo vai a ser tapar buracos con estas cantidades, non nos vai a dar para facer moita inversión, pero sempre saber que Facenda dese premio... E a iso íbamos. E a seguinte pregunta, porque moita xente quere saber, do premio que recibo, canto vai ter que levar Facenda? Pois Facenda inicialmente, todos os premios que son superiores a 2.500 euros levan unha retención dun 20%. Entón, sabemos que do noso premio do décimo, 2.500 euros van a estar exentos, pero o resto, non sei a conta xusto canto temos por décimo neste premio, pero a diferencia... Estou aí calculando. Sí, serían... sobre 25.000 euros, máis ou menos. Nos quedarían logo que de aí o 20% se vai a levar Facenda do noso premio. Claro.
que automáticamente non nos lo van a pagar. O sea, non temos que facer nada especial. Xa non temos que preocuparnos de nada. Iba a preguntar eso. Por exemplo, nós xa vamos cobrar e xa nos dan, bueno, imos cobrar o que lle toque, claro. Vai cobralo e xa directamente lle dan os cartos co desconto do 20%. Co desconto, ca retención que se lle chama, xa lle van a quitar. Entón, xa non vai haber. Logo na declaración da renta non ten que facer nada especial, vai aparecer ese premio e descontada xa esa retención, como mesmo que nos fan nas nóminas e cousas destas. Claro. Cristina, que acontece cos cartos que se xeran a partir dese premio? Imaginemos, por exemplo, que temos un 10º premiado e que con eses cartos que gañamos, pois investímolos nalgo, nun plan de pensións ou no que sexa. Non sei se se xeran cartos, se xeran intereses, que sucede con iso? A ver, en sí, o que é o premio, non vamos a ter máis retención que ese 20%. O que sí que eses cartos, ben, os metamos nunha conta bancaria, nun plan de pensións, o que fagamos, o que nos rindan, o que nos produzan eses cartos, sí que van a tributar, claro, en IRPF, que vai a ser a nosa renda de todos os anos, os beneficios, claro. O sea, que se nos toca ese ano, xa nos descontan, bueno, a retención é o do 20%, e cando fagamos a declaración de Facenda... Este ano 2017 se abriu o prazo que vai a empezar o 30 de abril, pois entón vai a aparecer... Xa vas a tributar tamén por eses... Polo que nos rendira o que xa cobrache. O sea, polo cobrado non, polo premio en sí xa nos quitaron o 20%, xa está. Pero se metemos nunha conta bancaria, nun plazo, e nos dan moi pouquiños intereses, pero eses poucos intereses sí que van a tributar. Pois claro, un colchón tampouco podemos ter, claro, non compensa moito. A ver, se me escoitan os banqueros, o colchón e o banco máis ou menos está dando o mesmo, pero... Sí, eu tamén sei, sí, a verdade que sí. Pero bueno, moita seguridade tampouco dá o colchón. Claro. E tampouco é momento de investir, por exemplo, en ladrillo nun piso, ou hai outras posibilidades de investir eses cartos noutra cousa? A ver... Que nos dé máis rendemento, imagínate. Rendemento, o que era antiguamente os prazos fixos e todo eso, xa non teñen o rendemento que daban antes. Un pouco máis, se queres arriscar un pouquiño, pois o tema da bolsa, sí que hai, pero claro, xa tendo cuidado. Eu sempre digo diversificar, ter un pouquiño, se tes posibilidade en bolsa, sí que hai, bueno, pois valores máis ou menos, entre comillas, seguros, ou que, bueno, van repartindo dividendos. Pero o tema do ladrillo, a ver, o que se facía antes, de compre un piso por X e o vendo por non sei canto máis, pois eso xa non é. Pero sí que a xente que non ten necesidade mellor de liquidez ou algo así, sí que en certos, pois non sei, en certas cidades máis grandes están adquirindo vivendas para alugar, porque sí que o tema do alugueiro está incrementándose moito, os precios e todo, e hai demanda, a xente xa non merca como antes. Entón, pois sí que inversión para alugar, incluso en locais comerciais, oficinas e cousas destas. Cristina, e que sucede, por exemplo, cando se trata dun 10º compartido? Porque a realidade é que moitas persoas que xogan a este sorteo pois comparten 10º con amigos, con compañeiros de traballo, con familiares. Que sucede a hora de tributar cando é un 10º compartido? A ver, eu creo que todos facemos o de compro eu en non sei onde, tía lá, a maioría, a verdade que sí. O compartimos. A ver, é moi importante que cando se vaya a cobrar ese premio, pues normalmente se son premios grandes, imos directamente ao banco, co 10º, e xa identificar quenes son os propietarios do 10º. Iso no banco? Eso no banco, sí. Se son premios máis pequenos, pues tamén se podería facer na propia administración cando se vaya a cobrar. Polo tema, porque os 2.560 son ao premio, non son as participacións ou a parte proporcional. Entón, é máis fácil identificalo, que saque de efectos de Facenda como repartido, como proporcional, porque se eu o cobro e logo vos dou os cartos a vos, é unha donación. E habería que pagar tamén imposto de donacións por eso. Entón, o mellor identificalo. Non é recomendable esa opción, claro. Nos sai moito máis caro. Entón, o mellor xa inicialmente con calma, identificalo e facelo todo ben. Aquí tamén entra a bondade de cada persona, porque igual compra entre varios e depois os outros o que lle tocou vaise, pero bueno, ahora igual hai que emigrar en ese caso. Ahora xa están dicindo que se tes unha foto do móvil por WhatsApp, que xa é unha proba suficiente. É unha proba válida. Sí, o sea que aí xa non poderíamos... Claro, pero se... eu non sei, eu xa non me vou meter en tanto... Tipo, se acaso, queres ter un papel, non? As novas tecnoloxías que poden piratear fotos e cosas, non sei, non teño moi claro. Si, non sabemos ata que punto pode ser válida esa proba, non, a hora de
demostralo. Bueno, vamos a partir de que a xente en xeral ten boa, non, unha boa actitude, e cando se comparte un décimo, pois se fai con toda a ilusión e sin pensar en marchar co premio. Sí, home, senón case habería que ir un notario a decir este décimo entre varios, non, é ir á hora de, cando se vai a cobrar, identificar quen son os propietarios e xa está. Mira, hai esa rumoroloxía de cando che toca ese premio cos bancos, para metelos os cartos, que che ofrecen máis? É certo que che ofrecen máis rendemento ou non? O rendemento que está como está. Se a 1%, igual che dicen, mira, se metes os 2 millóns de euros, douche a un 5. Eso pode pasar? Conforme están as cousas é complicado, sí que pode haber unha pequena diferencia duns bancos a outros, entón se ve cando hai premios en vilas e tal que incluso abren, se son vilas moi pequenas, incluso abren entidades bancarias, oficinas temporais, porque sí que ofrecen intentar levar eses clientes e que non os leve outro banco da competencia. Abren especificamente para un período e despois pechan. Sí. Bueno, é curioso, Sí, hai en casos, sobre todo eso, en vilas así pequenas, que mandan a un xestor, basicamente, a intentar captar clientes. Sí, porque tal e como está a situación da banca agora, estamos bueno, que a verdade, a veces é necesario ter certo asesoramento, sobre todo nestes temas que o mellor non dominamos demasiado, e cando ven unha cantidade de cartos grande, de forma repentina, inesperada, é importante ter as ideas claras, non? Porque non é o primeiro caso de algunha persoa que cobra un premio e arruína a súa vida. Eu vou che dicir unha cousa, Laura. Si hoxe me toca o gordo, Cristina, estás contratada. A ver que facemos con tantos cartos. Bueno, primeiro invitarás a algo. Bueno, ainda non está confianza para invitar todavía. Primeiro contrato, despois xa... Bueno, creo que temos unha conexión telefónica neste momento e imos falar con Ana, que se atopa en Santiago. Moi bons días, Ana. Bos días. Estás nunha cafetería, non? Sí, Cafetería Venecia, Cadelle do Hórreo. Cafetería Venecia, moi conocida, que vendedes aí, pero moitísima, ademais, non? Sí. Ademais, entre tapa e tapa, un décimo. Exactamente. Bueno, vendestedes parte deste segundo premio, o 4.536. Sí. Bueno, como vos sentides? Contanos. Encantados, de maravilla, estamos que vamos. Pero sabedes xa cantos décimos vendestedes? Pois non te podo decir segura, porque me empezou a chamar todo o mundo e non me chamaron ainda da delegación, estou un pouco descontrolada. Creo que foi un décimo automático de máquina, creo, pero non podo ahora mesmo ainda, porque empeza todo o mundo a chamar e xa non damos... Non dades feito, claro. E xa estamos hoxe da prensa, televisións, todos aí falando con vos, radio, todo. Sí. Haberá moito rebumbio xa arestora por aí, non? Porque ademais é unha rúa moi transitada de Santiago. De momento, mandemos medios de comunicación. É que ainda non se enterou ben a xente, están ainda despertando, vendo a televisión de Galicia, os sorteos, están dicindo... Enteráronse agora que están de Venecia, vanse vestir e van a ir a tomar os churros aí, o chocolate. Pois seguramente, estará isto a tope dentro dun rato. Cantos anos hai que tedes esa administración dentro da cafetería? Pois está desde que empezou o bar 50 o bar aberto, o sea que me imagino que levará todo ese tempo. Bueno, son moitos sorteos os que vivistedes polo tanto, pero non sei se xa repartiste de sorte noutras ocasións. Cousas pequeniñas, en Navidad, pedreas, eso, pero nada... O sea, que era un momento de que tocara o segundo. Pois sí, o segundo, ainda podemos dar o primeiro tamén. Tamén. Nós desde aquí estuvemos chorando toda mañá para que tocara o segundo aquí, tamén o gordo, pero en principio tocou en 13 localidades galegas. Sí. Moi ben, pois genial. Bueno, tedes tamén o champán preparado, preguntamos a todo o mundo porque é unha das imaxes que nos vai deixar este día probablemente, non? Esa celebración, se se acerca por aí algún dos premiados, pois maior que mellor. Pois sí, o champán sempre está preparado todos os anos. Sabes o que pasa? Que a miña compañera Laura pregunta porque é moi festeira, porque está dicindo sempre, vamos ao champán, hai festa. Bueno, é unha xornada na que hai moito que celebrar, non? Cando cae un premio. Bueno, dentro de uns minutos seguro que está eso cheo de xente xa, pero nós queremos de chamar porque se sai o gordo temos que falar contigo outra vez. Moi ben, pois sí. Non te oigo moi ben porque teño moito rollo aquí, vale, estou atendendo ao mesmo tempo, teño que deixaros, vale, sí. Bueno, pois moitísimas grazas por atendernos. Gracias. E vémonos pronto.
chao. Moitas grazas, Nada, noraboa. chao, Bueno, en este momento temos tamén a outra persoa sentada connosco aquí na mesa, así que imos saúdala xa. Non te tiñamos abandonado, Jorge. O pasa que vimos tantos cartos, o segundo 125.000 euros, dixemos, Cristina, prioritario. Como facemos non para defraudar, pero para investir os cartos? Jorge, mira, un dos científicos máis laureados do noso país e ademais que nos vai falar dunha parte fundamental en todo isto do sorteo, que son os números, a estatística, non? Que xoga tanto. De antes de nada, aproveito para pedir apoyar a moción de Xavier e que Laura Peña se puña aquí enriba a bailar a muiñeira. Eso dixen eu. Bueno, non sei. Eso dixen eu. Mira, os gafas xa chas dou para que as poñas ti. Esta pantalla tan bonita con tantas cámaras aí. Cristina, ponte da miña parte un pouco, que me están Bueno, eu vexo que Cristina e Laura son máis do sector máis moderado, e Jorge e eu somos dos máis festeiros, digamos. Ademais hai uns números, porque o primeiro empezou con 444, o outro con 222. Mira, ves? Este segundo é múltiplo de todos os números do 1 ao 9 agás o 5. Pois sí, señor, está pendiente. Que non está facendo contas aquí, Jorge, non? Mira, eu sempre me preguntei unha cousa. Cando decimos aos xornalistas, pois hai unha probabilidade de un 0,0000015, eso podemos decir, o voleo ou está calculado? Está calculado porque ademais é moi faciliño, son 100.000 números. Entre todos os xogos de azar que hai neste país, o da lotaría que valemos dúas. Sí, ahora valen as dúas. É máis, recórdanos o hashtag, cancelo lotería de Nadal, para que nos escriban polas redes sociais. Ese hashtag é moi bonito. Ben, porque quero dicir que os números que nos pode tocar son somente 100.000, entón é un sorteo no que é moi fácil que che toque, bueno, moi fácil, é máis fácil que che toque comparado con outros sorteos. Temos que pensar que hai 15.000 números premiados. 5.000 e pico números van a darche máis cartos dos que investiches. Entón, desde ese punto de vista, é un sorteo moi generoso, que, de certo modo, permite que a lotaría se publicite moito, que o Estado recade moito, porque claro, parte importante tamén. Mira, gustoume esa mirada, que o Estado recade moito. Como se fora eu, ojalá. Como se fora a parte do Estado, que non é, pero claro, o 30% quedas apostado xa fora dos descontos de impostos. Das tributacións posteriores, claro. 30% xa apostado, isto... O 20. Bueno, supose que pero do décimo. O que é para facer, sí. Do premio. De toda a emisión dos billetes, o Estado pon 3.300 millóns de euros en emisión, pero só dá 2.200 e pico millóns para premios. O resto xa se queda no peto. Isto é un acto recadatorio, un acto de amizade. Atención que temos premio no Salón de Sorteos do Teatro Real, que lle custa ao rapaz dicilo o premio. 200.000 é un cuarto premio, o segundo cuarto premio. 7.200.000 euros. Pois era o segundo dos cuartos premios, o cuarto premio que nos faltaba por coñecer, 200.000 euros. A serie, premio que sae dos bombos número ás 11:39. Premiado con 200.000 euros en cada serie. 7.211. O segundo dos cuartos premios que están cantando os rapaces de San Ildefonso no Teatro Real de Madrid. 7.211, número moi baixo que acaban de cantar Nicole e Josep nesta sexta táboa do sorteo. Un premio moi repartido que de novo volve percorrer España, Xaén, Teruel, Alacante, Madrid, as Illas Baleares, Asturias. Tamén viaxa a Barcelona o 7.211, o segundo dos cuartos premios, dotado con 200.000 euros a serie. Un premio que tamén venderon en Málaga, en Valencia, en Vizcaya e na provincia da Coruña, na Coruña cidade. Comparte sorte a Coruña con Áraba ou Xaén e tamén Vizcaya. Pero na Coruña venderon este 7.211, como tamén o fixeron en Santa Cruz de Tenerife, en Navarra e Valencia. Luís, perdona que te interrumpa. Son os mesmos nenos que cantaron o segundo? É que estamos aquí falando e non nos enteramos moi ben. Son os mesmos nenos que cantaban a segunda táboa. Pois tiráronse por números baixos os dous. Sí, son os rapaces dos números baixos, sí, efectivamente.
Bueno, pois estamos moi pendentes, a vixeche que foi na Coruña este cuarto premio, a única cidade galega que tocou algo deste cuarto premio, pero estamos vendo que está sendo moi repartido todo, Laura. Sí, a verdade é que está sendo repartido este premio, en principio só chegou ata a Coruña, e falaba tamén Luís de que se trata dun número baixo e ademais terminado en un, que sempre nos gusta un pouco falar destas cousas, E cartos, hai que falar dos cartos, Laura. Bueno, os cartos sempre, claro. 20.000 euros por décimo, 1.000 euros por euro xogado. Sí, non está nada mal. O sea, que tampouco está mal. Un número baixo rematado en un, que non soe ser unha terminación así que lle guste moito á xente, non? Pero bueno, o un ten un décimo de posibilidades de tocar. Temos 10 números para rematar, do 0 ao 1, entón este é un décimo, non? Claro. Unha cosa que ibas comentando xa neste programa é o espallamento dos premios, non? Polo maquineto. Luís Ramos, que leva moitos anos transmitindo isto desde Madrid, posiblemente se lembre épocas nas cales a listaxe de vilas que eran agraciadas, pois era moi curtiña, non? Agora mesmo con isto, repártese dunha maneira bestial. Claro. É o que está sucedendo neste sorteo deste ano. Sí, porque con todo o mundo que falamos, menos un, todo o mundo vende. Mira que tocou en sitios de Galicia xa, eran todos en terminal. E de feito, isto permite que as empresarios, como por exemplo este de Sort, que merca unha gran cantidade de números, pon moitos números en riba da mesa, e por tanto as posibilidades de que lle toque algo son tremendas. Aumentan, claro. Por exemplo, se mercase pois, o 50% dos números, a posibilidade de que lle tocase un dos tres primeiros sería casi como do 90%, non? Se merca pois, o 20%, a posibilidade de que lle toque un dos 13 primeiros é xa moi alta. Realmente é un investimento importante porque así el vai a poder presumir de que na súa administración lle vai a tocar case sempre a lotaría. Claro, ademais é unha bola que se foi cada vez máis grande, non? Porque canto máis vende, máis premios dá, máis xente vai ali a mercar novamente. E canto máis venda, imagino que máis tributan tamén eles, non, Cristina? Bueno, eles, imposto de sociedades, se é un SL ou, bueno, se é un autónomo, el vai a ser polo beneficio que saque. Evidentemente, canto máis venda, máis vai a pagar. E máis sorte, estamos falando dunha vila moi pequena e que vende unha maior parte, bueno, un 0,1%, decía, non sei que vendía de toda a lotería que se vende en España. Pero tío espabilado, é dicir, non vende moita cantidade de décimos, intenta poñer moitos números distintos, non? Porque sabe que así as posibilidades de que lle toquen algún dos números e o efecto publicitario se xa moito maior. Claro. O que decía antes Laura, non? Que o efecto da acumulación de bola de neve tocou aquí, pois vou comprar aquí. E cada vez vas comprar máis ali, hai máis números que se venden e, polo tanto, vai a ser máis fácil que toquen nesas administracións. En Galicia tamén hai algunhas moi clásicas, non? Sí. Na Coruña, bueno, algúns sitios que todos coñecemos e que, polo tanto, lles vai a tocar cada vez máis. A de Portafaxeira que lle tocou 10 décimos, un quinto, o sea que... Bueno. Ti crees que vai acabar o décimo tradicional polo determinal? Acabará tendo máis venda? Home, non sei exactamente como estarán as vendas, pero, sen dúbida, o efecto espallador do maquineto vai se impoñer, non? Isto estamos lo vendo, eu veño aquí xa onde hai uns anos e vexo como a listaxe cada vez aumenta máis e acabará polo menos tendo máis presenza nos medios o feito de mercalo en máquina. Ti que levas vindo moitos anos aquí, estás vendo que estreamos estes gráficos aquí cos premios fantásticos, os nosos compañeros grafistas, Óscar e demais, que fixeron un traballo excepcional aí. Tremendo, ocurre da persoa que está cos gráficos, grafismo. Para ter todos os ahora premios mismo está claros. Xulia Campo con eles, pero que fixo o traballo, que te mando un saludo arriba, como se foran os lentes aí arriba, pero os que fixeron o traballo de grafismo foi moi ben feito. Espectacular, bueno, un traballo tremendo. Mira esta pantalla colocación, mira. Efectivamente, que estamos aquí todos. Hai 4 planos por unha esquina, bueno, isto é tremendo. Jorge, ti falabas hai un momento das probabilidades de gañar algún premio, dicías que non son tan escasas como nos pode parecer, e imaginemos que teño varios décimos premiados. Cristina, nese caso, como teríamos que tributar? Por cada un deles individualmente ou poderíamos unilos? É por cada premio, entón os 2.500 van a estar exentos por de cada décimo, porque son por premio. Entón, nos lo van a quitar de cada décimo a parte proporcional, non hai forma de escapar. Non hai forma. Tens que dicir ao longo desta mañá algún segredo que non escoiten os inspectores de Facenda ni nadie para... Se nos toca, así... Se nos toca. Non sei, se nos toca... Xa che dixen que te contrataba, o gordo contrato. O problema é que os cartos que veñen da lotería pouca escapatoria teñen. Paraísos fiscais, xa non, agora. Sabemos que xa teñen todo controlado, xa pouco nos queda. Casi mellor o colchón. Ademais non queremos influir na audiencia para que empecemos estas cousas. No, por Dios, todo legal. Hai que facer as cousas legais, claro que sí. Sí, todo legal. Bueno, falamos das probabilidades de que nos toque algún premio, pero que pasa co gordo? Porque teño
teño eu entendido que é máis fácil que nos caiga un raio encima que nos toque o gordo da lotería de Nadal, Jorge. Isto é certo ou non? No, eu creo que o gordo exagerado. é un número entre 100.000. De feito, ti pensa, 3 cidades galegas típicas, Lugo, Santiago e Ourense, que andan polos 100.000 habitantes. Se os alcaldes desas cidades quixesen facer algún tipo de efecto publicitario, daríanlle un número distinto a cada cidadán, entón garantirían que o gordo lles iba a tocar. É dicir, como teñen 100.000 habitantes, máis ou menos, dámoslle a un habitante, empezamos polo 1, acabamos no 100.000. Estás dando unha idea boa, Claro, así bueno, habría é que titular. estamos falando cun científico matemático do mellorcino de España, o sea que non... Titular, aquí para o especial de Lotería de Nadal, pois teríades que nas 3 cidades habería un número. Entón, visto así, pois tampouco é tan complexo que che toque, non? Por exemplo, a quiniela son casi 5 millóns de posibilidades. Vamos ter que cortar porque nos imos en directo, que falamos hai uns minutos coa Cafetería Venecia e xa está a nosa compañera Belén Baños aí apostada xa falando con Óscar, creo. Moi bons días, Belén, de novo. Aí hai un premiazo impresionante, non? Pois a verdade é que si viaxamos do quinto da zona bella de Santiago a nada menos que o segundo na zona nova, no Café Venecia, na Rúa do Río, número 4.536, nada menos que 125.000 euros, o 10º Óscar de Toro. Como foi ese premio, como vendéchedes? Pois a verdad, vendeuse en ventanilla, un premio, non podo dicir que repartido porque por ahora solamente un, bueno, moi contento, moi ledo porque, bueno, despois dos anos que levamos repartindo sorte, pois moi contentos. Decir tamén, mostro isto, este é o de Nadal, o sea, o de Reis, perdón, non é o de Nadal. Non é o premiado, Este non é o premiado, pero si decirvos que efectivamente este é o 10º físico, donde tocou un papel feito por impresora, é un papel que cada vez ten máis adeptos porque está desbancando a ese 10º tradicional da Casa de Moneda Timbre, e como vedes tamén toca neste, non? Que iso tamén é importante sabelo. Digamos que noutro tipo de formato, pero que o premio é igualmente válido. Escoitábamos tamén por aquí que pode ser que haxa un belisquiño máis dun quinto, pois estamos apañando cuartos, quintos en Galicia, e por fin ese segundo, en 30 anos creo que levades pois como cafetería histórica de Santiago, nunca derades un premio tal. Bueno, a verdad que sí, somos conocidos polo café, pois ahora tamén un pouco por facer feliz a alguén máis, non? Sí que demos premios non de Lotería de Nadal, pero sí da Lotería Primitiva, de outros xogos de azar. De Nadal, a verdad que é importante este o primeiro, estamos moi contentos, efectivamente. Belén, gustaríame preguntarvos, vos que estades aí, se neste momento hai moito movimento, porque vemos que hai bastante tránsito de persoas, supoño que hai curiosidade, ganas de ir aí a celebrar, non? Pois moitísima curiosidade, a xente que está dentro tomando café, algunha cremos que xa está a brindar. A verdade é que Santiago se está a converter nos últimos minutos nun rebulir de medios de comunicación e de curiosos, porque só levamos belisquiños de quintos, pero agora este grande premio, este segundo, temos esperanza aínda do gordo, porque o gordo na capital de Galicia non toca dende o ano 2007, pero de momento dicir que estes 125.000 euros pois non está nada máis, porque aparte pois hai outros beliscos repartidos por outras zonas de Galicia. A Rúa do Río, ahora mismo vos digo que é un tráfego de xente e de curiosos impresionante. Iache dicir eso, que antes dixo, bueno, un premio Dime, son Xavi. 125.000 euros, que tampouco é tampouco. Que tampouco, 125.000 euros, pois xa andan para algo, non? Hombre, unhos buratiños pódense tapar, non? Pagar o que se debe e o resto que espere, non? Como digo o chiste, non? Pero bueno, aí está, sí, contento. Moita xente da que entrevistábamos aquí en Santiago nos dicía que de tocarlles algo, pois sobre todo viaxar con 125.000 euros xa da case para unha viaxe pois o longo da contorna da terra do mundo, non? Aproveitados. Fora de Galicia seguro, eso é seguro. Bueno, a verdade é que é un Pero que non bo viaxemos premio. moito fora de Galicia porque temos a esperanza. Aí quedouse nos congelada Belén, pero non é problema de cobertura, seguro, nada máis. Sí, despois retomamos seguramente esa conexión. Bueno, seguimos falando un pouco, se lles parece, de estatística. Falábamos desas posibilidades de que nos toque o premio gordo en comparación coa posibilidade de que nos caiga un rayo, Jorge. Sí, porque a posibilidade de que nos caiga un rayo, ti pensa, en Galicia hai 2,8 millóns de persoas e calcula máis ou menos cantos mortos por rayo hai ao ano. Entón, eu creo que é máis fácil que nos toque a lotería, estáse vendo. Claro, é moito mellor, ademais. Eso teríamos que preguntarlle aos de Galicia Noticias, que van ir despois de nós, porque aí hai moitos rayos e moitos sucesos, e que sabrán cantos rayos caeron en Galicia. No, pero é certo que comparado, por exemplo, coa quiniela, as posibilidades da quiniela son unha entre 4 millóns, 4,7 millóns, moito máis na difícil. primitiva unha entre 15 millóns, é dicir, a lotaría é un xogo
xeneroso, pero bueno, polo seu volume tamén, non? Como ten ese volume de vendas tan espectacular, porque creo que hai máis xente que merca a lotería que vota, se me apuras, non? Sí, alrededor do 75% das persoas entre a partir dos 18 anos, me parece. Mercan un décimo ou teñen décimo, non? Entón, isto é unha cousa que está afectando a todo o país. Por iso o interese informativo que ten isto, porque todo o mundo, ou por menos 3/4 partes da poboación, están agora mesmo pendentes de vos para ver se tocou algo. Pero realmente tamén é a parafernalia que se monta ao redor deste sorteo, porque realmente o sorteo do Lotería do Neno reparte máis premios, non? O sorteo da Lotería do Neno ten unha cosa moi curiosa, que é que, aínda que ten menor volumen en investimento total do Estado, reparte máis os premios e as posibilidades de que se toque paradoxalmente son maiores. Se na Lotería de Nadal é algo así como 5,3% de que se toque máis do que investiches, na Lotería do Neno é algo así como 7 e pico % de que che toque máis do que investiches. Isto é algo bastante salientable. O que pasa que o volumen do premio, bueno, digamos, o volumen, digamos, que se pon riba da mesa, se son 3.000 e pico millóns de euros o que se pon na Lotería de Nadal, creo que o na do Neno é como un terzo diso. Sí, pero é máis fácil que che toque. Máis doado, hai máis posibilidades. Bueno, neste punto facemos unha pausa tamén para... Non, unha pausa non, unha pausa non, que nos imos na conversa para irnos a unha conexión telefónica con Emiliano, que está en Ourense, na administración número 2. Moi bons días, Emiliano. Bueno, estás que xa non colles en ti mesmo, non? Segundo premio. Sí, a verdad que sí. Segundo premio. Segundo premio, sí. Xa escoitamos por aí moito balbordo, Pois sí, porque non é habitual que se den premios no Nadal tan importantes. Claro, cantos décimos repartistedes? Isto é un malo, que foi sacado por terminal, entonces solamente é un décimo. Un décimo. Non é tan mal, a que lle toque son 125.000 euros. Pois, de todas formas, ese vai nunha participación que vendemos repartido entre 100 personas, o cual van cobrar 1.250 euros cada un. O sea que xa sabes que foi repartido de maravilla. O sea, foi en participacións, o sea que é fantástico. En 100 participacións, sí. Moi ben. Bueno, moi repartido, polo tanto, supoño que estaredes xa de plena celebración, non? Pois estamos en elo, pero estamos pendientes de que salga o primeiro. Nós tamén. Nós estamos pendientes, Emiliano. E a que pertencía? Unha asociación ou que pertencía esos? Non, aos nosos clientes de aquí solemos facer unhas participacións a parte dos décimos que distribuímos entre os nosos clientes, e esta é unha delas. Que maravilla, máis repartido non pode ser. Claro, son clientes habituais, non? Claro, clientes habituais os premiados que de seguro han pasar por aí para celebrarlo con vos. Todos clientes habituales. E aparte estamos dicindo que 1.250 euros a cada persoa é unha alegría de Nadal impresionante. Impresionante, por lo menos para o turrón xa non vai faltar. Pero bueno, aí dentro de pouco estarán achegándose con moito champán, como lle gusta aquí a festa a miña compañera Laura, por eso digo. Eso mismo. Emiliano, canto tempo levades con esa administración? Pois con esta administración levamos desde o ano 81. Bueno. Mira, vou dicir unha cousa, Emiliano. A miña directora, que está ahora, que se chama Maribel, que é un pouco así rosmas, está me dicindo, non digas champán, como dixo, bebida espumosa. Espumosos galegos. Espumoso galego. Bueno, claro, temos que poñer en valor sempre tamén os produtos da terra, iso por suposto. Bueno, tamén hai cava galego, champán galego. Tamén. O sea, que pasa que non está enterada esta muller aínda. Bueno, polo tanto, hai moita emoción, moitas ganas de celebrar aí. Non sei se... Sí, a verdade é que sí. A verdade é que sí, porque non é habitual que se nos den estes premios por aquí. Claro, non derades un premio como este anteriormente. Non demos aí 2 anos un terceiro premio. Claro. Pero primeiros premios, é que en Ourense o primeiro premio nunca tocou. Entonces, cando sale un segundo, para nós é importantísimo. Vale, digo eu que se van todos os premiados, vais encher o local. Pois son 1.250 por persoa, dígalle. 5.000 euros. Perdona. Non, dígalle que son 1.250 euros por persoa. Por persoa, eso. Así que xa llevamos a información nos que estará posta galega, imagíname, e xa nos están vendo dicindo 1.250 euros por persoa. Emiliano repartiu máis que nunca. Emiliano, non sei se... Supoño que terán aí xa moitos medios de comunicación, compañeiros nosos, que andarán por aí desexando falar con vostedes, non? A verdade é que, bueno, vamos a ver, que eu estou a un tris de jubilarme, entonces quen é agora o responsable casi é o meu fillo David.
Ah, David. Eu que está ahora cos medios fora da administración. O sea, xa ten un encargado de medios, vostede xa ten un xefe de prensa, como quen dice, non? Pois sí, pois sí. Bueno, pois noraboa a desfrutar moitísimo deste día tan especial. Moitas gracias. E aparte de falar con vostede por teléfono, esperemos que nuns minutos ou ao largo desta mañá, que xa levamos casi 3 horas de programa, por certo, Laura, Sí, desde as 9 que podamos comenzamos. velo en imaxes, que cheguen os nosos compañeros e nos manden as primeiras imaxes con vostede falando. Emiliano. Un placer, gracias. Bueno, moitas grazas. Adeus. Gracias, adeus. Bueno, pois nada, Pois- era outro dos lugares onde repartiron sorte, Javi. Vou che dicir unha cousa, Laura. Baixo a miña pena, que teño unha pena grandísima, vou ter que despedir a Cristina Vendel, a nosa experta en tributacións, porque tedes que marchar. Moitísimas grazas por estar connosco. E xa sabes, o dito, nós imos ter unha conexión de 400.000 euros para ver como facemos. Nada, se toca gordo, me chamades. Por certo, vou te que temos chamar premio. porque 400... Un placer, premio. Cristina, grazas. O Premio. gordo, Cristina, non te vayas, temos Cristina, o non te gordo vayas. no Teatro Real. 4 millones de euros. Aí está, 11:57 minutos da mañán. Tivemos que agardar ata este momento para coñecer o gordo do sorteo e tiveron que ser elas as mesmas que cantaron o gordo o ano pasado. Aí están Lorena, Nicole, as rapazas que neste momento poden presumir de selas que cantaron este gordo. Aí teñen o número, aí teñen a bola da que estivemos agardando toda a mañá, 66.513, Número o primeiro premio. 66.513, premiado con 4 millones de euros en cada serie. O gordo, 66.513, 4 millones de euros. Aí o teñen. 66.513. 4 millones de euros. 66.513. 4 millones de euros. Aí está o gordo da lotería de Nadal, 66.513. De momento parece que este número vendido íntegramente en Madrid, e aí teñen a reacción do Teatro Real aplaudindo de momento nas pantallas. A única cidade, a única provincia afortunada é a provincia de Madrid co 66.513, 4 millóns de euros a serie, 400.000 euros o décimo, número que neste momento parece que sae outro número, o gordo íntegro en Madrid. Bueno, Lorena y Nicole. Lorena e Nicole teñen a suerte hoxe. Un dos quintos premios. 60.000 euros. E así vai ser este final do sorteo. Xuvia de premios, aínda temos que coñecer 4 quintos e un terceiro. Nicole e Lorena, as rapazas que cantaron a terceira táboa, están cantando a sétima. Agora este número, 70.264. Número 70.264, premiado con 60.000 euros en cada serie. Quinto premio, 70.264. Aí teñen as rapazas. 60.000 euros. 60.000 euros. Hai que ver como estamos, non saímos dun premio, entramos noutro, acabamos de cantalo gordo, vendido íntegramente en Madrid, e xa estamos con outro quinto premio, a ver se este está máis repartido, pero parece que non, que vai íntegramente para Valencia, o 70.264. Luis, estamos moi contentos porque quedamos un pouco chafados aquí ahora mesmo, Estamos moi contentos por madrileños. Nos tamén. A reacción do Teatro Real xa non sei se a pudestes comprobar como aplaudiu especialmente o premio despois de coñecer que quedara íntegramente en Madrid. Pois non che quero contar a nosa reacción aquí cando saliu o primeiro, gordo. Cando soupemos que era en Madrid todo... Seguro que parte puido viaxar a Galicia. Sobre todo se houve algún galego que pasou pola administración número 32 de Madrid, polo Paseo da Esperanza número 4, e puido comprar este número, este 66.513 que venderon íntegramente, un por un,
todos os décimos das 165 series nesa administración número 32 do Paseo da Esperanza número 4 de Madrid. Bueno, por sorte para os madrileños. E nós esperemos por outro premio, por o terceiro, a ver se nos toca a nós e os que quedan os quintos, que ainda quedan 4 quintos todavía. Ainda quedan 4 quintos e ainda queda ese terceiro de €500.000. Claro. Bueno, temos unha conexión telefónica neste momento, imos a Vocación para falar con David nunha administración onde venderon o segundo premio. Un restaurante, perdón, non é unha administración de loterías. Moi bons días. Hola. Bos días. Que bueno, tal? que tal? Estarás contentísimo, segundo premio, porque o primeiro xa se foi o Gordo, xa se foi para Madrid, o segundo aquí en Galicia. E ti canto vendeche? Pois acabo de confirmar ahora ca delegación de Coruña que ao final só vendín, como sacamos de máquina, só vendín un décimo. Ollo que temos outro premio. Paramos porque sale outro premio. 78.748. Terceiro premio neste momento. 78.748. 500.000 euros. Terceiro premio, €500.000. ¿Cómo están estas rapazas? ¿Cómo están Lorena, Estefan e Nicole Valenzuela repartindo premios? 12 e 2 minutos e é que non paran. Aí teñen o terceiro premio. Número 78.748, premiado con 500.000 euros en cada serie. Ai, de cantos cartos falamos? 500.000 euros para ese número 78.748. €500.000. Aí están as rapazas cantando o número e o Teatro Real de Madrid aplaudindo este terceiro premio. Luis, dinos que tocou en Galicia. Pois podemos dicir que venderon íntegramente o premio, pero non en Galicia, nunha localidade de Navarra, a de San Adrián. Estes premios, que estes parece que sí se venderon íntegros. Bueno, pues vamos a facer. Navarra, 78.748. Aquí estamos esperanzados, Luis, que ahora os cuartos ou aos 4 quintos que quedan digas que foron todos en Galicia. Eu por min imaginamos que estás deseando. Se dependera de Luis, claro. de seguro que viñan todos por aquí, non? Bueno, alegrámonos tamén polas... Estes gordos podían estar un pouco máis repartidos, a verdade é que sí, Sí. Bueno, hai que lembrar que en apenas cuestión de minutos, con 2 minutos de diferencia entre eles, saíron o premio Gordo. Ás 11:57 o Gordo. Exactamente. O quinto que cantaron ás 11:59 e o terceiro ás 12:02 minutos. Estas nenas foron, pero como vamos. As nenas que nos dicía Luis, Lorena e Nicole, que están repartindo moitísima sorte, estarán moi felices, non? Bueno, temos por certo a David que sigue agardando para falar con nós. Estábamos falando con él dende ese restaurante de Vocación. Contanos como estades vivindo esta xornada. Moita emoción, non? Pois sí, a verdade é que levamos un rato que os teléfonos non paran de sonar. A pena é que só vendemos, me acaban de confirmar a delegación, un só décimo, pero bueno, a persona que o teña, pois seguramente que estará moi contenta. Oiche, David, además escoitando agora que tocou o Gordo en Madrid, o terceiro non sei onde foi, en Valencia, e o quinto en Navarra, está moi ben un segundo premio, 125.000 euros. Non está nada mal. Unha pena que non tocasen esos premios aquí, pero bueno. Sí, nos estábamos aquí rogando, pero non foi posible. Enseguida teremos que comezar a falar de saúde, non? En algúns puntos de Galicia. Sí, seguro que sí. Bueno, pois nada, moitísimas grazas, sobre todo a celebralo e a ver se sabe quen foi a persoa afortunada. A ver si sabemos. A ver Por moitas grazas, David, e que sigan tocando esos quintos, polo menos. Polo menos. Vale, gracias. Venga, gracias. Buen día. E ahora sí que temos que volver aquí con Cristina, porque deixamos antes que despedíamos, que te marchabas, pero tuveche que pararte, porque claro, Gordo, terceiro, quinto. Eu dicía, quédate, porque se acaso xa negociamos aquí o porcentaxe. Pois moitas grazas, Cristina. A vos. Un placer. Desvelaste tantas cousas desta xencia tributaria e todo o que temos que facer, todo legal e moi ben. Moitas grazas. Gracias a vos. Bueno, seguimos falando de estadística e de números. Jorge vai decir apuntar aquí. Unha cousa importante, a ver... O número este rematou en 13. Exactamente. Vale, que é un número fetiche, o número 13. É un número moi demandado. Cantos números do sorteo rematan en 13? Pois 13 é un número que é 1 en 100 de 1 a 100. Entonces hai 1000 números que rematan en 13.
1000 números. Eu sospeito que os números que rematan en 13 deben ter unha presión de compradores moi alta. Sí, en algúns lugares, de feito, están esgotados. Claro, entón sintúo que nos sitios onde hai máis venda, por exemplo, en Barcelona, Madrid, moitos dos números acabados en 13 rematarán. Por tanto, non me sorprende en absoluto que ese número estea íntegramente vendido en Madrid. Eses números fetiches, porque debe ser posiblemente o maior fetiche, non o 13. Claro. Bueno, é un número fermoso, é un número non moi alto tampouco. Divisible entre 3. Pero aparte foron, sí, bueno, este foi o máis alto. Hai uns anos, creo que os números ian ata os 65.000 nada máis, porque a lotaría foi ampliando os seus números. Claro. Entón este número creo que nas estatísticas debe ter moi pouca posibilidade, porque creo que eran hasta 65.000 ata uns 20 anos ou así. Por tanto, este número era inexistente daquela. Bueno, estáse confirmando que non existen ni números feos ni números bonitos. O sea, que non existen ni números feos ni números bonitos. Ahora sí, o que é o reparto xeográfico das vendas sí que se vai a ver alterado precisamente polo mundo no que vivimos, no cal o 13 nos supón algo distinto e, polo tanto, insisto, eu aposto que se fixese unha análise das ventas dos números rematados en 13, deses 1000 números rematados en 13, veríamos que está moi concentrado en grandes núcleos urbanos. Claro. Bueno, imos neste punto facer unha conexión en directo con o noso compañeiro Alberto Mancebo. Ese equipo xa se desprazou ata Neda, onde repartiron parte do segundo premio con número 4536. Así que imos ver se podemos falar con eles, que están xa ali na administración. Alberto, moi bo día. Pois Alberto Mancebo non nos aparece. Está entrevistando o lotero. Bueno, seguimos falando con Jorge. Mira, Jorge, puxeches gafas vermellas para chamar os quintos premios, pero non te vou deixar solo, porque eu tamén vou poñer outras gafas solo neste momento para decir os dous queremos chamar os quintos premios. Queremos chamar os quintos premios. Ademais, as rapazas estas... Non nos están pinchando porque nos están vendo, pero no momento que nos pinchen van a decir, pero estes dous están... Habrá que preguntarle a Luis Ramos, porque creo que as rapazas estas xa deron o gordo 2 anos antes, tamén o ano pasado. Comentouno antes Luis, non sei se entendín ben, pero si o ano pasado polo menos deron tamén o premio gordo. A min sonanme tamén, o pasa que debían ser máis pequenas, porque claro, aquí van medrando, non? Sí, a verdad que a rubia é moi espigada. Si non, pero van medrando, porque ves algún que repite, e ves que, claro, que cando teñan 10 anos, pois cando teñen 12, aumentaron de tamaño. Vamos vendo como medran os nenos de San Ildefonso. Por certo, que o director dese colexio tan mítico se xubila este ano. Vaya. Bueno, xa se xubila? Xubílase. Bueno, pois que desilusión. Bueno, igual ven outra persona e xa moderniza a historia. Fan un adestramento, porque isto é bastante complexo. Pensade nese bombo, o gordo, que pesa 300 kilos, isto é como 3 cuchos dos vos, meterlle as 100.000 bolas dentro. O sea, o fulano que está metendo a bola unha a unha, ten que haber un notario, isto é tremendo, non? 100.000 bolas, isto é desesperante. Mira unha pregunta, que eu son un pouco así hoxe. Perdón, que vamos a ir con Alberto Mancebo. Alberto Mancebo, moi bo día, está en Neda, onde repartiron un segundo premio do 4536. Bo día, Alberto. Efectivamente, o 4536 que apuntei aquí na man, non vai a ser que se me esquecera porque é un número importante para aquí, para Neda e para Ferrolterra, que non lle gusta nada o gordo, nin os premios do premio especial de lotería de Nadal pois caer nesta terra, pero desta vez si o fixo con ese segundo premio. Temos aquí xusto a carón a persoa que resenta o bar La Flor de Mayo. Jorge Basoa, bos días. Buenos días. A ver, que pasou aquí? Cantos décimos vendeu vostede deste número? Parece ser que se venderon 3 décimos do número 4536. Conteme, eso cantos cartos en cantos se traduce? Pois son 125.000 euros por cada décimo xogado. Aquí a xente de Neda gustalle moito xogar a lotería? Bueno, vai animándose, porque estos décimos que temos nós, hai moita xente que é reacia a compralos, porque como son novos e a xente pensa que estamos vendendo outras cousas que como se non foran legales, pero que a xente se anime, porque o único que cambia é o aspecto físico. O resto son tan legales tanto uns como outros. Porque a xente costalle eso de collelo papeliño e que non se so boleto, non? Efectivamente, a xente é un poquinho reacia a acostumbrarse a que non son os décimos de toda a vida, pero isto vai evolucionando como todo e espero que sea unha boa publicidade para o negocio, máis me alegro moito os clientes que lle podían haber tocado. E non sabe, non ten nin idea, claro. Non teño nin idea, teño na miña idea, sei dunhos clientes que son clientes de todos os días
que lles gusta moito o 36. Ojalá lles hubieran tocado, estuveron por aquí pola mañá. Atención, eso xa é unha pista, Lle gusta moito o 36, pero non che podo decir, ojalá sean eses. Mira, esperemos que non teñamos que quedar aquí toda a mañá, porque eso significa que se repartiron moitos máis cartos noutra zona cercana. Pero a ver se aparece esa xente, podemos entrevistala. Eles xa viñeron a votar os boletos de día. Xa estuveron aquí. Estuveron antes de que tocara o premio. De todas formas, como se sinte vostede por ter vendido un premio así? Un día maravilloso. Cando vin po negocio, bueno, cando me levantei pola mañá, se lle dixen a miña muller que se puxera guapa, que hoxe iba a ver a televisión. Vai vir a televisión, que vai vir a televisión. Pois aquí estamos. E aquí estamos. E cando baixei, aos clientes que estaban pola mañá, lle dixen, idevos para a casa e poñedevos guapos que vai vir a televisión de Galicia hoxe. Efectivamente. E así foi. Efectivamente, mira, a Ferrolterra non lle gusta moito isto dos premios do premio especial de lotería, do sorteo. Que pasa aquí con isto? Non hai sorte? Esperemos que veña moita máis. Pero bueno, fai faltiña, verdade? Sobre todo na zona. A cousa está moita crisis, notase bastante, non hai moita alegría. Espero que con isto unha pouquiña veña ao que lle tocou. E bueno, espero que veñan moito máis premios que non só a mí. Pois Jorge, moitas grazas por atendernos. Gracias a vosotros, encantadísimos. Pois aí queda ese 36, o 4.536, segundo premio e 3 décimos vendidos aquí en Neda. Pois moitas grazas, Alberto. Estamos falando xa de palabras maiores, Laura, porque son 375.000 euros o que repartiu este señor en Neda. Casi nada. Bueno, estaba moi emocionado explicando Hombre, que claro, que son tempos de crise, que iso pues, pode lle dar unha alegría grande á xente que o necesita. Desde logo sempre supoño que fai moita ilusión repartir un premio dese tipo nunha administración. Ademais, tiña clarísimo que hoxe iban ir ali os medios de comunicación, a Televisión de Galicia. Tiña claras as probabilidades. Guapo tamén te fixeche ti coas gafas. Eu creo que temos que chamar os o do 36 tamén, bueno, pode ser o seu chiste, pero xa que falamos de terminacións, lembremos que todos os números que rematan en 13 van a ter un premio de 1.000 euros, es decir, 5 euros por cada euro que investiches. 5 euros por cada... Estamos falando de 1.000 números que van a ter premio, non? Claro, 1.000 premiados máis aí. A devolución, lógicamente, por premios que acaben en 3 tamén, non perdes nada. E isto, bueno, pois se chama xe do número 13. Eu non sei se a partir de agora o decidimos ver distinto. Non sei estatísticamente cantas veces rematou en 13. Igual Luís aí en Madrid xa sabe algo. Sí, non sei se temos ese dato por aí nas nosas chuletas. Non o teño, o 13. Bueno, pode ser que sí, Pero bueno, ahora falamos de moitísimos cartos. Pero aparte dos premios grandes, mira, teño aquí ese a probabilidade dos outros... O Gordo nunca terminou no número 13. Anda. Nunca, é a primeira vez. Sí, señor, nunca terminou no número 13 o premio Gordo da Lotería de Nadal. Pensei que xa tería ocorrido, porque en 200 e pico anos dá hai marxe para que toque... Ti estabas convencido de que tocaran 13 xa. Pois mira, non tiña ese dato, non tiña ese dato. É unha cousa que hai que tuitear, está alguén aí co Cancelo, le lembremos Lotería de Nadal. Pero retuitear ou rechouchear, será? Rechiar, como é? Rechiar, chío en galego rechiar. Pero a persoa que está rechiando agora mesmo aí no Cancelo Lotería de Nadal, por favor que diga isto, é a primeira vez que toca en 13, non sabía. Imos ir, Jorge, a Mazaricos, porque temos ali outro dos premiados. Moi bo día, como se chamaba? Non sei o nome da persoa coa que imos falar, pero de seguro que se presenta. Que tal, bos días? Hola? Hola, bos días. Hola, bos días. Victorino, me din que se chama vostede, non? Sí. Que tal, Victorino? Moi bos días. Ben, moi contento. Como están? Moi contento. En Mazaricos tamén o segundo premio. Sí. Xa sabes cantos décimos vendeu? 250.000 euros. Exactamente. Bueno, como se sinten aí? Supoño que moita ledicia, non? Ben, moi contentos, esperando a ver se aparece o agraciado. O agraciado ou dous agraciados, non? Ou dous agraciados. Saben quen pode ser? Teñen algunha idea? Nin idea, porque levase vendendo lotería desde julio, entonces é moi complicado. Claro. Vendeche por terminal ou foi por terminal, ao azar, sí. Que tipo de público teñen normalmente? A súa clientela, non sei se é xente da aí da zona? Pois algo de todo, no verano moita xente de pasada, e agora xente de por aquí, normalmente. Claro. Moitos turistas tamén, non? Que se achegan por aí a conocer esa zona durante as vacacións. Sí, exactamente. Bueno, moita emoción, ganas de celebrar. Se é alguén da zona, emprazámolos a que se acerquen por aí para celebrarlos xuntos, non? Exactamente, aquí estamos, esperando.
Non sei se repartiron algún premio deste tipo en edicións anteriores do sorteo. Non, é a primeira vez. É a primeira vez. E imaginaron, supoño, moitas veces este momento, non? Sí. Viñeron tamén vestidos xa así guapos, como nos decía outra persoa de outra administración, un pouco con motivo deste día, por si ian os medios? Non, en principio non. Bueno, pois moitísimas grazas que, bueno, ahora que se salgan máis quintos, eso sí. Os 4 quintos que quedan por tocar, que se caigan aí tamén. Exactamente, non hai mellor publicidade. Pois moitísimas grazas. Noraboa. E agora neste momento, Laura, volvemos a Santiago, a Cafetería Venecia, con Belén Baños, porque nos vai contar Belén Baños que Seica na Cafetería Venecia, que tamén a Administración de Lotería, están vendendo as terminacións do Gordo as que máis venderon, 290.000 euros. Non sei se temos aí. Hola Belén, bons días de novo. Hola, pois exactamente, Xavi, son que reparten aquí dende Santiago, dende a Cafetería Venecia, outros 230.000 euros, porque tedes, Óscar de Toro, nada menos que as dúas últimas cifras do Gordo deste ano. Efectivamente, pois nun número que todo o mundo sabe, que xogamos todo o ano completo, que é o 39.113, temos esas dúas últimas cifras, que claro, non por volumen individual, sino en volumen colectivo, son 230.000 euros. A verdad que é moi contento tamén, porque é moi repartido, en participación de 5 euros, 7 traballadoras, xente de toda a vida e que leva xogando máis de 30 anos. Tamén teño. Eso que dicíamos, o importante se cadra ese volume, o maior de Galicia, 230.000 euros, pero certo é que estamos especialmente contentos porque vai a ser moitísima xente a que leve un anaquiño para a súa casa, veciño, xente de Santiago de Compostela, turistas, peregrinos, e co aliciente engadido de que levades 3 décadas xogando ese número por algo en especial. Home, a verdade é que sí, aí tocaches un poquinho a fibra. Vamos, este é un número que xogaba meu pai toda a vida. E de feito a ilusión dele era que tocase este número, pero non porque lle tocase a él, sino porque sabía que iba a ser moi repartido, non? A desgracia que xa non está para velo, pero a verdade é que é un homenaxe póstumo genial para él. O sea, que o 10º que él xogou toda a vida, ese número completo, pois fora repartido entre a xente que él quería, que eran os seus amigos e clientes de toda a vida, non? Entre a xente da rúa, máis en billetes desos físicos, tradicionais, nesas participacións dos que estamos afeitos, ainda que agora as novas tecnoloxías, como víamos, pois tamén vos deixaron nada menos que esos outros 125.000 euros, pero nese caso xa pois dun segundo premio, pero en, digamos que de máquina, non? Que estamos menos afeitos, e xa vai para unha única persoa que de momento descoñecemos pois quen é. Sí, son en un 10º pois físico como este de impresora, 125.000 euros, que, bueno, que cada vez, evidentemente, a xente está perdendo ese medo, cada vez menos, e a xente está xogando máis porque, vulgarmente falando, entra no bombo como todos, non? Belén, leva unha mañá fantástica aí. Todos son casos que están entrando aquí na cafetería. A verdade é que, aínda que non puidemos beliscar nada desa parte do Gordo, en Santiago xa non temos Gordo dende 2007, o certo é que con eses quintos, sobre todo con ese segundo, e agora con estes 230.000 euros, grazas ás terminacións pois do Gordo, ás veces non nos fixamos de primeiras niso nas terminacións, porque estamos sempre pendente dos premios máis fortes, non? Pero nesta ocasión, pois ese remate do primeiro premio do sorteo extraordinario da Lotería da Nadal, pois é o que máis cartos nos deixa aquí en Galicia, concretamente dende Santiago de Compostela, espallados por toda a cidade, pero tamén por toda Galicia. Bueno, moitas gracias, Belén. Noraboa tamén a Óscar da Cafetería Venecia. Bueno, unha historia fermosísima, ademais, a que nos contaba, moi emotiva tamén. E agora imos a Carballo. Estamos con Jesusa, que tamén caeu aí o segundo premio. Moi bons días, Jesusa. Hola, bons días. Bos días. Bos días. Oye, moi pouquiño, Berramos se fai falta, que temos folgos para berrar, que ainda que levamos aquí 3 horas e pico. Bueno, moi felices, non, de repartir parte dese segundo premio. Pois sí, a verdad que sí. E xa sabe canto repartiu? Un 10º, parece ser, que me chamaron da administración. Un 10º que son 125.000 euros. Eso mismo, sí. Jesús, a cantos anos levan nesa administración? Perdón? Cantos anos levan con esa administración? Sí. Pois ahora mesmo non lle podo decir porque non... Nos están dicindo que é un bar. Non me sido sorpresa, non estaba preparada. Non se preocupe, pero supoño que leva moito tempo con ese bar, e non sei se algunha vez repartiran un premio da Lotería de Nadal. Non, é a primeira vez que damos un premio así grande. Un premio tan grande, ademais. Eso sí. Pero non ten ni idea quen lle vendeu. Pois non, porque por aquí hai un sitio de paso que vai a carretera de Carballo a Santiago, entonces
non sabemos a donde foi parar. Pode ser calquera. Eso, pode ser En canto a chamen, vostede nos chama a nós. Claro. Están preparados para celebrar? Bueno, a ver se aparece o ganador. Si, vostede non saque a bebida espumosa galega por se acaso non a saque mentre non cheguen o agraciado. No, de momento ahora estamos un pouco máis tranquilos. Foi moi repartido, entonces... ¿Cómo se enteraron? ¿Cómo se enteraron de que repartirán esa parte dese segundo premio? A min chamaronme aquí de Radio Nacional, porque eu non estaba mirando a tele nese momento. Pois moi mal, Jesús, tiña que estar posta na galega, usted. Perdón? Que tiña que ter posta a Televisión de Galicia. Sí, pero non podía. Bueno, está de loterías, pois estaba facendo outras cousas, como iban moi lentos os números. Xa verá agora, despois de falar connosco, canta xente se chega hasta aí. Perdón, mire, parece ser que aí que sal Bar Nino, na pantalla Bar Lino. Bar Nino, pois xa lle dicimos ahora que cambien eso que está salindo aí abaixo. Eso, que poñan ben, porque xa leva moito tempo. Sí, no, hai que dicir Bar Nino. Pois xa dicimos aí, Xulia Campo, Bar Nino. Lino. Lino. Bar Lino. Moi ben, por moitísimas gracias, Jesús, e noraboa. Gracias. A ver se lle toca un quinto agora, que quedan 4. Vale, a ver. Noraboa, e sorte. Hasta logo, Jesús. E nos seguimos con Jorge porque nos ten que falar tanto de números ahora mismo que xa estamos toleando. Unha conta rápida, porque claro, cantos anos hai que leva o sorteo da lotaría? 200 anos. 1812. 205 sorteos van. 205 sorteos. Pois claro, eu estaba votando a probabilidade de que en 205 anos, máis ou menos, non teña saído o 13, era moi baixa, era do 13%. É dicir que, tras 205 anos, a posibilidade de que caera o 13 unha vez era xa do 86%, non? Tiña que... Por tanto, extraño, xa tocaba, non? Xa que tocaba, non? Pero mira, bueno, é unha conta rápida, se alguén que a mellor me encontra un erro, pero creo que así... Vouche dicir unha cousa, moi mal pola túa parte non facer este cálculo antes. Tiña que telo feito, porque non saber que eso te tocaba o 13... Tiña que tocar. Sí, porque son 200, claro, a xente ten que decatarse. Temos 100 números, 100 posibles terminacións, non? Levamos 205 anos, entón a xente xa máis ou menos intúe que é moi posible que, home, esa calquera tipo de terminación de dúas cifras fose saindo. Claro. Ti imagínate que te está vendo un amigo teu que é o mellor científico do mundo, Steve Hawking, está vendo este programa e dice, este Jorge Mira non botou este cálculo. Que vas a pensar? Claro, pero que non vai pensar, porque como dixo Laura, porque un sabía que sí, ese dato é moi chamativa. Os dous tiñamos ese dato que estudiamos os dous xuntos. Pero mira, pois sí, máis ou menos así a ollo, se non me metín a pata... Sí, hai unha serie de terminacións entre las o 13, tampouco hai nunca terminou o gordo en 09, en 10, en 21, en 25, en 31, 41, 42, 43, 51, 54, 59, 67, 78 e 82. Ese dato vamos a deixar, Tati. Sí, pois eu creo que é máis ou menos así. En 205 anos a posibilidade de que toque esa terminación é do 86%. E agora falando xa máis cousas serias, a parte dos premios gordos que che dicía, en terminacións como o do Bar Venecia, repártense moitos cartos. Claro, terminacións, claro, por exemplo, fixadevos, bueno, primeiro, segundo, terceiro, non? Claro, sí. Aqueles números que rematen nesas dúas cifras automáticamente teñen un premio de 1.000 euros. É dicir, 5 euros por cada euro que investiches. Sí. Claro, isto é o que dispara tamén a xenerosidade da lotería de Nadal, non? Claro. Estamos falando de que, desta maneira, claro, todos eses números que rematan en 3 xa se devolven. Entonces, esa capacidade de devolución é a que fai que a xente, todo o mundo tiña algo, non? Que por lo menos recuperei o que metín. Sí, e as pedreas que están cantando continuamente, esa música que escoitamos, ese son tan típico deste sorteo. Esta música provoca euforia. Sí. É dicir, a felicidade non está tanto en acadar iso, é o camiño cara a. Eu dicía a Laura esa ilusión. Cando éramos pequenos non nos acordabas deste soniquete, non sabíamos de que iba, pero a ilusión esa despois foi se trasladando cos anos. E de repente xa sabes o que é, dis, pois compro. É parte a ilusión, da paisaxe, a Nadal, as vacacións. É parte da paisaxe, este soniquete, a xente xa se lle pon os telexornais, o Galicia Noticias, ou se van ter un toque distinto. Sí. É o espírito do Nadal, non? É un pouco o pistoletazo de saída, non? Investimento en saúde, investimento en saúde. E aparte, toca así, 22 de decembro, dache tempo a comprar ou gastar hasta despois das Navidades. Ten cadrado co solsticio, inverno, o solsticio de inverno foi onte, sí, está ben, por certo. Unha data máxica. As 11:44 empezaba inverno. Ai, mira.
Bueno, hai datas tamén moi sinaladas que este ano marcaron un pouco as vendas de certos números, por exemplo, moita xente mercou un número en relación á data en que morreu David Bowie ou a chegada do Brexit. Isto de alguna forma influe tamén na estatística, nas posibilidades de que salgan uns premios ou outros, ou non ten nada que ver? Os números son improbables porque nese bombo están os números, bueno, hai xente que incluso se pon así en plan repugnante e di, bueno, o 88.888 ten máis tinta co resto, por tanto pesa máis e por tanto ten de caer para baixo. Bueno, non, é moito dicir xa, Están esculpidas con láser, pero bueno, podríamos entrar en matices, pero vamos, son equiprobables. En outro bombiño pequeno que están os números todos, por lo tanto é totalmente equiprobable. O que sí vai a influir, posiblemente, será no que falábamos antes, na distribución das vendas. Claro. Porque ese tipo de andrómenas fan que a xente se meta no rollo, entón merque máis, teña máis presión, e, por lo tanto, en sitios máis grandes vaise a mercar máis. Claro. Bueno, os números que nos dan para falar moitísimo, a verdade. Iba a preguntar eu, casualidades destes anos todos de lotería, 2 veces se repetiu o gordo. No ano 2006 e 1903, un mismo número. En 1956 e 1978, outro. Eso é unha casualidade. Bueno, a ver, a probabilidade é baixa, pero vamos, non é despreciable, non? Porque levamos, como acaba de decir Laura, 205 anos. Tamén é certo que isto é máis fácil porque ao principio, cando empezou a lotería, non había 100.000 números, había mellor 5.000. Claro. Ou había 3.000. Claro. Entón é fácil colexir que no primeiros 100 anos de vida do premio había tivo que haber unha repetición ou podía haber máis repeticións. O número de números, nunca mellor dito, que se foron metendo, aumentou. Eu acordo cando eran 60 e pico mil, depois pasou a 85.000, agora estamos en 100.000. Por lo tanto, hai 40, 50 anos, pois esas posibilidades de que tocase repetido eran máis altas. Non é moita, pero bueno, tampouco é despreciable de todo, non? Claro. Bueno, ademais tamén a xente cada vez xoga máis, supoño, non? Máis que na antigüedade, cada vez hai máis persoas e hoxe... Me gustou a antigüedade, sí, na época do terciario. No, máis que no ano 1812, de seguro que sí que xoga máis xente, e ademais, ano tras ano estamos aumentando as vendas, non? Aquí en Galicia daban antes o dato os nosos compañeiros... 61 euros cada galego, claro. Sí, pero a clave do marketing é facer un xogo que sexa proporcional á poboación na que vives. Por exemplo, na lotería primitiva, deseñan ese xogo para que a un país de 47 millóns de habitantes lle quede razonable, porque, por exemplo, se faz un premio que teña unha dificultade enorme, non tocaría nunca, ese premio morrería, porque nunca tocaría. Se faz un premio que toca moito, tampouco ten chiste. Entón, a clave está en sintonizar o teu premio para que toque, digamos, no ámbito que ti queres meter ese mercado, non? Por lo tanto, ese deseño é algo bastante interesante, non? Deseñar un premio para que aí funcione. Ademais, hai unha cousa moi curiosa, non? Ti imagínate que pos un premio que dea 10 millóns de euros se xogas. E ao mesmo lado pos un premio que dé 10 premios de 1 millón. Non sei se me estou explicando. Sí. A xente ante unha lotaría que tivese 10 premios de 1 millón e unha que tivese un premio de 10 millóns, optaría pola lotaría que tivese un premio de 10 millóns. Aínda que as probabilidades de que se toque serían maiores no outro, pero a xente ese efecto atractor de esa gran cantidade, claro. A nivel de marketing está estudado de que é máis chamativo. Bueno, está dando Jorge hoxe moitísimas ideas que hai que tomar nota delas. É que vou tomar notas e vou quedar despois a tomar un café con él para falar da lotería do neno, porque despois me vas dar os consellos para mercar aí. Bueno, pero neste punto temos que marchar tamén porque temos as primeiras imaxes dunha administración en Ourense, a administración La Perla, Mirlo Blanco. Mirlo Branco, deron parte dese segundo premio, así que creo que vamos ver as imaxes agora na celebración. Porque un segundo premio tamén está ben, xa dicimos, son 125.000 euros. Non sabemos, por décimo, non sabemos cantos venderon. Non sabemos, claro. O número era o 4.536, estámoslo vendo agora. Aí está vendo. Aí. Sí, segundo premio, colgando o cartel que, segundo dixo un dos loteiros, chega o momento casi, xa están preparados nas administracións. A impresión é rapidísima, xa para que poidan celebralo desde o primeiro momento. E a camiseta xa teñen preparada tamén, por como é a camiseta? Porque esas impresións vas comprar unha camiseta nunca che dan tan rápido. Bueno, son previsores, é un día importante. Nos dicía tamén outra persoa que se poñía guapo para unha xornada como esta por si lle tocaba un premio e se desplazaban os medios de comunicación ata ali. Eu creo que xa non te importa se estás guapo, non importa esa alegría que desborda dicindo a mí xa me tocou aquí, vamos. Bueno, todo o mundo está contento cando toca un premio, así pero ahora vamos a escoitar porque temos aí tamén declaracións, a ver que nos din desa alegría.
Foi vendido a unha peña de lotería que temos aquí na administración. Como se chama a peña? El Mirlo Blanco, como a administración, el Mirlo Blanco. Vale, cantas persoas? 100 personas deben ser. E tocan a 1.200 euros cada unha, a 1.250 euros cada unha. Que elixiu o número? Bueno, son muchos nomes. O azar, a suerte. Quitas o número e os que salen. A que paso por aquí xa, alguna peña? Bueno, non, pero chamaron. Bueno, ali tedes un, si queredes. Si él quere salir, aquel eche un. Eu que quero. Quere cobrar xa? Sí, sí. Vas a salir, No, a cobrar non pode. A cobrar non pode. Laura, dito e feito. Antes falamos por teléfono con ele e dixémoslle a ver se ao longo da mañá podemos che ver a cara. Porque además foi nunha peña. E 100 persoas tocoulles, 1.250 euros a cada un. A Peña Mirlo Blanco, que dixen eu que era unha administración, era o nome da peña que recibiu ese Mirlo Blanco, Peña premio. Mirlo Blanco, eso xa é o nome. Bueno, temos tamén que ir neste momento por conexión telefónica a Pontenova para falar con Orlinda, que se atopa nun bar onde tamén repartiron parte do segundo premio, creo. Mira, non te oigo. Orlinda, bos días. É que non te oigo, bos días, pero oigote moi mal. Nos escoitamos, si ves a televisión... É que moi mal te oigo. Facémosche por señas, si queres, desde televisión. Ti fala do que che tocou. É que te oigo como un pitido, non sei o que me dices casi. Espera que a ver se retomamos a conexión telefónica. Sí, temos algún problema para conectar con Orlinda. Falamos de seguido con vostede. E ahora seguimos... Colgo, me volves a chamar? Sí, chamámoste de novo outra vez, non se preocupe. Orlinda, que isto vai ser inmediato. Está Javier Delgado xa aí, o noso produtor fantástico, recompoñendo a situación. Pero nos seguimos con Jorge Mira, que nos ten que contar máis Hai cousas. que dicirlle a Orlinda que o que ten que facer é poñer a Tío Vega, darlle voz para que se oia no bar, por sinais. e tal, e así é máis fácil. Sí, sí, moito máis fácil. O que pasa é que é unha xornada así de moitos nervios, moitas emocións, É maravilloso. non hai problema. É un día bonito este, Por os a presentadores deste programa, eu claro, a ver, aquí a audiencia ten que decatarse de que tanto Laura como Xavier van votar aquí 5 horas ou 4 horas. Sí, desde as 9 da mañá xa entramos antes en conexión con vos días. Un día esta xente mexa ou non mexa, porque teñen que marchar ou non marchar. Auga deben, pero non sei. sei. Pero temos unha vexiga que aguanta. Claro, é unha xornada especial e faise con moito prazer, desde logo, non? Un día importante, ademais, no que non se deixan de dar noticias boas, cando normalmente estamos afeitos a todo o contrario, non? Aparte, unha cousa que tamén, se nos gusta a profesión, danos igual, gústanos e xa está. Podemos estar aquí 7 horas de chasa. Pero bueno, normalmente... Bueno, 7, o mellor sería demasiado, A maior parte das noticias son desgrazas. Claro, por eso nos gusta tanto este día. Teñen o seu punto tamén, As noticias así teñen o seu punto. Profundas, non de profundidade política, de... Claro, por eso iba a dicir, grandes sucesos trascendentes. Bueno, pero este é un... Atención, que temos un novo premio. Outro quinto. 91.917. 60.000 euros. 91.917. 60.000 euros. Pois a ver se volvemos ás andadas, se volve ser un premio moi repartido ou quedamos en esa liña que estableceron Lorena e Nicole e se vendeu íntegramente en algunha localidade. Que tensión agardando, verdad, a ver onde saliu. Número 91.917. Premiado con 60.000 euros en cada serie. Pois aí está ese número, 91.917. 90.917. 60.000. Luis, danos esa boa noticia. 91.900. E imos ver onde viaxou este número tan alto, 91.917, número que coñecemos ás 12 da mañá, 34 minutos. A ver se volvemos ás andadas, é un número moi repartido como foron casi todos en este sorteo, agás os 3 que saíron en 5 minutos. E efectivamente, están dicíndonos que en moi Santiago. repartido. Ollo que en Santiago sí que se vendeu unha parte deste número, tamén en Lleida, en Zaragoza, en Cádiz, en Murcia, en Madrid, en Cáceres, en Alacante, pero sabemos que en Santiago de Compostela, en algunha localidade, venderon parte deste 91.917. De momento son estas as localidades afortunadas con este quinto premio e quedan aínda outros 3 quintos por saír. O sorteo non rematou, seguen saíndo premios. Os quintos que quedan en Santiago de Compostela venderon parte deste 91.917.
917. E recordamos que ese premio, Luis, son 6.000 euros o décimo, 300 euros por euro, 60.000 a serie. Así, de momento parece que son estas as localidades afortunadas, non hai máis. O sea que na Coruña, provincia da Coruña, agraciada de nós. 6 localidades dá que pensar que foi un bon belisco para Santiago de Compostela. Bueno, verémoslo próximamente, nos seguintes minutos xa teremos todos os datos dese quinto premio que saía, o 91.917. En este momento retomamos a conexión telefónica con Orlinda, que antes non nos escoitaba, xa topa na Ponte Nova, e tamén repartiron aí parte do segundo premio, o número 4.536. Bo día, Orlinda, xa nos escoita ben? Bos días. Agora sí. Ben? Sí, agora bastante ben. Bueno, e canto repartiste de segundo premio? No, mira, foi un décimo de terminal. A 125.000 euros. Efectivamente. Bueno, como vos sentides? Aí... Home, contentísimos, olles, estamos recién estrenados. Ah, levades pouco logo? Nada, facemos o ano o 29 de febreiro, o 28 logo, porque o 29 empezamos, que foi bixesto. Ah, pois moi ben, empezaste con moi bo pé. É un bo comezo, polo tanto. Desde logo que sí, moi contentos, e que, bueno, que siga a racha, por supuesto. Por suposto, non saberás a quen lle vendeche. Pois non, porque isto por máquina vendeuse moita na zona toda, pero tamén moita xente de paso pa Asturias, pa Bilbao, pa moitos sitios. Claro. Entonces, estos fines de semana anteriores houve bastante xente de fora por aquí, porque había actividades, había unha feira de artesanía, había, bueno, moitas cousas, entonces, claro, está repartido, quen sabe onde. Pero non sabes a data en que vendeche, o sea, foi estes días, pues sabes no, seguro? Porque sabes que pasa, na terminal vanche soltando os números e realmente tampouco non sabes, porque últimamente as terminacións son moi... salen chungas, pero outras xa non, entendes? Non sei. Claro. Bueno, vemos que, polo que estamos falando ao longo da mañá con todas as administracións e os bares, nos din que a maioría dos décimos están a vender por terminal. Non sei se claro, hai tamén... que, bueno, quizá o mellor en puntos pequenos como este, pois é o máis ocorrido, claro. Claro. E xa empezou a chegar moita xente por aí? Véndese moita lotería tamén de equipos, de cousas de... Claro. Pero bueno, ao final, pois todo o mundo se acorda que ten que coller, e efectivamente, pois sí. E como se enterou vostede que lle tocou eso? Home, pois mira, estaba cociñando, tirei un salto de alegría. Non sei como estará o que cociñaba, pero vamos. Pero non tiraría o que estaba cociñando de alegría? Non, pero casi, porque estaba escoitando a radio. Ah, moi ben. Entonces estaba ca radio posta, que son, vamos, que a teño moitas veces posta. Como ten que ser a Radio Galega sempre. Que sí. Entonces aí foi cando, cando dixo a Ponte Nova, eu mesma non o creía, claro, evidente. Bueno, non sei se soñou algunha vez con este momento, cando... Pois sí. Sí, non? Pois sí, porque, bueno, hai unha anécdota real, non é anécdota, foi realidade. Eu ayer lle dixen ao meu marido, ponte, tráeme champán, enfría champán, que eu me vou a poñer de bonito pola mañá, que aquí vai vir a prensa. Polo tanto, acertei pleno. Pero bueno, non se pode poñer moi guapo, porque se ven o champán acabas mollado e pegallento. Eso presta a todos. Bueno, así que tiña claro vostede que iba a repartir un premio. Eu sempre tuve algo que me decía que sí. Foi un pouco meiga, Bueno. Sinceramente que sí, a verdad, sí, xa digo, tal cual como lo conto. Eu teño unha pregunta, xa lle mandaron a camiseta de segundo vendido aquí? No, vendrán. Vendrán, sí. Bueno, pois moitísimas grazas, Orlinda. Imos a publicidade agora mesmo. Que siga a racha. Igualmente, que gracias. Siga. Vale, moitas gracias a vos. Bueno, pois son as 12:43 do mediodía. Continúa ese sorteo extraordinario da Lotería de Nadal que arrancaba ás 9 da mañá. Lembramos que seguimos á espera de que salgan aínda algúns premios. Quedan 3/5 premios por sair. O premio gordo, o primeiro, dotado con 4 millóns de euros a serie, saía ás 11:57 e era o número 66.513. Mentres agardamos que continúen saindo os premios que aínda quedan, pois estamos falando de números e de estatística con Jorge Mira. Sí, estatísticas, bueno, están aparecendo feitos inéditos. Aquí, claro, cando estamos na publicidade, que fai a xente? Fala. Entón acabo de descubrir que as presentadoras do ano pasado deste programa están as dúas de licenza maternal. Exactamente. Por lo tanto, podríamos pensar que por o ano que ven Laura e Xavier van a estar embarazados. Eu podería estar.
a barriga xa me está salindo algo incipiente estas datas. Non sei se dá Un certo fertilizante deste programa. Temos bastantes probabilidades, non? Sí, parece que sí, non? Bueno, un saúdo... Bueno, eu non teño ninguna posibilidade. Un saúdo ás vas compañeiras a Por Vivi certo, Vivi e Almudena que estarán, sí. Bueno, imos cos números, por exemplo, cousas que queremos saber, esa xente que di, pois mira, quero un número pero que non teña dentro ningún número 3. Pois pode parecer curioso, non? Cantos números dos que están no sorteo dese bombo, non? Desas 100.000 bolas, cantas delas non teñen ningún 3, por exemplo. Bueno, pois é un problema desto de variacións con repetición, habría que coller os 9 números restantes e ver cantos números podes facer de 5 cifras. E Sánchez, máis ou menos, algo así como uns 50 e pico mil. Total, bueno, pues, ainda hai que andar escollendo, pero é posible escoller números que non teñen un 3 en ningún lado, non? Bueno, é que a xente é supersticiosa ás veces, non? E sobre todo cando se trata de xogos de azar, a ver que temos outro premio. Outro quinto, está claro. 60.000 euros. 60.272. 60.000 euros. Pois agora saberemos canto de viaxeiro quiso ser este número, este quinto premio. Aínda quedan 2 máis por saír antes de que remate este sorteo extraordinario de Nadal. Número 60.272, premiado con 60.000 euros en cada serie. Pois aí está, o 60.272. 12:46 minutos da mañán. E aí están Nazaret e Josué cantando este número, quinto premio, 60.272. 1:45 da tarde. Coñeceremos agora se este número, este quinto premio, quiso ser especialmente generoso con algunha localidade, quiso ser moi viaxeiro e se quiso recalar por Galicia. De momento que sabemos si é que viaxou a Barcelona, a Badaxoz, a Madrid, a Áraba, a Burgos, a Valencia, a Albacete, a Vizcaya e tamén a provincia de Almería. Ali estivo caeu en Roquetas de Mar. E parece que son de momento as localidades que venderon este 60.272, un número que en principio non viaxou a Galicia. Están nos dicindo que sí que tocou en Narón. Alguén nos dixo eso? Luis? Pois nas pantallas aquí do Teatro Real aínda non apareceu, é probable. Está saindo agora Córdoba, Cidade Real, Girona, A Coruña, Narón, efectivamente está na pantalla, terceira pantalla, así que debe ser un número moi repartido, como foron tamén os outros anteriores, tamén en León, en Málaga, Murcia, en Ourense, en Bardabás. Aí está, a última localidade que saía deste 60.272. Son números moi repartidos e lles leva tempo sair aquí nas pantallas. Pois bueno, estamos sendo afortunados en reparto de premios, son pequenos, pero en este quinto premio saíron en 4 localidades: Barbadás, Narón, Barro, en Trimo tamén. En Trimo. Bueno, Luis, que che parece se neste punto facemos unha recopilación e nos contas os premios que saíron ata o momento? De momento quedan por saír 2 quintos premios, non? O resto están xa fora. O resto está prácticamente rematado. Si o sorteo quedan efectivamente eses 2 quintos premios. Podemos falar así liñas xerais dun sorteo en que os premios están moi repartidos, viaxaron por toda España. Iso era así ata que iba xa casi ás 12 da mañá, que subían ao escenario do Teatro Real Lorena e Nicole. En 5 minutos decidían o primeiro, o terceiro e un dos quintos. Íntegramente en Madrid o 66.513, o gordo. Coñecíamos ese número ás 12 menos 3 minutos. Pouco despois, o terceiro, 78.748. Íntegro para San Adrián, en Navarra. Elas tamén cantaban un dos quintos premios, íntegro para a localidade para a cidade de Valencia. Outros premios, o segundo, 4.536. Os cuartos, 59.444 e 7.211.
E os números que foron agraciados cos quintos premios de momento, porque aínda quedan dous, son o 22.259, o 19.152, 39.415, 70.264, 91.917 e o último, que saía aquí no Teatro Real de Madrid, o 60.272. Bueno, pois moitas grazas, Luís. Volveremos contigo cando toque outro quinto premio. E agora seguimos aquí con Jorge Mira, que nos está desvelando tantas cousas que fantásticas, Jorge. Claro, eu, por exemplo, eu non xogo. Non xogas nada de Porque, nada. a ver, xogar é case perder. Iba a te preguntar, ti vas nos dar ese volco corazón de para que xogades se non vale para nada? Hai unha definición que permite avaliar a bondade dun xogo que é a esperanza, non? Que tes con un xogo. Por exemplo, aquí, imaginemos que ven a Mancio Ortega e entra por ventanilla e di, mira, neno, dame todo. Pon riba da mesa 3.300 millóns de euros que os ten. Claro, como moito gañaría 2.200 millóns tal, perdería, gañaría só o 70% do que investiu. Entón é un xogo no que en teoría perdes, non? Claro, está un pouco xa deseñado para perder máis do que se gaña, claro. Hai algúns casos de xogos nos que curiosamente eu creo que poderías chegar a unha esperanza maior do 100%. Por exemplo, unha destas que se acumula un bote nestas loterías primitivas e tal. Jorge, vamos a interrumpir. Despois seguimos con esto que está moi interesante, pero temos que irnos ata Coruña, conexión telefónica con la favorita administración e con Ana García. Moi bo día, Ana. Hola, bos días. Un cuarto premio. Sí. O sea, fantástico eso. Home, digo choeus, xa era hora tamén. Hombre, pero a favorita sempre ten moita fama de premio. Home, sí, gracias a Dios, somos os que máis vendemos lotería de Galicia. Por eso algo digo. será, non? E cantos décimos venderon? En principio, de momento, un, pero eu creo que hai algún máis repartido, Bueno, é moi habitual ver ringleiras de xente diante desa administración. Non sei se tedes algunha idea, algunha intuición para quen poido ir parte deste premio. No, porque sí sabemos que foi unha fecha de un nacimiento. A data dun Sí, nacemento. porque normalmente a xente, cando xoga na lotería da máquina, é unha fecha, e se é baixo todo, pois é porque é unha fecha de un nacimiento, normalmente. Pois ese nacemento veu cun pan debaixo do brazo. Bueno, de un nacimiento ou de unha boda, claro. No, de un nacimiento, Pois digo que ese nacemento veu cun pan debaixo do brazo, porque foron 20.000 euros. Sí. Bueno, sempre é unha alegría non dar un premio deste tipo. Pois sí, pero tamén é moita alegría o que todo o que repartimos, todo o que repartimos, porque en Casa Dios aí en Herbón repartimos 200.000 euros. Eso sí que é unha boa cantidade tamén. Pois sí, no estanco de Corcubión tamén. Que son, esos son de... Esos son das terminacións do segundo e do tercer premio. Bueno, máis do gordo, que tamén dimos moitísimas. O sea, que vostedes están repartindo, pero cartos a moreas. Pois sí, de verdad que sí. E mañán xa pagamos, Sí, creo que Jorge Mira quere facerlle unha pregunta. Dime. Doña Ana, xa que vostede, pois claro, é aí a dona da favorita, que é a que máis vende en Galicia, eu teño unha curiosidade. Dime. Vostede sabe cantos números distintos vende? Más ou menos. Te oigo mal, Jorge. Cantos números distintos pode estar vendendo vostede no sorteo de Nadal? Sí. Pois, home, se miro o listado, xa teño aquí diante o listado, pero él cree que vai decir algo de cantos son? No, se ela fixese a conta, non, de cantos números distintos vende, ela podería... Distintos, a ver, home, tiña que contalos, porque teño o listado aquí diante, pero podeche dicir que polo menos unos 10.000 ou 15.000, sí. 15.000 números distintos. Porque xa son números, A ver, hai números que temos a serie inteira, temos moitísimas de 165 billetes. Sí, pero quer decir números distintos, o sea, o 3.400, a ver, tiña o que 2.000... contar, eu se queres o conte pola tarde, xo digo. Estálle poñendo nun compromiso, Jorge, mira que vai poñer hasta nervioso. É un pouco en relación ao que falábamos antes. En relación ao que falábamos antes, porque claro, dona Ana, as grandes administracións, poderían botar a conta das posibilidades que van a ter de que isto que a lo menos un dos 13 grandes premios. Ai, Jorgiño, deixate de posibilidades. Conta que toque. A vostede favorecelle moito. Mira, se o mellor compras 20 billetes distintos e non che toca. E hai outro que compra un como unha señora que veo este día, que meteu en un décimo de 3 euros, dos xoves, e tocoulle
14.000 e pico. Iba máis contenta que eso, o sea que eso non ten nada que ver. Eu tamén confío no que di Ana, en fechas como nacementos, en datas de nacemento, datas de boda. Sí, esos son os momentos que se fan a máquina, Sí. Claro, hai xente que ten un pensamento máis científico e outra que ten un pensamento máis confinado á sorte. Que va, eso na lotería non vale, ó. Efectivamente, pero Jorge vai nos dar aquí unha teoría, porque é un dos mellores científicos matemáticos de Galicia. Na lotería non, bueno, si na lotería non hai teorías que valgan, ó. Pero, doña Ana, así que xa falábamos antes de xente que se preparaba co champán, dona Ana xa sabe que neste día, ela, polo que vende, xa ten que estar pois un pouco máis preparadiña para sair en cámara, porque ela sabe. Para que? Vostede sabe que lle vai a tocar. E temos aí outro quinto premio. A ver se vai a favorita, 20 minutos. Venga. Espérenos aí. Vale. 60.000 euros. Pois é o penúltimo premio deste sorteo, premio importante deste sorteo extraordinario de Nadal. Quinto premio, 1:05 da tarde. E aí está o número. Número 68.981, premiado con 60.000 euros en cada serie. 68.981. 68.981, o penúltimo dos premios importantes deste sorteo extraordinario de Nadal, un premio moi repartido por toda España, que quiso vender parte na localidade de Betanzos, na Coruña, tamén venderon en Madrid, en Toledo, en Lleida, en Barcelona, en Áraba, en Vizcaya, en as Illas Baleares, en Palma de Mallorca, pero de momento unha das localidades afortunadas é a cidade de Betanzos, na provincia da Coruña. Tamén venderon parte en Toledo, Murcia e nas Palmas de Gran Canaria. Bueno, nos están tocando en casi todos os premios, menos o gordo. E o terceiro, en todos os demais premios nos tocou en algún lado de Galicia. Bueno, o gordo con esa terminación que tiñamos aquí bueno, en Santiago na cafetería Venecia. Este premio, o penúltimo quinto premio que quedaba por saía exactamente ás 12:55 minutos con número 68.981. Bueno, estamos a... 60.000 euros a... Sí, 60.000 euros a serie. 6.000 o décimo e 300 euros por euro. Non está mal. Queda só un quinto premio por sair nestes momentos. Estábamos notando un interesantísimo debate. Estamos un interesantísimo debate con la favorita, con Ana, que creo que está ainda todavía con nós. No, sí, ademais xa lle podo dicir a Jorge os números distintos. Perfecto, fixo o traballo, agora a ver que dice él. Eso, porque... Espera, a ver, ¿dónde está? 8.000... Mira, en 20.000 billetes que nos recibimos, bueno, máis ou menos, son 19.000 e pico. Temos 4.000 e pico de números distintos. 4.000, claro. Xa empeza a ser algo... Vostede, cando sexa isto, ten que xa prepararse, poñerse guapa para o día este, porque lle vai a tocar, é posible que lle toque, non? Sí, seguro que sí. Con casi 5.000 números... con que lle toque os clientes xa me vale, Jorge. Bueno, claro, pero... Ela sempre vai estar guapa, Jorge, eso nunca se pode que decir. guapo, pois está. Claro. Pero a ela é normal que lle vayan as cámaras... Sí. Vostede van as cámaras bastante acotivo por aí, non? A mí sí, e ademais viña aquí un señor que era moi amigo noso, que era teu pai. Ai, mira. Si é de que vive, non, todavía? Si, hombre, si. Esperemos por moitos anos. De miña parte, que era moi amigo noso. Era moi de lotaría meu pai, si. Era moi de comprar lotaría meu pai. Si, era moi amigo noso, si, de aquí. Vale. Pois moi ben. Bueno, dona Ana, moitísimas grazas. Ainda queda un quinto premio, ainda pode tocar tamén íntegro. Ainda queda un quinto e, bueno, agora quedan as pedreas, que eso tamén fai vender moitísimo. Tamén, e despois, ademais, cando tocan as pedreas, a xente vai cobras e envistes de novo no loterio neno. Como que xa veñen algún que queren cobrar agora. Bueno, pois hasta as 3 da tarde non se pode, creo. Ata 6 da tarde. Hasta 6. Que non pase como ano pasado, que hubo unha cola que casi chegaba a Delicias e resulta que as máquinas non estaban colapsadas.
para cobrar. Que esperen ata mañá. Mañá pagamos todo. Que esperen ata mañá e mañá xa cobran eses cartos. Mañá pagamos todo, que dimos moitísimas pedreas. Claro, que esperen ata mañá para cobralos e xa de repente xa compran outro para a lotería do neno. Claro. Bueno, pois moitas grazas, Ana, sobre todo noraboa que o celebredes. Gracias. Bueno, neste momento temos tamén que ver unhas imaxes de outra localidade, neste caso fora de Galicia, onde tamén caeu parte do segundo premio. En Dos Hermanas, en Sevilla, imos ver as imaxes de celebración que foi un segundo premio, porque aparte de Galicia queremos ver tamén algo máis de... Claro. Home, melloran as nosas, pero temos aí que van salir nuns minutos e nuns segundos. Esperemos as imaxes de dos hermanas en Sevilla cun segundo premio. Aí están saltando. Esta alegría de todos os premiados. Moita xente nova, non? Vemos aí. Bueno, e parolles de chover tamén. El segundo, sí señor. Sí, non fai falta decir o número, xa estamos escoitando. 4.536. Por décimo, 125.000 euros. Bueno, e a imaxe da felicidade. Bueno, que hoxe vai ser o día da celebración total. Todo o día celebrando. Vamos ver imaxes. Xa o reiteramos mañá. dende os medios todos os anos. É o día da felicidade e tamén o día escoitamos a ver as da reaccións. A ver que reaccións teñen. Estoy contentísima de ello. La primera vez que dabas un segundo premio, un premio tan importante. La primera vez que doy un premio, sí. La primera vez, ¿te suena a quién se lo has podido dar? Porque ha sido un décimo electrónico, ¿no? Entonces... Es muy difícil saber a quién le ha tocado porque aquí la gente puede elegir números. Bueno, pois xa escoitamos tamén alegría noutros puntos de España. Sí, na localidade de Dos Hermanas en Sevilla, onde levaron parte dese segundo premio. Pero creo que premio. os nosos celebrámoslo con máis ilusión. Pero non sei, eles ten esa alegría que teñen, pero os nosos galegos, é como estamos máis parados, de repente, esa celebración é máis arroutada. Por certo, xa a dona Ana, co dato que nos deu, dicir que, por exemplo, a ela a posibilidade de que lle toque o gordo é dun 5%. Dun 5%, fixeches o cálculo. Sí, bueno, eso casi tirate porque ten casi 5.000 números, pues ten casi un 5% que xa non é despreciable, pero de que lle toque a lo menos un dos 13 grandes, claro, pues esa posibilidade xa é casi do 50%. Por eso lle decías que ela xa sabe que todos os anos nesta data ten que ir así guapa para atender os medios. Pero ela non está moito pola labor, decía, bueno, déxate de estadísticas. Pero xa é un volume moi importante, cando un empeza a barrerse a varios miles de números distintos, claro, xa te tens que poñer guapo, tens que ter o champán na neveira. Sí, hai que estar preparados. Porque se vai a vir Belén Baños... Belén Baños, Alberto Mancebo, Pedro Rielo, están todos preparados seguro co champán. Claro, isto é algo que ten que ter en conta. Aí está o último quinto premio, xa o temos. Último premio. 1 da tarde, 2 minutos, último premio importante deste sorteo extraordinario de Nadal. Media España celebra xa os premios. Tamén na sede socialista Ames, tocou Ames. Número 3.371, premiado con 60.000 euros en cada serie. 3.371. A Luis estamos recortando o rollo Luis Ramos porque xa nos dicen en Ames. Vas decilo ti despois tamén. Si, aí está o número 3.371, un número que veremos agora si se vendeu en Ames íntegro ou parcialmente. Esa información aquí no Teatro Real non a temos. Coñeceremos agora a listaxe oficial e a distribución territorial deste premio. 3.371. Viaxeiro, o número que se vendeu en Madrid, en Barcelona, en Alcácer, en Cádiz, en Granada, nas Palmas, en Alacante, en El Ejido, tamén en Ames, na provincia da Coruña, efectivamente, en Asturias, en Barcelona, en Cantabria, en Castellón, en Ceuta, tamén en Huesca, premio moi repartido tamén, este 3.371, o último dos quintos premios, que tamén viaxou a Xaén, as Illas Baleares, as Palmas, a León e a provincia de Murcia, a varias localidades, en Zaragoza, Valladolid, Toledo, en Tenerife, en Ourense cidade,
tamén venderon este 3.371. Pois xa acabamos cos premios todos, xa non hai máis premios gordos. 6.000 euros o décimo, este quinto premio, 300 euros por euro xogado. E tocou en Ames, en Ourense Cidade, o 3.371. Sí, saía exactamente a 1:02 minutos, con el pois dase por finalizado os premios grandes. Ainda continúan agora saindo as pedreas ata que remate o sorteo. Ademais, con esa ilusión de que nos toca pedrea tamén, porque se xa non tomamos outra cousa, polo menos que nos toca pedrea, non, Jorge? Sí, home, polo menos sentir que non perdeches, aínda que esa, digo, a maioría da xente vai a perder. Claro. Porque un xogo de azar, perdón que me calle isto. Non pasa nada. Un xogo de azar consiste en que o Estado vai a recaudar máis do que quitas, non? Isto, bueno, pois é así. Estamos contribuindo a facer país. De aí o lema da campaña, do anuncio, o maior premio é compartilo, non? Compartilo e, sobre todo así, pois facemos que as autoestradas se podan facer. Estamos movendo unha cantidad de cartos. Están vendo agora mesmo en impresión na súa pantalla todos os premios, con ese grafismo fantástico deste ano que nos está aclarando moitísimas cousas. Non temos posibilidade de erro ningún. Pijerío total. Desde o teatro... Mira que poquinhas bolas quedan, mira nese plano, mira que poquinhas bolas quedan. Bueno, sí, é feito por nós, o sea, feito por esta casa, esos grafismos. Bueno, se vos parece, neste momento imos ver a imaxe dunha das primeiras persoas agraciadas co Premio Gordo, que lembramos, foi vendido íntegramente en Madrid. Así que imos ver as súas imaxes en escasos minutos que nos acaban de chegar. Serán unhas imaxes de celebración e euforia, imagino. Hombre, pois se lles tocou 400.000 euros, tiñan que estar saltando nunha pata, xa te digo. Bueno, pois de seguida nos chegarán esas primeiras imaxes. É un día, como dicíamos, no que se suceden esas celebracións, o champán corre, e bueno, hai moita felicidade, non? Pois esperamos a ver se os coitamos ese primeiro premiado gordo en Madrid. Eu estou esperando a que quede unha boliña nada máis no bombo pequeno, a ver si pasa polo brato ou non pasa polo brato. Aí está, estamos aí vendo xa. Separado, con 7 años y perdiendo todas las ayudas que te dan a los 6 años, pues ahora lo que me empezar es una vida con mi hijo, con mi chica, que lo vuelvo a decir, que se llama Aurea, que la quiero un montón y que quiero que empecemos una vida todos. Menudo subidón, ¿verdad? Bueno, esto no se puede explicar, o sea, de verdad que si me lo cuentan no me lo creo, de verdad. Bueno, ese é o bonito tamén do Premio da Lotería Nacional de sorteo Nadal, que lle toca a xente, pois, por exemplo, como está parado, sin traballo... 165 series, 1.650 décimos, é dicir, isto está moi repartido, por tanto, hoxe hai moitísimos gañadores, unha gran cantidad de cartos, iso é o bo deste sorteo. E se ten un décimo, pode iniciar unha nova vida, casi, como quen dice. Sí, con esa cantidad de cartos empeza a ser algo máis consoldo, non? Cristina Vindel, que estuvo aquí, nos diría máis como investilo, pero... Sí, bueno, pero realmente estamos falando de cantidades importantes e, sobre todo, eso, a xenerosidade que ten este premio, o volume de xente que está sendo afortunada agora mesmo, non? Bueno, pues só nos queda neste momento unha táboa, ademais non vai ser completa, polo tanto queda xa moi pouco para que remate o sorteo. Neste momento imos intentar conectar telefónicamente con Bárbadas, onde tamén repartiron parte dun quinto premio. Bos días. Hola, buenos días. Bueno, que voz máis contenta, sí señor, eso é empezar ben o día, non? Sí, muy bien, muy bien. Ya no tenía muchas esperanzas. Bueno, pero sempre hai que esperar ata o final. Es verdad, sí. E además llevamos toda a mañá dicindo que iba a tocar en Galicia moito e tocou bastante. Sí, qué bien, muy bien, ya me alegro un montón. Cal foi o número premiado aí? Un quinto premio o 3.371? 3.272. Ah, 60.272. Sí. Ben, ben. E canto vendeu deste número? Pues fue un décimo por terminal, no fue un décimo físico. Que son 6.000 euros. Sí. Ah, moi ben, é unha alegría para que lle tocou tamén, eh? Sí, muy bien, muy bien. Claro, non ten nin idea quen puido ir a parar ese premio. No tengo ni idea. Seguramente que fue de estos últimos días, porque nosotros agotamos la lotería y los últimos días se vendió muchísimo por terminal. O sea, que yo creo que fue de ayer o de antes de ayer. Claro. Seguramente xente da zona. Sí, claro, sí, sí. Bueno, supoño que fai moitísima ilusión. Non sei canto tempo levan vendendo lotería de Nadal e se en algunha outra ocasión repartiron algún premio similar. No, es la primera vez, es la primera vez. Llevamos ya 11 años aquí, pero es la primera vez que damos algo así de Navidad. Pois seguro que deron este quinto premio, 6.000 euros, e seguramente moitas pedreas. Sí, ojalá que sí, sí. Algo tenemos del gordo, del final del gordo, alguno tenemos. Sí. Igual as dúas últimas cifras. Sí, sí, sí. Ai, pois ese é un pelisco tamén, belisco bon. Sí, sí que é, sí.
Bueno, están preparados para celebrar, non, esta xornada? Sí, mucho, sí. Sempre estoulle preguntando así a varias persoas que venden lotería de Nadal si soñaron con este momento previamente. Como imaginaba e como é na realidade? Bueno, yo lo imaginé muchas veces, pero siempre es decepcionante, realmente. Pero bueno, estoy súper contenta porque la verdad que es que ya no me lo esperaba. Ya van saliendo y yo no me lo esperaba, pero estoy muy contenta. Bueno, pois moitísimas grazas por atendernos, moita sorte e que venda moitas pedreas agora. Muchas gracias. E agora ímonos, Laura, a outro punto da xeografía galega, ímonos ata Betanzos, que ali repartiron un quinto premio do número 68.981. Bueno, Pois antes de conectar con Barbadas, con Betanzos, imos ver que xa acabou o sorteo. Imos ao plano xeral a ver como están despedíndose xa os rapaces, que xa fixeron o seu traballo, cantando durante moitas horas, e que deron moitas alegrías. Cambiaron o estilismo, non? Sí, o que dicía eu, preguntei, pero dixo Luis Ramos que non, que era do ano pasado. Eu pensei que era máis oscuro ano pasado. Bueno, son as imaxes do remate deste sorteo da Lotería de Nadal do ano 2016 que comezaba poucos minutos despois das 9 da mañá. As 9:11 minutos. 9:11 minutos. Empezou. Remata cando son a 1:10 minutos. Sí, sí, xa 4 horas despois. Laura Xavier leva en 4 horas. No, levamos máis, pero... Valeiráronse moito tamén xa as butacas dese Teatro Real onde se celebra este sorteo. O que nos contou Luis Ramos desde Madrid que non lle tocou a ninguén que estaba ali vendo o sorteo, eh? Este ano no, ano pasado sí que se produciu esa situación, había moita algarabía, non, todos os medios arredor. Estaban todos pendientes dunha señora que dicía que lle tocara, que ao final non sabíamos se lle tocara, pero ao final sí que lle tocou a alguén. Sí, había un premio. E agora sí que é momento de conectar, imos ata Betanzos para falar con a administración que vendeu os 68.981. Moi bo día. Hola, buenos días. Bos días, que tal? Con quen estamos falando? Con Yolanda. Yolanda, contanos, canto vendiches? Pois a verdade é que vendimos todo por terminal, entonces faltame confirmar aínda exactamente os números de décimos que vendimos. Claro. Bueno, sei que pode ser máis de un. Sí, agora mismo pois non temos a cifra exacta da cantidade que vendimos. Pero poden ser, sabe Dios cantas, igual 10 ou 15. Unhos pouquiños ou mellor, esperemos que sea máis de un. E aparte, botando cálculos, a 6.000 euros por décimo, xa está ben. Hombre, sí, é unha alegría, non soluciona moito a vida, pero a verdade levanta un pouco mes, os clientes supoño que estarán felices. A mí subiríame a bilirrubina enseguida, agora mesmo. Bueno, desde logo, é unha boa forma de arrancar así as datas do Nadal, non? A verdade que sí, aparte en noutros xogos xa temos dado premios maiores, pero na lotería é o noso primeiro premio de Nadal, e a verdade que estamos encantados. E xa tes moito ambiente por aí? Bueno, así, os veciños que pasan a preguntar, porque xa oíron na tele. A verdade que casi me enterei eu pola televisión, polos medios de comunicación e polos veciños antes de velo no propio sorteo. É que, Yolanda, como se verás, nos levamos aí traballando toda a mañá para chegar a todos os nosos espectadores todo o que acontecer en Galicia, porque, claro, somos a galega. Hombre, hai que estar ao tanto, polo menos, que este sorteo reparte moita alegría. En Galicia este ano tamén houve bastante suerte. Sí, repartiu moito. Sí, a verdade que sí, é unha alegría, a verdade, para nós, para todos os que damos os premios, estamos encantados. Eu xa te digo, é o primeiro ano que me estreno na Lotería do Nadal, feliz unha gran estrela. De que haxa por aí uns cuantos afortunados. Tiveche unha gran estrela, decimos. Perdona? Que tiveche unha gran estrela. Sí, en esto sí. Xa te digo, en outros xogos non, porque na primitiva, en outras xa diramos premios grandes e sempre, estamos encantados. Pero en Nadal sí, é o primeiro ano e moi ben, felices. Unha pregunta, aí celebrades non con viño espumoso, igual levades tortillas de patacas para celebralo. A estas horas de mañá é mellor, non? Sí, oye, a estas horas xa entra ben así un pinchiño de tortilla, que aquí en Betanzos é moi famosa, claro. Pues seguramente que habrá máis que o celebre. Bueno, pues a gozar moitísimo desta xornada, bueno, Galla, podamos falar en sorteos posteriores, que sigade repartindo moita sorte. E o Galla dentro dunha hora, digamos, que vendeche 15 décimos. Non vos escoito, perdona, teño tanto barullo aquí ahora mismo que non vos escoito. Digo que dentro dunha hora o Galla escoitemos e vexámoste na tele dicindo que vendeche 15 décimos, polo menos.
Ojalá. Así sea, ojalá apareceran por aquí moitos acertantes. Estaría encantada, vamos. Eso si, diles que non che manten moito local, que non che manchen moito. Sí, todo que sea festa ben. Ah, bueno, pois logo millor así. Yolanda, pois un placer falar contigo, moitísimas grazas por atendernos e nada, moita sorte para futuros sorteos. Moitas gracias, E antes de nada, Laura, despois desto, ímonos ir ata Madrid para despedirnos de Luis Ramos e que nos conte as anécdotas que viviu ou como viviu o sorteo. Luis, bon día de novo. Que tal, bons días, casi boas tardes. Sí. Unha 14 minutos, rematou xa o sorteo extraordinario de Nadal. Os premios xa están repartidos, as celebracións xa se suceden por toda España. Sumámonos, ao menos desde aquí, a administración número 3 de Ames, que vendeu 45 series dese último premio que coñecíamos, o 3.371. Con ese número remataba o sorteo extraordinario de Nadal. Desde as 9:11 da mañá, chuvia de millóns desde este escenario do Teatro Real, agora xa prácticamente sen público, 4 millóns de euros pro gordo, o número 66.513, un número que comparten, vendido íntegramente en Madrid, e que comparten moitos traballadores do cuartel xeral do Partido Socialista da sede de Ferraz, na conta oficial do PSOE, felices porque moitos traballadores da casa foron agraciados co gordo do Nadal, un bo final, di o Partido Socialista, para un ano difícil. O gordo cae íntegro en Madrid, o segundo premio dotado con 1.250.000 euros, pero 4.536. Terceiro premio, medio millón de euros, 78.748. Os rapaces do colexio da Residencia San Ildefonso cantaron tamén aquí os cuartos premios, dotados con 200.000 euros a serie cada un deles, o número 59.444, un dos premios madrugadores que saía dos bombos ás 9:15 da mañá, e tamén cuarto premio pro 7.211. Pechamos esta táboa de premios importantes porque hai moitas aproximacións, moitas pedreas cos quintos premios. 8 son pros números 22.259, 19.152, 39.415, 70.264, 91.917, 60.272, 68.981 e 3.371. Quedamos cunha anécdota tamén desta mañá. Facíamonos unha pregunta nos primeiros momentos do sorteo. Había dúas persoas en pantalla. Javi, quen eran esas persoas? Era entrevistado. O home entrevistado, Juan José González, efectivamente non lle tocou o premio este ano, pero sí o ano pasado. Estaba aquí, no Teatro Real, cando el posuía un dos quintos premios e os rapaces cantaban o seu número. Aí con esta dúbidas, anécdota e con Luis. esta chega de información que nos faltaba, rematamos e despedimos desde aquí, desde o Teatro Real, este sorteo, felicitando os gañadores, claro. Bueno, pois moitísimas grazas, Luis, por contarnos, retransmitirnos todo o que se viviu neste sorteo extraordinario da Lotería de Nadal aí no Teatro Real de Madrid. Neste punto temos tamén que facer unha conexión telefónica para falar con outra administración que repartiu parte dun quinto premio, o 3.371, aquí en Galicia, en concreto en Ames. Así que imos falar xa con José Manuel. Bos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal, José Manuel? ¿Canto repartistedes? Contanos. Pues bastante. Ahora mismo, cifra oficial concreta, pues non temos, pero bueno, repartimos unha gran cantidad de ese número. Gran cantidade. Bueno, Sí, estamos falando, polo tanto, de moitos cartos que veñen para aquí, para Galicia, e que sempre é unha alegría isto, non? Sin lugar a dudas. Con moita máis alegría de haberlo repartido nós. Claro, en total son, teño entendido, 45 series 45 aproximadamente, series non? que tiñamos consignadas. Non estamos ahora completamente seguros se foi devuelto algún dese, pero sí, algún sería devuelto, pero a maior parte delas foron vendidas. En concreto,
a maior parte se a levou a Asociación de Taxistas de Ames. A Asociación de Taxistas de Ames. Bueno, un premio moi repartido polo tanto. Sin lugar a dudas, además foi un número que eles repartiron en participación de 10 euros, por eso está moi repartido. E de cantos cartos estaríamos a falar así aproximadamente? Pues superaríamos el 1.200.000 euros. Máis dun 1.200.000 euros que veñen para aquí, para Galicia. Bueno, non sei se algúns deses taxistas están xa aparcados aí diante da administración. De momento eles non reaccionaron para nada, lógicamente que recibirían a noticia, como todos nós. Esperamos contactar con eles a maior brevedade posible. Bueno, será unha xornada de celebración. Bueno, sin lugar a dudas, cuando viene algo así, siempre se aprecia. É a primeira vez que reparten un premio así? Desta cantidad, sí. Bueno, se repartiron outros premios xa considerables, superados de 100.000 euros para arriba. Bueno, sempre é unha leicia, supoño, porque ademais, como dicimos, para moitas persoas pois pode ser un revulsivo na súa vida. O mellor non cambiar a súa vida radicalmente, pero sí mellorala bastante, Sí, non? lugar a dudas, eso sempre é moi influyente para unha administración de loterías cando reparte un premio desta índole. Non hai unha anécdota moi curiosa que esta xente o mismo ano pasado tamén fixeron participacións de lotería con un número que nadie quería, lo conseguiron sorteando o que querían coller, e lle tocara tamén unha PD. Ah, que curioso. Bueno, sempre hai anécdotas e curiosidades en relación ao sorteo. Moitísimas grazas, José Manuel, e sobre todo que o celebren por todo alto. Moi ben, moitas gracias a ustedes. Un saludo e buen día. Bueno, temos tamén neste momento a posibilidade de ofrecerlles as primeiras imaxes que nos chegan tamén desde a Coruña, onde se repartiu parte dun quinto premio, así que a ver se podemos velas neste momento, serán tamén, aí están, imaxes de celebración na Coruña, un quinto premio nesa administración. Pues muy bien, muy contentos, la verdad. Bueno, pues venga. Aí están tamén co cartel, é unha imaxe típica esta, Jorge? Mola un montón, é moi bonito isto, non ver a xente tan contenta. A felicidade ten esa virtude, non, de que é extensiva, non? A felicidade compartida parece como que aumenta a felicidade de cada un. Bueno, pero estamos vendo as imaxes, están bastante relaxados, non están tan contentos. Pero bueno, hai un contento, e ademais ver este borrollo creo que axuda a aumentar o borrollo en xeral, non? Por menos fanme de vos. O borrollo é fundamental, senón... Bueno, Jorge, polo tanto, mellor xogas para o do neno. Non creo que xogue, porque, a ver, eu non podo facelo porque me dá a sensación de que estou perdendo cartos. Bueno. Técnicamente perdo cartos, pero a xente que me regala, Ai, bueno, entón algo tamén xogas, ainda que non sexa así directamente. Bueno, pois neste momento imos facer, se lles parece, un repaso xa definitivo de todos os premios, eses 13 premios que saíron neste sorteo da Lotería de Nadal deste ano 2016, así que, Javi, contanos. Cando chegado esta hora da mañá do mediodía, a 1:22 minutos, imos facer unha recapitulación de todos os premios neste pantallón. E comezamos polo gordo. O gordo que saliu ás 11:57 da mañá, 4 millóns de euros, 66.513. O segundo premio, 4.536, 1.250.000 euros a serie. Saiu ás 11:21 minutos da mañá. O terceiro, 78.748, 500.000 euros. Este premio saiu ás 12:02 minutos. Despois, dous cuartos premios. O 59.444 e o 7.211, con 200.000 euros a serie. Estos saíron, que tamén lles teño apuntado, ás 11:39 minutos e ás 10:15. Despois, 8 quintos premios. O 22.259, 19.152, 39.415, 70.264, 91.917, 62.272, o 68.981 e o 3.371. Pois ese é o resumen de todos os premios, un gordo, o segundo, o terceiro, dous cuartos premios e 8 quintos. E agora o que temos que agardar é, a parte de ter saúde, porque non nos tocaría esperar as pedreas e as terminacións.
Bueno, ademais, Javi, este sorteo deixounos así algunha que outra anécdota, como sempre, por exemplo, as nenas de San Ildefonso, Lorena e Nicole, que repartiron 2 premios, e ademais non era a primeira vez, xa repartirán tamén o premio gordo o ano pasado, era unha das anécdotas, dos momentos máis emotivos, un premio gordo que se fixo agardar ata as 11:57 minutos, aínda foi algo máis tardío o premio do ano pasado, o premio gordo, que saíra ás 12:14 horas. O primeiro premio que coñecíamos foi, iso sí, bastante madrugador. Ás 9:15 saía o primeiro cuarto premio dotado con 200.000 euros a serie. Bueno, premios todos eles moi repartidos. O gordo foi vendido íntegramente en Madrid, pero hai outros premios. O segundo, por exemplo, que foi moi repartido en distintas localidades galegas. Tamén o cuarto premio, algún dos quintos. Bueno, non podemos queixarnos, Javi. Eu teño que preguntarlle, antes de despedilo a Jorge, mira, Jorge, ti non compras. Algún día vas comprar un número? Home, destas cousas que sexan para rollos benéficos, pois sí, alguna vez sí, pero, bueno, non sei. O sea, que non nos sacas as ganas de comprar, non? Non, comprade. O país necesitamos. A ver, vale a pena pola esperanza que xeneras, polo bonito que eu hasta me podo animar po neno, mira. Vale, pero primeiro, o sea, merco po neno, se Laura se pon as gafas, un momento. Bueno, a ver ao final. É que Laura é unha persona moi tímida, a mí xa me avisou. A ver que vas facer esta mañá, a mí non me tomes o pelo. Non hai maneira. E mira que trouxe unhas gafas que estas podían ser fantásticas para ti, Laura. Non precio as gafas porque eu vexo fenomenal. Bueno, pero é para traer a sorte, era para traer a sorte, verdad? Nos puxemos as gafas e empezaron a sair os premios en Galicia. Mira, e por ano que ven, lembrade, ides estar os dos embarazados, Bueno, a mí xa me falta pouco. Despois de Nadal, por acción ou por recepción, vamos, falo por os dos. Porque hoxe tuven que facer un esforzo de meter barrigo, que pensades? Bueno, non sei se temos neste momento algunha outra imaxe que ofrecerlles de algúns dos premiados espallados polo país. Temos un segundo premio en Barcelona, que creo que xa nos chegaron algunhas imaxes. Estános dicindo aquí a nosa directora que estamos en Barcelona co segundo premio. Aí está. Celebración. Bueno. Aí que tamén teñen viño espumoso, non? Pero ves, non se ve esa imaxe de alegría como as dos galegos. Volve. El pobre. Se vendió un poco bien. ¿Le ha tocado aquest senyor? Els premis. Mira. Vosaltres éreu la delegació segon premi. Bueno, son as imaxes que nos chegan desde Barcelona, esa felicidade desas persoas que... 45 series venderon. Bueno, temos tamén imaxes de outros lugares que nos van chegando, posiblemente en vindeiros servizos informativos poderemos amosarlles máis. Estas que nos chegan agora son de Mallorca, outra administración onde tamén gañaron parte do segundo premio. Como nos gusta dar este tipo de noticias. É que eso vai ser hoxe. Temos que escoitar tamén que nos falaron, a ver que contan, que alegría teñen. Bueno, porque claro, esta hora para Nadal é para a Costa de Xaneiro. No telexornal veredes como... Por una llamada de vosotros, de alguien de vosotros, nos ha llamado y nos ha dicho que había caído el segundo premio y nos hemos quedado... ¿Cómo? Lo hemos verificado a través de internet y nos hemos dado cuenta de que tenía razón esta persona. No sabemos todavía cuántos decimos, pero mínimo uno hemos repartido. Mínimo uno hemos repartido, no sabemos cuántos. ¿Cuánto tiempo lleváis aquí vendiendo lotería? Pues yo llevo desde febrero, ella y yo desde agosto. O sea, es que encima es muy reciente y estamos pues eso, encima con súper ilusión porque hemos empezado con, parece que muy bien pues. Bueno, imaxes de alegría, voces de contentura, de ledicia, e temos que recordar que os premios caeron todos en Galicia, excepto o gordo e o terceiro. Claro, o gordo foi así un pouco esquivo coa nosa comunidade, pero a cantidade despois do gordo maior veu para Galicia, en concreto para Berta Miráns, onde un quinto premio repartiu 2.700.000 euros. Era un número 3.371 e venderon 45 series en deste número. Así que, bueno, a sorte tocou por aquí por Galicia neste ano 2016. Jorge, isto... A ledicia agora teñen a contida, pero verás ti como no telexornal, ás 2:30, a xente saberá como a xente se organiza. No, no telexornal no. No, Galicia Noticias antes. A xente se vai organizar, vai posta en escena, e verás ti como vai verse a champán, isto que mollan a cámara.
Eu creo que si Os galegos somos un pouco máis discretos, non? Non, non estou para nada de acordo. Dixo a directora que dixeras, pero a mí non me convence para nada. Non somos tan discretos. Bueno, Javi, no. No, pero, bueno, pero me firo que os outros anos... Somos un pouco contidos, non? Pero non, os outros anos que tocaron, eu acordo de presentar algún que estaban a xente contentísima. Claro, todo depende tamén da cantidade, non? Que chegue máis xente, cando empeza a chegar a xente, a administración, ese asunto grupiño, verás ti. E desflipar, como sempre, claro. Como sempre. Bueno, que probabilidades temos agora con Neno, que é o seguinte episodio? Pensei que era co teu neno. Co teu neno, que posibilidades hai? Co sorteo da Lotería do Neno, o día 6. A Lotería do Neno, como decíamos, hai un 5,3% de posibilidades de que nos tocase máis do que investimos na Lotería de Nadal, pero con Neno, esa posibilidade de que nos toque máis do que investimos ascende, máis ou menos a cerca do 8%, creo lembrar, 7-8%. Eu teño que dicir unha cousa, a min tocoume. Anda. Do Venecia teño unha participación deses dous números, o sea que por menos algo recupero. Que vou facer? Investilo no Neno. Logo as tenas que poñer Javi. Eu xa puxen, o sea que non hai problema. Bueno, imos recordar neste momento ese instante máxico no que os nenos cantaban ese premio gordo, o momento máis agardado do sorteo. A imaxe do día, os nenos cantando o gordo aí postos. Bueno, os nenos non as nenas, porque eran Lorena e Nicole, que ademais son unhas nenas que sempre están repartindo moitísima sorte. O ano pasado tamén xa repartiran ese premio gordo. Podemos decir o título, as mesmas nenas de sempre. Estas non paran de cantar o gordo. Imos a escoitalas agora. 63.513. Pois aí está ese número que vai dar moitas alegrías a partir desta tarde xa. Bueno, non sei se poden, o gordo a partir das 6 da tarde podrán cobralo. Ir ao banco, a administración... A partir das 6 da tarde había que sí, a partir das 6 da tarde. Pero tamén, como dicía a Nana de La Favorita, o ano pasado colapsouse e non puderon cobrar, o sea que... Unha cosa que me fixo é que a alta que é que canta o número, porque a outra é que sabe que o número levou o premio. Deben ter algún tipo de conexión entre elas, porque fixademos como xa fai así unha voz nerviosa. Eso é a emoción. Además, era unha cosa que ia comentar eu. Debe ter de reollo mirando o que saca a outra. Lorena Estefan, chamase. Debe ter unha mirando por reollo da outra, porque entón a que saca o número non sabe que vai tocar ata que o outro di, non? Pero deben ter un... Imaginadevos que sodes unha desas nenas e que tedes que dar este premio. Claro, porque además están ensayando desde setembro antes. E harán propina? Bueno, pois imos ver tamén o momento no que saía o segundo premio, o 4.536. Ás 11:21 minutos da mañá saía. Así que imos ver esas imaxes do segundo, que tamén é importante. 4.536. 1.250.000 euros. 4.536. 1.250.000 euros. 4.536. 1.250.000. Este rapaz engolou a voz, Pero o rapaz fixademos que lle fai un aceno coa man, agora fixeime, cando a súa compañeira está o número, o rapaz fai un aceno coa man, dille, párate aí, que isto, cuidado. Pero puxo voz de tenor, Sí, aí. Bueno, sabes que eles os escollen tamén pola súa voz, pola súa actitude dentro... Hai casting. Dentro dese colexio, é un internado. Teñen que portarse ben nos meses previos e ser vos estudiantes, imagino. Número 4.536. Premiado con 1.250.000 euros en cada serie. 4.536. 1.250.000 euros. 4.536. 1.250.000 euros. 4.536. 1.250.000 euros. Bueno, pois tamén queremos lembrar o momento no que saía o terceiro premio, o número 78.748, que aparecía ás 12:02 minutos da mañá. Imos velo. 500.000 euros. 78.748.
Bueno, pois era o momento en que saía ese terceiro premio que novamente o repartían esas nenas Lorena e Nicole, Javi. Bueno, pois a imaxe do día tamén, aparte das nenas cantando, vai ser o pantallón da Galega, porque aquí salen todos os números premiados que non lles vou repetir porque creo que xa están dabondo claro, porque os nosos compañeros fixeron un grafismo fantástico, igual que a labor dos nosos compañeros toda a mañá, cámaras e todo, fixemos un programa en directo desde as 9 da mañá. Moitas grazas por estaren aí. Tamén temos que darlles as grazas aos nosos convidados, Jorge Mira, moitas grazas, Cristina Vindel, Diego Carracedo e tamén Jorge de Cafetería de San Xenxo. Non podemos dicir nada máis. Quédense aí connosco, vai a comezar o Galicia Noticias con moitas máis reaccións dos premios que caeron en Galicia. Moitísimas grazas e ata máis ver.